We'll be right back. Sí, como? Sí, porque. Ah, pois ya baixo. Sí, folio 40. Ah, ese non se arranca, xa, eu non. Ah, pero comunicados están en 4 minutos. Sí. Sí, Vale, sí. Pois son conclusións porque ya tenemos que para os Empezamos. Sí. Bueno, pois moi bos días, benvidos e benvidas a unha nova edición do torneo de debate Parlamento Xove. O meu nome é Saúl e xunto con meus compañeiros Martín Gómez e Tamara Simón imos ser os encargados de xulgar este debate. Como ben sabedes, é unha actividade organizada pola Consellería de Política Social e Xuventude da Xunta de Galicia. Entón, sen máis dilación, pido ao representante de cada equipo que se achegue para realizar o sorteo de posturas. Podes poñeros aí na mesa. Entón, lembramos o tema de debate desta edición: os estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. O Colexio Santiago Apóstol defenderá a postura a favor, é dicir, os estados sí deben de tomar medidas para limitar este desenvolvemento, e o equipo do Río Cabe 2 defenderá a postura en contra, é dicir, os estados non deben de tomar medidas para limitar este desenvolvemento. Recordamos que está prohibida a comunicación entre os membros do equipo e a persoa coordinadora e pregamos ao público que silencie os seus móviles. Pode comezar a postura a favor cando queira. Moitas grazas e moita sorte a todos. Cando empeces xa ido, así non perdes tempo, vale? ¿Se imaginan tener una aplicación en su móvil que les permita generar coartadas perfectas que cubren sus engaños? Pues esta aplicación ya existe, se llama Hotbot. Con esta aplicación pueden crear fotos de quien quieran. creatividad. Y lo mejor es que no requiere del consentimiento de la otra persona para poder utilizar sus imágenes. Buenos días, mi nombre es Adriana y junto a mis compañeros Borja, María y Emma, en representación del Colegio Santiago Apóstol, vamos a defender la postura totalmente a favor de que los estados deben tomar medidas para limitar el desarrollo de la inteligencia artificial. Para ello, nos basaremos en nuestra tesis de que limitando, eliminamos riesgos y aseguramos el progreso. Antes de continuar, permítanme definir un término que consideramos indispensable para el correcto desarrollo de este debate. Limitar, según la RAE, es fijar la extensión que pueden tener la autoridad o los derechos de alguien, con lo que queremos dejar claro que no lo entendemos como una prohibición, sino como el fomento de conductas seguras. Ahora que ya entendemos a la perfección la pregunta planteada, les expondré nuestros tres argumentos. Un argumento de responsabilidad, un argumento de seguridad y, por último, un argumento laboral. Comenzaré con el argumento de responsabilidad, donde defendemos que los Estados tienen la obligación de proteger los derechos de sus ciudadanos y limitar el desarrollo de tecnologías que puedan tener un impacto negativo en la sociedad. La responsabilidad en el desarrollo de la IA se refiere a la obligación de utilizar esta tecnología de manera ética y responsable, garantizando que el contenido generado sea veraz y no dañe a terceros. Esto implica tener en cuenta no solo los aspectos técnicos de la tecnología, sino también los aspectos éticos y sociales, como seguridad de datos, privacidad, equidad y no discriminación. Gabriela Ramos, subdirectora de Ciencias Sociales de la UNESCO, nos explica que su desarrollo plantea profundos dilemas éticos que surgen del potencial que tienen para reproducir prejuicios y amenazar derechos humanos. La tecnología aporta grandes beneficios, pero según las barreras éticas corremos el riesgo de alimentar las divisiones y amenazar derechos y libertades fundamentales. Nuestro segundo argumento, pero no menos importante, el argumento de seguridad. A medida que el desarrollo tecnológico evoluciona, también crecen las amenazas vinculadas a él. Los estados deben centrarse en mitigar los riesgos potenciales asociados a su uso indiscriminado en contextos sensibles, como armas autónomas, seguridad cibernética, vigilancia masiva o desinformación. Según un estudio llevado a cabo por la University College of London bajo el título Crimen Futuro, los delitos más peligrosos que generará el desarrollo de la inteligencia artificial será la creación de contenido falso, el uso de drones para atacar o ciberataques más efectivos. Al establecer límites claros, los estados pueden proteger la seguridad nacional y la estabilidad global, salvaguardando así los derechos fundamentales de los individuos y de las sociedades en su conjunto. Finalmente, expondré nuestro argumento laboral. La rápida evolución de la inteligencia artificial está transformando radicalmente el panorama laboral en todo el mundo. Aunque la IA promete eficiencia y productividad en muchos sectores, también plantea una serie de desafíos y amenazas para los trabajadores. A medida que la IA se vuelve más omnipresente, es inevitable que no tenga un impacto negativo en los trabajadores y en sus condiciones laborales. La entidad financiera estadounidense Goldman Sachs revela en una investigación que la IA podría llegar a afectar a 300 millones de empleos en todo el mundo. Los estados deben tomar medidas para que los beneficios de esta tecnología se distribuyan equitativamente y no a expensas de los trabajadores. Antes de terminar, déjenme recordarles los tres argumentos defendidos por nuestro equipo y que avalan nuestra tesis de que limitando, eliminamos riesgos y aseguramos el progreso. Un argumento de responsabilidad, un argumento de seguridad y, por último, un argumento laboral. Muchas gracias. Ano 1633. Galileo Galilei enfróntase a un xuízo ante o Tribunal da Inquisición por afirmar que a teoría heliocéntrica de Copérnico, é dicir, que a Terra xira arredor do Sol e non ao revés, era certa. Todo isto respaldado mediante datos das súas observacións telescópicas. A orde do tribunal foi clara: abandonar a defensa da súa tese e deixar de ensinar tal teoría. En 1600, o mesmo tribunal queimara na fogueira a Giordano Bruno por manter un punto de vista naturalista sobre o universo. Este feito, sumando as amenazas de cárcere e tortura, fixeron que Galileo renunciase a un punto de vista que hoxe en día non contempla sombra de dúbida. Bo día, membros do equipo contrario, xurado e público asistente. O meu nome é Candela Sánchez e hoxe veño xunto co meu equipo, Mara López, Sara Suárez e Heidi de León, dende Monforte de Lemos para defender a nosa tese. Non lle podemos pechar as portas ao futuro. Porque, que sería da humanidade hoxe se o pensamento da Inquisición tivese sido máis forte que o de Galileo? A nosa tese susténtase en tres sólidos argumentos ben evidenciados. O primeiro, relacionado coa innovación e o progreso tecnolóxico, xa que limitar a intelixencia artificial obstaculiza o progreso tecnolóxico cara ao futuro. O segundo, relacionado coa diversidade de enfoques e solucións. Limitar as capacidades da intelixencia artificial tamén significa limitar a probabilidade de atopar solucións ante problemas. O último, pero non por elo menos importante, é centrado nas aplicacións beneficiosas e transformadoras da intelixencia artificial, influíntes no ámbito médico, social, industrial e educativo, así como medioambiental. Todo isto para posicionarnos en contra e reforzar a nosa tese: non podemos pecharlle as portas ao futuro. O primeiro, relacionado coa innovación e o progreso tecnolóxico, argumenta que limitar o avance da intelixencia artificial supón un obstáculo para o progreso tecnolóxico debido ás restriccións excesivas que frenarían a investigación neste campo, impedindo o desenvolvemento de novas tecnoloxías que poderían beneficiar á sociedade nun futuro. O segundo argumento relaciónase coa diversidade de enfoques e solucións, que é fomentada pola falta de presenza de límites estrictos na investigación de intelixencia artificial. Así mesmo, auméntase a probabilidade de atopar solucións innovadoras e eficaces ante unha ampla carta de problemas, dende o diagnóstico médico ata o medio ambiente. Finalmente, o último argumento trata sobre as aplicacións beneficiosas e transformadoras que nos pode ofrecer a intelixencia artificial. Dende facilitar unha asistencia médica personalizada ata a mobilidade autónoma e conservación do medio ambiente. No ámbito industrial, a intelixencia artificial pode optimizar a produción, ademais de mellorar a mobilidade urbá mediante o desenvolvemento de vehículos autónomos e supor avances na educación e o aprendizaxe, e terá un papel importante na conservación do medio ambiente. Deste xeito, reiteremos a nosa tese: non lle podemos pechar as portas ao futuro. Para posicionarnos en contra de que os estados limiten o desenvolvemento da intelixencia artificial porque, e isto é o verdadeiramente importante, quen sabe que portas e cancelas lle estaremos pechando aos que veñan despois ca nós. Moitas grazas. Cualquiera. Cando empeces eu doulle. ¿Se imaginan una aplicación que pueda identificar a cualquier persona que veamos con solo una foto? Ahora, todos podemos ser detectives y descubrir la identidad de todas las personas que vamos por la calle usando Clearview. Buenos días, mi nombre es Borja y soy el encargado de la primera refutación del equipo que se posiciona totalmente a favor de que los estados tomen medidas para... Perdón, de que los estados tomen medidas para limitar el desarrollo de la inteligencia artificial. Para ello, nos basamos en nuestra tesis de que limitando, eliminamos riesgos y aseguramos el progreso. Comenzaré refutando los argumentos del equipo contrario. En su tesis dicen que no le podemos cerrar las puertas al futuro. Yo les digo, un futuro lleno de peligros, lleno de paro, lleno de inseguridades. Tenemos en esta evidencia los riesgos que suponen ese futuro que vosotros decís. En las redes sociales, en el hospital, un artículo del Hospital Sant Joan de Barcelona, dice que 1 de cada 6 adolescentes tendrá enfermedades mentales por las redes sociales. Ustedes dicen que necesitamos, o sea, no podemos prohibir, o sea, no podemos limitar el desarrollo de la inteligencia artificial, ya que supondría un mísero avance para la sociedad. Pero la sociedad, si no la limitamos, su desarrollo va a estar llena de peligros. No necesitamos tanta innovación ni tanto progreso, ya que si innovamos tanto y dejamos que se desarrolle de todas las maneras que las empresas quieran, no va a haber control y la gente, le va a pasar, como os acabo de enseñar en la evidencia, que va a tener, enfermedades mentales, depresiones, etcétera. ¿Podrías darnos el ejemplo de alguna medida que nos permitiera el desarrollo? Pues por nuestra parte, nosotros diremos una deducción que asegura el desarrollo y la seguridad. Ahora empezaré desarrollando nuestro argumento de responsabilidad. Si la inteligencia artificial no se desarrolla con control, podría conducir a consecuencias no deseadas para la sociedad. Al establecer límites, podemos... Sí, dime. ¿No cree que si se deja avanzar la IA podrá mejorar y no ser un futuro más peligroso? No, porque si se deja avanzar la IA como las empresas quieran, como les he dicho anteriormente, puede suceder que las personas acaben teniendo depresiones por las redes sociales, por ejemplo, acaben teniendo depresiones, enfermedades mentales, etcétera. No se puede dejar avanzar la IA como quiera, ya que supondría un peligro para nuestra sociedad. Bien, sigo. Si la inteligencia artificial no se desarrolla con control, podría conducir a consecuencias no deseadas para la sociedad. Al establecer límites, podemos asegurar que se utilice de manera ética y responsable. Uno de los retos éticos es la responsabilidad y la transparencia al implementar la inteligencia artificial. ¿Quién es el responsable si un sistema toma una decisión perjudicial para un individuo? ¿Cómo se puede garantizar la transparencia y explicar los procesos de toma de decisiones? Los usuarios deben poder entender cómo se toman las decisiones y cómo se utilizan los datos. Otro gran reto ético es la no discriminación, ya que si la inteligencia artificial se entrena con datos sesgados, se puede perpetuar. Como ejemplo de discriminación, tenemos este artículo para el New York Times de Robert Williams. Williams se vio envuelto en una terrible historia, con detención incluida a manos de un algoritmo. Williams fue arrestado por la policía debido a un defecto de un algoritmo de reconocimiento facial que lo confundió con otra persona negra. Un estudio del MIT del 2018 reveló inexactitudes en los principales programas de reconocimiento facial, dando tasas de error inferiores al 1% para los hombres blancos y de hasta el 35% de error para las mujeres negras. La nueva ley de inteligencia artificial europea recoge nuevas medidas para evitar estos sesgos. Es importante abordar estas preocupaciones y garantizar que se utilice de manera justa, desarrollando políticas para controlar su desarrollo. Con nuestro argumento de seguridad, defendemos que es esencial que los Estados tomen medidas para garantizar la seguridad, tanto a nivel individual como a nivel social. Sin límites adecuados, existe el riesgo de que utilicemos la inteligencia artificial de manera maliciosa, ya que podría ser empleada para llevar a cabo ciberataques, manipulación de información, la creación de armas autónomas letales o riesgo a la privacidad. Según un estudio llevado a cabo por la University College of London, bajo el título Crimen Futuro, la creación de contenido falso se erige como el mayor delito que cabe esperarse. De hecho, ya podemos ver cómo estas predicciones se han hecho realidad. Tenemos como ejemplo vídeos o fotos ficticias de personas reales que son nombrados deepfakes. Desnuda cualquier foto en un clic. Reza el mensaje de esta página web llamada Deep Nudes, donde sus vídeos han aumentado desde el 2022 en un 464%. Han pasado de 3.725 vídeos en 2022 a 21.019 en 2023. Es una verdadera barbaridad. Antes de terminar, déjenme recordar nuestros tres argumentos defendidos por nuestro equipo y que avalan nuestra tesis de que limitando, eliminamos riesgos y aseguramos el progreso. Un argumento de seguridad, un argumento de responsabilidad y, por último, un argumento laboral. Muchas gracias. Cando queiras. Bo día, o meu nome é Heidi e xunto co meu equipo do IE Río Cabe quero defender a postura en contra da pregunta exposta, porque como ben di a nosa tese, non lle podemos pechar as portas ao futuro. Devolvendo a pregunta do debate, se as leis que limitaron a liberdade de expresión ao longo da historia seguiran vixentes hoxe, seríamos neste momento unha sociedade tan igualitaria e tan libre como somos hoxe? Canto está lastrado o que está por vir a lei mordaza que a día de hoxe segue levando a artistas ante tribunais? Limitar a IA é igual que limitar as liberdades para crear unha porta pechada. Primeiro comezarei refutando o argumento do equipo contrario. Os ciberataques. A IA non promete un 100% de seguridade, pero si dá bastante seguridade xa que ten unhas condicións para utilizala. Tamén dixeron o de avances médicos. Se limitamos a IA, hai moitas melloras de tratamentos, de diagnósticos, que non se levarían a cabo, xa que a estamos limitando, non tería resultado. Perdón. Tamén, ahora vou dicir os meus argumentos. Agora presentarei os tres sólidos argumentos, que son innovación e progreso tecnolóxico, diversidade de enfoques e solucións. Perdón. ¿No creen que podemos obtener todos los beneficios de la inteligencia artificial y la seguridad del usuario si limitamos su desarrollo? Non, porque, como ben dixe, é unha porta que se pecha. Se ti limitas as cousas, estás cerrando unha porta porque non deixas que se estenda todo o que ten que estenderse. Responden a túa pregunta? Vale. Innovación e progreso tecnolóxico, diversidade de enfoques e solucións e aplicacións beneficiosas e transformadoras. Co primeiro argumento, a innovación e progreso tecnolóxico, aseguramos que limitar o desarrollo da IA podería frear a innovación e o progreso tecnolóxico en diversos campos como a medicina, a educación ou a industria, xa que a IA ten o potencial de mellorar significativamente a eficiencia e a calidade de vida das persoas. Para afirmar isto, utilizarei o libro de Adam Riccoboni e Daniel Faggella, The Age of AI, How Artificial Intelligence is Transforming Our World. O seguinte argumento é o de diversidade de enfoques e solucións. A falta de límites na investigación ou desarrollo da IA fomenta a diversidade de enfoques e solucións. A dita diversidade na IA déixanos desenvolver solucións axeitadas para multitude de situacións, desde o diagnóstico médico ata a optimización de procesos industriais. Isto déixanos ter unha maior flexibilidade e axilidade na aplicación da IA en diferentes dominios. Para defender isto, apoiamos en Artificial Intelligence Foundation of Computational Agents por David. ¿Conoce alguna tecnología que no tenga límites al desarrollo y no sea perjudicial para la sociedad? Pois agora mesmo non, porque o noso Estado limita a IA. Entón, por eso eu estou en contra de que o Estado limite a IA. Para defender isto, bueno, apoiamos en Artificial Intelligence Foundation of Computational Agents por David L. Paul e Alan K. McWhort. E por último, o noso terceiro argumento, ao permitir a investigación e o desenvolvemento sen límites excesivos, abrimos a porta a unha ampla gama de aplicacións beneficiosas e transformadoras da intelixencia artificial, dende a atención sanitaria personalizada ata a mobilidade autónoma e a conservación do medio ambiente. Este argumento defendémolo co Artificial Intelligence in Healthcare Review and Prediction of Potential Impact. Este estudio, publicado na revista científica Frontiers in Public Health, examina o potencial do impacto da intelixencia artificial na atención médica, incluindo melloras no diagnóstico, tratamento e xestión de enfermedades, ademais da mobilidade autónoma e a conservación do medio ambiente. Os sistemas de IA poden analizar grandes volumes de datos médicos, como imaxes de resonancia magnética, rexistros médicos e resultados de probas, para axudar aos médicos a tomar decisións máis informadas e precisas. Ademais, a IA pode facilitar a personalización do tratamento e a predición da enfermidade, o que podería mellorar os resultados dos pacientes e reducir os custos sanitarios. En canto ao desenvolvemento de vehículos autónomos, sistemas intelixentes de xestión do tráfico e aplicacións de uso compartido de vehículos, os vehículos autónomos poden mellorar a seguridade viaria e reducir a conxestión do tráfico optimizando o fluxo de tráfico e evitando colisións. Ademais, os sistemas de xestión de tráfico baseados na IA poden mellorar a coordinación de vehículos e peóns, reducindo os tempos de viaxe e as emisións de carbono. Finalmente, no referente á conservación e sustentabilidade ambiental, a intelixencia artificial pode contribuír á conservación e á sustentabilidade do medio ambiente coa axuda no seguimento e xestón dos recursos naturais. Os sistemas de IA poden analizar datos de satélites, sensores remotos e redes de sensores para detectar os cambios no medio ambiente, como a deforestación, a perda de biodiversidade e a contaminación do aire e da auga. Ademais, a IA pode optimizar o uso de recursos renovables como a enerxía solar e eólica. Moitas grazas. Cuando quiera, ¿no? Sí, cando empece xa. ¿Se imaginan una aplicación que pueda clonar voces? Podríamos sorprender a nuestros familiares y amigos usando Speechify. ¿A quién no le gustaría escuchar un audio de su profesor felicitándole por sacar un 10 en el examen? Buenos días, mi nombre es María, segunda refutadora del equipo que se posiciona completamente a favor de que los estados tomen medidas para regular el desarrollo de la inteligencia artificial. Para ello, nos basamos en nuestra tesis de que limitando, eliminamos riesgos y aseguramos el progreso. Comenzaré refutando los argumentos del equipo contrario. Primero de todo, me gustaría aclarar la evidencia que enseñó mi compañero Borja sobre las redes sociales. Lo que queremos explicar es que hay nuevas tecnologías, por ejemplo, las redes sociales, que no han puesto un límite al desarrollo. Y por eso, en vez de darnos únicamente beneficios, también nos han dado riesgo. En este caso, uno de cada 6 adolescentes sufren depresión o ansiedad por culpa de las redes sociales. En cuanto a la otra pregunta, que la habéis realizado mi compañero, sobre si nosotros queremos limitar el avance. Claro que no queremos limitar el avance. En el caso de los automóviles, cuando se ha inventado el cinturón, era una medida de avance y al final lo que ha prevenido es menos riesgo. Ha permitido que la industria desarrolle de otra manera y se siga desarrollando. En vuestro argumento de innovación usáis de condiciones de uso, pero es que nosotros en ningún momento decimos que no queremos regular el uso de las redes sociales, únicamente queremos regular su desarrollo. Y también queremos un progreso sin crímenes, sin ciberdelincuencia. En cuanto a la sustentabilidad, no sabéis si la inteligencia artificial requiere de materiales tecnológicos que dañan el medio ambiente, así que tampoco es algo que pueda ayudar al medio ambiente. Y en otras tecnologías, ¿creéis que a progresar como sociedad en cuanto a avances técnicos y de salud sería el caso de Robert Williams? ¿O el caso en el que un hombre ha sido juzgado por fallas de inteligencia artificial? ¿No creéis que si nosotros le ponemos un límite a este desarrollo podemos obtener todos los beneficios que ambos equipos buscamos, pero a la vez proteger la seguridad de la sociedad? Proseguiré desarrollando el argumento de seguridad, donde mi compañero Borja ya les ha explicado cómo las redes sociales pueden dañar el honor de las personas, pero no es solo esto, sino que también se pueden cometer crímenes, como hace eco La Voz de Galicia, donde unos delincuentes clonan la voz del vicario de Mondoñedo para timar dinero. Los ciberataques. Usan cada vez más la inteligencia artificial. El phishing y la suplantación de identidad son los más frecuentes, ya que los ciberdelincuentes crean correos electrónicos y mensajes de textos que parezcan legítimos con el fin de engañar a los usuarios, como nos explica este estudio de la ESST, empresa para la ciberseguridad. Para que vean cómo está comprometida nuestra seguridad, en la guerra de Ucrania se han usado los drones autónomos como armas. No solo esto, sino que solo podría ser uno de los muchos usos que tendría la inteligencia artificial en el ámbito militar. Además, cabe esperar que cualquier acceso por parte de criminales a un hardware militar supondría una grave amenaza. Decenas de líderes de la inteligencia artificial y académicos, entre ellos Sam Altman, consejero delegado de OpenAI, y Kevin Scott, director tecnológico de Microsoft, han firmado una declaración para reducir e incluso parar el desarrollo de la inteligencia artificial. Proseguiré desarrollando nuestro argumento laboral. En nuestro argumento laboral defendemos que proteger la estabilidad laboral en este futuro cada vez más automatizado es prioritario, ya que debemos frenar cuanto antes este desarrollo sin control y debemos poner medidas, pues según el estudio que le enseñó mi compañera Adriana de Goldman Sachs, se estimula que se perderán alrededor de 300 millones de puestos de trabajo en diferentes sectores. Según un estudio de McKinsey, también durante el 2030 y el 2060, la mitad de tareas actuales estarán automatizadas y los más afectados, ¿quiénes serán? Pues los trabajos por gente más joven y menos cualificados. Pero eso sí, tampoco creáis que otros trabajos como las finanzas, la medicina o las actividades legales que requieren años de experiencia detrás tampoco están a salvo. Como podemos ver en este estudio del OCDE, Inteligencia y Empleo. Antes de terminar, déjeme recordarle nuestros tres argumentos que avalan nuestra tesis de que cada límite, de que limitando, eliminamos riesgos y aseguramos progreso. Un argumento de responsabilidad, un argumento de seguridad y, por último, un argumento laboral. Muchas gracias. Emilia Pardo Bazán, Concepción Arenal, Clara Campoamor, María Zambrano, Maruja Mallo, Federica Montseny, Rosalía de Castro, Margarita Salas, Elena de Maseras, Carmen de Burgos políticas, escritoras, científicas, filósofas, artistas. Todas elas mulleres que dende diferentes ámbitos desafiaron unha das leis que ata 1981 nos incapacitaron e negaron a posibilidade de estudar, traballar e mesmo de dispoñer das nosas capacidades sen a autorización dun home da nosa familia. As súas historias serven para reafirmarnos. Os estados non poden intervir para limitar a liberdade de creación e investigación. Porque, se cadra, estamos ante leis inxustas que farán que dentro de 100 anos as nosas descendentes, se boten as mans á cabeza, vendo como cortamos as súas posibilidades de chegar máis alá mediante, neste caso, a IA. Novamente, non lle podemos pechar as portas ao futuro, como ben di a nosa tese. Boas a todos membros do xurado, equipo contrario, o meu nome é Mara López e xunto co meu equipo do Río Cabe defenderemos que o Estado non debe poñer límites á IA. Para comezar, recordarei de novo a nosa tese, non lle podemos pechar as portas ao futuro. E os nosos argumentos, un argumento de innovación, un argumento de progreso tecnolóxico e outro de diversidade de enfoques e solución. No, perdón, un argumento de innovación e progreso tecnolóxico, outro de diversidade de enfoques e solucións e o último de aplicacións beneficiosas e transformadoras. Para comezar, gustaríame refutar a tese do equipo contrario. Limitando, eliminamos riscos e aseguramos o progreso. Ben, como progresamos se non arriscamos? A IA é o claro exemplo de que merece a pena arriscar, xa que moitos dos avances tecnolóxicos máis significativos producidos en contextos de liberdade e apertura ás investigacións e desenvolvemento, como ben se di no libro de Claire Mr. Chastain, The Innovator Dilemma. Ben, vostedes decides que coa IA aseguramos un futuro cheo de riscos. Efectivamente, pero peligros e riscos vai haber sempre na vida e no futuro. Que fai a IA? Axudar a solucionar os problemas máis rápida e efectivamente. Un futuro non ten que ser perigoso. Se deixamos avanzar a IA, melloraría e xa non perxudicaría tanto, perdón. Ben, agora ustedes consideran como perigosa e por tanto queren que o Estado poña límites, pero díganme, con esos límites como aseguramos un progreso se non arriscamos? Nunca o saberíamos. Sí. ¿Cómo proponen que la gente que ha perdido su trabajo por culpa de la inteligencia artificial pueda volver al mercado laboral si sus trabajos requieren de especialización? Bien, sus trabajos requieren de especialización y por lo tanto la IA se los quita. Pero dígame del porcentaje de personas que tienen trabajo por la IA. A lo mejor es en plan, a lo mejor es un gran porcentaje de personas que gracias a la IA consiguieron trabajo. Bien, continúo con su argumento de seguridad. Con la IA también, coa IA, perdón, podemos garantizar seguridade, pero díganme, acaso, perdón, co seu argumento de seguridade coa IA quítanos seguridade, polo tanto, pero díganme, coa IA, a IA pode darnos seguridade. Falan dos ciberataques. Evidentemente, haberá xente que utilice a IA para facer o mal, como tamén hai xente que fai o mal nesta vida sen necesitar a IA. E o seu argumento de responsabilidade. O Estado tamén ten a obligación de deixar avanzar a sociedade polo tanto, se non nos arriscamos, quedarémonos nun presente sin fin. Ben, e ahora pasarei a resumir os nosos argumentos. Ben, o primeiro argumento no que aseguramos que establecer límites estritos á intelixencia artificial poderá obstaculizar a innovación e progreso tecnolóxico. Isto débese a que restricións excesivas poderían frear investigacións e desenvolvemento no campo da IA, evitando a aparición de novas tecnoloxías que poidan beneficiar á sociedade. Ben, para isto basámonos... Perdón. Vale, para isto... O segundo argumento. Vale, o diversidade de enfoques e solucións, xa que a ausencia de límites na investigación e desenvolvemento de intelixencia artificial fomenta a diversidade de enfoques e solucións ao permitir que diferentes actores exploren unha variedade de técnicas e metodoloxías, increméntase a probabilidade de atopar solucións innovadoras e eficaces unha ampla gama de problemas que desde o diagnóstico médico ata a conservación do medio ambiente. Ben, e para rematar, o noso terceiro argumento, conservación e sustentabilidade ambiental. A intelixencia artificial pode contribuír á conservación e a sustentabilidade do medio ambiente coa axuda no seguimento e xestión dos recursos naturais. Moitas grazas. Hola, bos días a todos. Xurado, público aquí presente, equipo contrario, o meu nome é Sara Suárez Juiz e hoxe veño co meu equipo Río Río Cabe a representar a conclusión neste debate, posicionándonos totalmente en contra á pregunta formulada. Os estados non deben limitar o desenvolvemento da IA. Se me permiten, procederei a comentar a actuación do equipo contrario, pero antes gustaríame agradecerlles a súa participación, a actuación do xurado e, sobre todo, a Xunta, ao Parlamento Xove, sen o cal hoxe non estaríamos aquí. Ben, fundamentaron a súa postura en tres argumentos, basados na súa tese, limitando, eliminamos riscos e aseguramos o progreso, o cal refutamos que sen arriscar non podemos chegar a progresar. E os seus tres argumentos foron o primeiro, de responsabilidade, que din que o Estado ten a obligación de protexer a nosa identidade, pero, como ben explicamos, o Estado tamén ten a obligación de permitir o avance. No segundo argumento, o de seguridade, din que se non limitamos a IA, crecen as amenazas cara ás persoas, pero a IA tamén nos proporciona moita seguridade. E no terceiro, o argumento laboral, que din que proporciona moitos desafíos e amenazas cara aos traballadores, pero tamén hai moitos traballadores que teñen empleo grazas á IA. Ben, se agora me permiten, procederei a comentar a nosa actuación. Fundamentamos a nosa postura en tres sólidos argumentos. Un primeiro de innovación e progreso, o segundo, diversidade de enfoques e solucións, e o último, aplicacións beneficiosas e transformadoras. Basados na nosa tese, non lle podemos pechar as portas ao futuro. Ben, o primeiro, a innovación e o progreso, no que explicamos que limitar a IA pode obstaculizar a innovación e o progreso en moitos ámbitos, xa que ten o potencial de mellorar a eficiencia e a calidade de vida. E isto evidenciámolo co libro de Innovator's Dilemma de Clayton M. Christensen e tamén documentos e discursos de líderes no campo da intelixencia artificial como Elon Musk, Jeff Bezos e Sundar Pichai. Ben, o segundo, diversidade de enfoques e solucións, no que argumentamos que a ausencia de limitacións na IA promove solucións innovadoras para múltiples problemas. Isto evidenciámolo co libro Artificial Intelligence, A Guide for Thinking Humans, de Madeleine Mitchell. Ben, e o último, aplicacións beneficiosas e transformadoras, que se resume en que a investigación sin límites de IA permite aplicacións beneficiosas en diversos ámbitos. Ben, durante todo o debate, meus compañeiros falaron de leis que estiveron a piques de limitar o noso futuro debido a crenzas relixiosas e cuestións ligadas ao machismo e liberdade de expresión. Se hoxe admitimos que os estados limitan o desenvolvemento da IA, podedes dicirme cantas portas estaremos pechando? Moitas grazas. Buenos días, mi nombre es Emma Bamio, concursora del Colegio Santiago Apóstol de Soutomayor. Antes de nada, agradecer al jurado, al equipo rival y al público presente por su asistencia hoy aquí. Durante este debate hemos defendido la postura totalmente a favor de que los estados deben limitar el desarrollo de la inteligencia artificial, a diferencia del equipo contrario, que ha defendido la postura contraria. Su tesis, no podemos cerrarle puertas al futuro, la hemos refutado diciendo que sin límites solo espera paro, inseguridad y muchos daños a las personas. En su primer argumento, innovación y progreso, ha defendido que limitar obstruye el progreso pero mi compañero Borja les ha refutado que no podemos dejar que la IA avance sin control, pues deriva en muchos peligros que con una limitación se pueden evitar. Su segundo argumento, diversidad de enfoques, defiende que una ausencia de límites aumenta las soluciones. Pero discrepamos, ya que evidenciamos que con un mal desarrollo, la IA puede tener fallos y sesgos, como el caso de Robert Williams. En su tercer argumento, transformación y beneficios, dice que mejora diferentes ámbitos como la sanidad y la conservación del medio ambiente. Pero María le refutó que la IA también puede dañar al medio ambiente y así como también a las personas. Algunas de nuestras preguntas no han tenido una respuesta satisfactoria y mi compañera María no ha tenido la oportunidad de responder bien a sus preguntas, pues en su turno no hicieron preguntas. Asimismo, coincidimos con el equipo contrario en cuanto a las metas planteadas, pero no concordamos con lo que dicen respecto al modo de alcanzarlas, ya que nuestros argumentos defienden que una limitación es totalmente necesaria. Les recordamos que con nuestro primer argumento de responsabilidad hemos defendido que el desarrollo tecnológico se debe hacer de manera ética y responsable, garantizando que el contenido generado sea fiable y no dañe a personas, como evidenciamos con la experiencia de Gabriela Ramos, subdirectora de Ciencias Sociales de la UNESCO, así como en casos reales como el de Robert Williams. Con nuestro segundo argumento de seguridad, hemos evidenciado cómo a medida que el desarrollo tecnológico avanza, también aumentan las amenazas. Mis compañeros les han mostrado un estudio de la University College of London donde se muestran varios desafíos a los que nos enfrentamos, así como varios ejemplos, como el vicario de Mondoñedo. Por último, con nuestro tercer argumento, laboral, hemos mostrado que aunque prometa eficacia y productividad, solo le espera un futuro negro al empleo. Pues la rápida evolución de la inteligencia artificial está transformando radicalmente el panorama en todo el mundo, provocando la pérdida de millones de empleos, según Goldman Sachs, y un impacto significativo en la economía, según la OCDE. Nuestros argumentos han sido lo suficientemente claros como para defender nuestra tesis de que limitando, eliminamos riesgos y aseguramos el progreso. Para terminar, imaginaos un mundo donde los estados no pongan límites al desarrollo, dejándonos vulnerables ante los caprichos de máquinas y creadores. Es hora de actuar con determinación para garantizar que el progreso tecnológico no ponga en peligro nuestra humanidad. Muchas gracias. Pois moitas grazas aos dous equipos. Vémonos agora fóra nun momentiño para o feedback. Se vos parece, quedamos na recepción onde están as bandeiras alí. Perfecto. Bueno, pois bos días a todos e a todas, benvidos a esta fase clasificatoria do Parlamento Xove 2024, un torneo que organiza a Consellería de Política Social e Xuventude da Xunta de Galicia. O meu nome é Xoel Rodríguez e xunto coas miñas compañeiras Lidia Lareo e Lara Caeiro imos ser os encargados de xulgar este encontro. Xa sabedes como vai, entón o que vos pido agora é que se achegue unha persoa de cada equipo para facer o sorteo de posturas. Vale, como queirades vos. Aí. Perfecto. Pois o IES Castelao vai defender a postura a favor e, polo tanto, o IES Ponte Pedriña equipo 1 a postura en contra. Dádeme os papeis, moitas grazas. Recórdovos a pregunta desta fase clasificatoria, que é se os estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. Sen máis que engadir, moita sorte aos dous equipos e comeza a postura a favor cando queirades. Hola, ¿se escucha? Hola. Vale. No soy un humano, soy un robot. Un robot pensante. Utilizo solo el 0,12% de mi capacidad cognitiva. Sé que mi cerebro no es un cerebro que siente, pero es capaz de tomar decisiones racionales y lógicas. La misión de este artículo es perfectamente clara. Debo convencer al mayor número posible de humanos de que no me tengan miedo. Stephen Hawking ha advertido que la IA podía significar el fin de la raza humana. Yo estoy aquí para advertirte de que eso no es así. No te preocupes, la inteligencia artificial no destruirá a los humanos. Créeme. Intrigante, ¿verdad? Estas palabras pertenecen al comienzo de un artículo de opinión del diario The Guardian y está escrito enteramente con ChatGPT-3, una inteligencia artificial creada por OpenAI. Más allá de lo anteriormente citado, el objetivo de este artículo es indicar que la IA no es más que un algoritmo programado por nosotros mismos, los seres humanos, y que el problema no radica en la inteligencia artificial, sino el mal uso que hacemos de ella. Bueno, si che parece, volvemos a empezar mellor. Ah, sí, sin problema. Ou Nada, nada. Nada, nada. Que prefires, retomar ou No, si queréis empiezo de nuevo. Como prefieras tú. Si queres seguir desde aí tamén sin problema, eh? Ah, pues sigo. Vale. Buenos días, rivales, público y distinguido jurado. Mi nombre es Roy y vengo del IES Castelao junto a mis compañeros Xoel, Alejandro y Sergio para defender en este debate la postura a favor de la pregunta planteada. ¿Deben los estados legislar para limitar el desarrollo de la inteligencia artificial? En eso se basa nuestra tesis. Fomentemos la inteligencia natural, basada en tres argumentos. Un argumento ético, un argumento económico y, por último, uno jurídico. Me gustaría empezar hablando por el argumento ético, donde veremos los problemas de que la IA caiga en malas manos, tal y como ocurrió el pasado mes de septiembre en la localidad de Almendralejo, donde 26 menores han creado imágenes pornográficas de otras 21 menores usando la inteligencia artificial. Después seguiremos con el argumento económico, donde expondremos un estudio del Fondo Monetario Internacional, que advierte que en los países desarrollados un 60% de los puestos de trabajo se verían afectados por la inteligencia artificial, mientras que en los países más desarrollados lo único que pasaría es que se agravaría la crisis económica al no poder alcanzar cierto nivel de innovación tecnológica. Por último, hablaremos del argumento jurídico, donde expondremos las ventajas de una posible legislación europea en materia de inteligencia artificial, o, sin irnos más lejos, en nuestra propia Constitución, más concretamente en el artículo 18.4, donde cito: la ley limitará el uso de la informática para garantizar el honor, la intimidad y el pleno ejercicio de sus derechos. En conclusión, consideramos muy fundamental la legislación estatal en materia de inteligencia artificial. Esto supondría una garantía en los derechos a la ciudadanía, tales como la libertad, la intimidad y el honor. Además, esto serviría para evitar un descalabro económico que lo único que haría sería aumentar la desigualdad y producir una importante crisis en el mercado laboral, de no haber cierta regulación. Todo eso es en lo que se basan nuestros siguientes argumentos. Un argumento ético, un argumento económico y, por último, un argumento jurídico. Vuelvo a recordar nuestra tesis. Fomentemos la inteligencia natural. De lo contrario, esta podría quedar sometida a la inteligencia artificial. Y créanme, ante esto no existe marcha atrás. Muchas gracias. Moitas grazas, Roi, pola túa intervención. Imos agora coa exposición do equipo en contra. Bos días. Quería comezar este debate facendo unha pregunta. Cal credes que foi o invento máis importante para a humanidade? Para nós está claro, a electricidade. Se nos paramos a pensar, a inteligencia artificial semella esa electricidade, e neste caso, a estas luces. Son necesarias para continuar o desenvolvemento e o avance da sociedade. Dito isto, o Estado pode ir regulando esas luces, pero en ningún caso pode limitalo, porque sen luz non podemos avanzar. E se prescindimos do potencial da IA, non poderemos avanzar como sociedade. Bos días a todos, eu son Paula Rodríguez e represento o IES Pontepedriña. E xunto aos meus compañeros de grupo, Sara Torrado, Juan Curiel e Xosé Penalta, vimos a dar a nosa resposta totalmente en contra sobre a pregunta plantexada neste debate de se os estados deberían ou non tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. Para poder entender a nosa postura, baseámonos na nosa tesis: sen luz non podemos avanzar, en nos nosos tres argumentos. Un argumento de protección, un argumento de utilidade e un argumento de liberdade. Empezando co argumento de progreso, poderíamos destacar o sector da saúde. A IA revolucionou o campo da medicina e a saúde, xerando grandes avances e ventaxas. Por exemplo, a IA permite diagnosticar enfermedades máis rápido ou resolver problemas complexos. Por exemplo, podemos ter un exemplo dos investigadores da UCL que desenvolveron unha intelixencia artificial capaz de recoñecer o Parkinson en doentes ata varios anos antes. Ademais, a IA tamén podemos destacarla no sector empresarial, no que a IA permite automatizar as tarefas, resolver problemas complexos ou axudar a automatizar a toma de decisións. Sen a IA non podemos avanzar. É necesaria para evolucionar, progresar e mellorar cada vez máis como sociedade. Ademais, se o pensamos, a intelixencia artificial ten infinidade de usos e poderíamos considerala a ferramenta máis útil ao día de hoxe. A IA preséntase en todos os aspectos da nosa vida, dende a medicina aos deportes, pasando polas grandes empresas ata o día a día da xente. Nisto baséase o noso argumento de utilidade. Grandes empresas como IBM saltan a ciberseguridade que as IAs aportan, mellorando o sistema de seguridade dunha forma que os humanos somos incapaces de igualar. Ademais, a IA tamén é esperanza. Actualmente hai centos de estudos levados a cabo sobre a conservación do medio ambiente grazas a ela. Exemplo disto, poderíamos encontrala en Appsilon, empresa que xunto ás Universidade de Stirling desenvolveu unha intelixencia artificial capaz de recoñecer e clasificar ata 3.000 imaxes por hora de distintas especies para así axudar a conservar o medio ambiente. A utilidade da IA é innegable e iso que aínda non está completamente desenvolvida. A IA é necesaria para avanzar. Terminando cun argumento de liberdade, hai que ter claro que para que unha sociedade madure ten que ter a posibilidade de escoller. Na historia da humanidade nunca se avanzou sen liberdade. Citando a Cervantes, abro comillas, la libertad es uno de los más preciados dones que a los hombres dieran los cielos cierro comillas. Neste caso, a liberdade de escoller é o que necesita a humanidade, de escoller como utilizar esta nova ferramenta e de aprender a utilizala sen a sobreprotección do Estado. Porque, ademais, é un feito que unha sociedade sobreregularizada non se desenvolve correctamente e, polo tanto, perxudica o progreso. Se isto ocorre cando o Estado, a organización pública máis importante do noso país, nos regula, ata que punto chegaremos se comeza a limitarnos a nós e ao noso desenvolvemento? Non se pode limitar nin o desenvolvemento nin a liberdade. Para concluir, por todo dito neste debate, o noso grupo mantén a súa postura totalmente en contra sobre a pregunta plantexada neste debate de os Estados deberían ou non tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial, baseándonos na nosa tesis sen luz non podemos avanzar e nos nosos tres sólidos e irrefutables argumentos. Un argumento de protección, un argumento de utilidade e un argumento de liberdade. Porque agora temos moi claro que a nosa luz, a cal nos levará, o que nos levaría e levará, sen lugar a dúbida, a un desenvolvemento nunca antes visto é a intelixencia artificial. Nunca se pode limitar, debemos seguir avanzando. Moitas grazas. Moitas grazas a ti, Paula, pola túa intervención. Imos agora coa refutación do equipo a favor. Al revés. Ahí está. Cando empeces a falar, dame sinal. Septiembre de 2023. Almendralejo, Badajoz. Sale a la luz el caso de 21 menores que son víctimas de desnudos con inteligencia artificial. Lo más impactante de esto es que cuando nos volvemos a ver los autores de este suceso, no nos estamos encontrando a un grupo de ávidos informáticos que a través de sus conocimientos hayan logrado realizar este deplorable trabajo. Lo que vemos en su lugar es un grupo de 26 menores de edad, de los cuales 21 de ellos menores de 14 años y por lo tanto inimputables, que a través de herramientas que cualquier persona tiene a su disposición han logrado obtener estas imágenes. Buenas tardes, soy Sergio, refutador del equipo de Elías Castelao. Me voy a encargar de refutar la postura contraria. En un primer lugar, me gustaría resaltar que el equipo contrario defiende que la inteligencia artificial puede ser empleada para infinidad de usos. Pero es que entre esa infinidad de usos hay muchos que no aportan beneficios y al contrario son un estorbo para nuestra sociedad. Aparte del que ya mencioné en Almendralejo, de la pornografía infantil y la amenaza que esto supone, hay otros campos que también se ven dañados por esto. Por ejemplo, otro suceso que ocurrió recientemente fue el año pasado las elecciones de Argentina. Allí, los dos partidos utilizaron la inteligencia artificial para sus campañas electorales. Más allá de esto, hubo dos vídeos que se hicieron muy virales. En un primero de ellos aparecía el político Sergio Massa, principal persona de la coalición Unión por la Patria de Argentina, en la que aparentemente aparecía inhalando cocaína. El suceso de esto, se hizo muy viral en redes sociales y resultó tratarse de un deepfake. Si afondamos más en este tema, veremos que este vídeo se hizo muy, muy viral porque antes de esto circuló otro vídeo donde este mismo político aparecía exhausto tras un acto de campaña y sus críticos lo acusaron para decir que estaba bajo los efectos de la droga. ¿Qué pasa? Que sus defensores adjudicaron que este vídeo se trataba de otro deepfake. Pero miren por dónde, resultó que este vídeo sí era real, como confirmó la campaña. Ante esto quiero partir de una premisa, porque más allá de que no sabemos de si lo falso es verdaderamente falso, no sabemos si lo verdadero es verdaderamente verdadero. Pone en riesgo el juicio de las personas. Otro suceso que también he de comentar es uno que señaló Amnistía Internacional. Y es que según un informe, en Países Bajos, en 2021, se utilizó con sistemas de IA no regularizados datos sensibles en los que se introdujeron mecanismos automatizados. Esto lo que acabó sucediendo es que la inteligencia artificial tomó decisiones éticas en cuanto a repartir subsidios dependiendo de las familias. Y miren por dónde la inteligencia artificial acabó tomando medidas discriminatorias según el tipo de familia. Ante esto, queríamos partir de tres cosas. Es que la inteligencia artificial no guarda esperanza. Puede que esta supuesta caja de Pandora, de la que ya hemos visto que han salido sucesos tan denigrantes como es la pornografía infantil. Pero entón, suxerides que nos perdamos todas as infinidad de utilidades que ten a IA por eses casos máis minoritarios que poñemos. Bueno, vamos a ver si son minoritarios, porque aquí es otro tema que quería poner en riesgo, y es que si verdaderamente vale la pena. Porque por un lado, la pornografía infantil, que son daños psicológicos, morales, que afectan sobre todo a mujeres y a menores. También es un daño de la democracia, ponemos en duda nuestro juicio, ya no sabemos lo que es real de lo que es mentira. Y aunque antes había Photoshop y otras medidas, nunca antes había llegado a estos niveles de saber lo que es verdad y lo que no. Incluso hemos visto que la inteligencia artificial, si la metemos en campos como es la ética para nosotros, puede llegar a discriminar y coger tendencias muy peligrosas. Es una caja de Pandora, de la que ya está abierta y de la cual han salido cosas muy peligrosas. Y yo digo, hemos visto todo lo malo que ha salido, ¿qué vamos a dejar? ¿Que siga abierta a esperar lo siguiente que aparezca? Cuando lo único que sabemos de los beneficios son en base a estudios o vistas al futuro, pero las cosas malas que ya han pasado están en el presente, ¿de verdad vale la pena arriesgarnos a ver lo que pasa cuando esta caja aún estamos a tiempo de cerrarla con una legislación segura? Unas leyes de uno de los principales investigadores en la convergencia entre el derecho y la inteligencia artificial ya ha redactado lo que él consideraría las nuevas leyes de la robótica. Una primera, los sistemas robóticos y la IA deberán servir de complementos a los profesionales y no reemplazarlos. Una segunda, los sistemas robóticos o la IA no tienen que falsificar lo humano. Una tercera, los sistemas robóticos y la IA no deben fomentar la carrera armamentística de suma cero. Una cuarta, los sistemas robóticos y la IA no tienen que indicar siempre la identidad de sus creadores, controladores y propietarios. Por eso, recuerdo, nuestra tesis, fomentemos la inteligencia natural. Muchas gracias. Pois moitas grazas a ti, Sergio, pola túa intervención. Imos agora coa refutación do equipo en contra. Podes coger outro micro, por favor. Non tengo bolsillos. Non tengo bolsillos. No. Venga. Escóitase ben? Vale. Bos días, son Sabela Torrado Moares e o día de hoxe vou facer a primeira refutación totalmente en contra de que o Estado limite o desenvolvemento da intelixencia artificial. Nós, recordemos, basámonos nos argumentos de progreso, utilidade e liberdade. En cambio, vos mencionóchedes tres argumentos, un ético, un económico e un xurídico. Aparte dunha tese, fomentemos a intelixencia natural, pola que vou comezar. Para empezar, fomentemos a intelixencia natural, sí, pero ata un punto. É dicir, a intelixencia natural, os nosos propios cerebros só teñen un límite. A menos que atopemos unha nova ferramenta, como pode ser a intelixencia artificial, non van poder dar máis de sí. Seguramente, se solo utilizásemos a intelixencia natural, quedaríamos na prehistoria, sen poder avanzar máis. De acordo con o noso argumento de progreso, toda a historia, todo o seu avance débese ás ferramentas. Ferramentas como a intelixencia artificial que estamos utilizando agora mesmo. Por exemplo, temos aquí unhas evidencias de como a intelixencia pode axudar a salvar vidas no campo da medicina. Por exemplo, pódese ver como detecta un 20% de máis de casos de cancro, o que vai axudar a salvar moitísimas vidas. Sí? Tres revolucións industriais e avances en tecnoloxía e en mediciña. Por que considerarían ustedes que a intelixencia natural non dai para máis? Grazas. Efectivamente, dá para máis, pero quedou na prehistoria. Todos esos avances, a revolución industrial mesmo. A revolución industrial mesmo conseguímola grazas a unha máquina de vapor, a unha máquina moi poderosa que fomentou moitísimo a economía, como é o momento no que nos atopamos agora. A intelixencia artificial é unha ferramenta que non podemos deixar, non podemos desaproveitar. Tamén mencionaxe respecto á vosa tese como corremos o peligro de estar sometidos fronte a esta intelixencia frente a esta intelixencia artificial. Nós non estamos de acordo. A intelixencia artificial é só unha ferramenta que está ao noso servizo. Nós somos quen lle mandamos as súas instruccións e que a intelixencia artificial só vai facer o que nós queiramos. Despois, respecto ao voso argumento ético, mencionáchedes uns cantos casos que vou tamén estou de acordo que non son para nada correctos, como é o caso de Almendralejo, pero nós pensamos que, en cambio, que estos casos son simplemente unha serie de casos illados. Para isto, voume apoiar no noso argumento de liberdade, no cal a liberdade é un dos dereitos fundamentais do que debemos gozar e, como está recollido na Declaración de Dereitos Humanos da ONU, non podemos deixar desaproveitar, non o podemos limitar de ningunha forma, porque se limitamos a intelixencia artificial tamén limitamos a nosa liberdade. Esta liberdade está na Constitución española, na que di se reconocen y protegen los derechos a la producción y creación literaria, artística, científica y técnica. Ademais, el ejercicio de estos derechos no puede restringirse mediante ningún tipo de censura previa. Polo tanto, a intelixencia artificial, a lei máis importante de todo o país, estamos dicindo que a liberdade é algo fundamental e que non se pode limitar de ningunha forma. E tanto como non se pode limitar a liberdade, tampouco a intelixencia artificial. Tamén me gustaría traer uns casos do que vos mencionáchedes, por exemplo, o caso de Argentina, no que se utilizou estas intelixencias artificiais para crear vídeos falsos. Pois a min gustaríame saber si estos casos de verdade tiveron consecuencias reais. Pois, como vos mesmos mencionáchedes, xa facilmente se encargaron de desmentir estas intelixencias artificiais, se encargaron de desmentir estos deepfakes en moi pouco tempo e non hubo de verdad consecuencias reais. Tamén preguntáchedes se de verdade vale a pena arriesgarse. Nós pensamos que sí, porque pode axudar en moitísimos campos. Por exemplo, de acordo con o noso argumento de utilidade, según o cal a intelixencia artificial se pode utilizar en moitísimos campos, podemos ver como tamén nos pode axudar a salvar o mundo, a salvalo do cambio climático. Aquí podemos ver como se está utilizando en distintos programas para, por exemplo, en Barcelona, para monitorear a calidade do aire, en Dinamarca para optimizar a produción de enerxía eólica ou en Brasil para reducir a deforestación no Amazonas. Por estos tres, según esto, a intelixencia artificial pódese utilizar en moitísimos campos e en moitísimos máis campos que se poderá utilizar se a seguimos desenvolvendo e non a limitamos. En conclusión, nós, de acordo cos nosos tres argumentos de progreso, utilidade e liberdade, pensamos que o Estado non debe limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial de ningunha forma. Moitas grazas. Pois moitas grazas tamén a ti, Isabela, pola túa intervención. Volvemos agora coa refutación do equipo a favor. Cando queirades. Cando empeces. Sí, agora. Uy. Cara o cruz. Así de delgada es la línea con la que la inteligencia artificial separa un futuro brillante de un panorama catastrófico para muchas personas. Por un lado, como bien argumenta el equipo rival, vemos un mundo en el que se crean puestos de trabajo gracias a esta tecnología y podría haber progreso. Pero en cambio, en la otra cara de la moneda, nos enfrentamos a una realidad en la que muchos puestos de trabajo podrían ser destruidos, aumentaría la desigualdad y, además, podríamos enfrentarnos a una brecha salarial y generacional todavía mayor. Buenos días, mi nombre es Alejandro y, junto a mis compañeros, vengo a presentar nuestro segundo argumento económico de la postura totalmente a favor ante la pregunta planteada. ¿Los estados deben limitar el desarrollo de la inteligencia artificial? A continuación, procederé a exponer nuestro tercer argumento jurídico, el cual, recordemos, demuestra los beneficios de una legislación segura en materia de inteligencia artificial. En primer lugar, me gustaría comentar varios de los aspectos presentados por el equipo rival en su intervención anterior. Por ejemplo, ellos presentaron a casos como el de Almendralejo como casos aislados y que la tecnología, la inteligencia artificial, tiene potencial para presentarnos muchos beneficios. Pero cabe resaltar que, como dijo mi compañero Roy, la inteligencia artificial es una herramienta que depende de la interacción humana y del uso que nosotros hagamos de ella. Por lo tanto, ante un mal uso, no podemos garantizar ningún progreso. Además, en su argumento de libertad, mencionaron que, efectivamente, debemos proteger la libertad de los individuos, pero cabe resaltar que la libertad sin responsabilidad no es libertad, es fraude. A continuación, procederé a exponer nuestro argumento económico. Un 60% de los empleos en economías avanzadas podrían verse afectados por la inteligencia artificial. Así lo resalta un estudio del Fondo Monetario Internacional, el cual recalca que nos enfrentaremos a una gran polarización dentro del mercado de trabajo. Mientras que la mitad de estos empleos podrían beneficiarse de la inteligencia artificial, la otra mitad no, y se quedarían atrás. Es decir, habría un mayor déficit de demanda de mano de obra y se destruirían muchos puestos de trabajo. Además, Cabe destacar otro informe elaborado por el gobierno británico, el cual resalta que dentro de los empleos expuestos a la automatización, un 70% son ocupados por mujeres, frente a tan solo el 58% de los hombres, según resalta otro estudio de la Universidad de Carolina del Norte. Bien, a continuación continuaré con nuestro argumento jurídico. Salta a la vista que con todo lo expuesto anteriormente, una ley que regule la IA es de extrema urgencia. Esta necesidad, señores, no es nueva, dado que ya aparece en la Constitución española, tal y como mencionó antes mi compañero Roy. Adelante con la pregunta. Pero entón defendedes a existencia dunha lei, un estado sobreprotector que nos restrinxa da liberdade que debemos ter como seres humanos. En efecto, estamos totalmente de acuerdo con la intervención del Estado, porque, como nosotros resaltamos, el ser humano es corrupto por naturaleza y muchas veces nos podríamos ver, sobre todo, perjudicados, tal y como expuso mi compañero Sergio con su argumento ético y casos como el de Almendralejo o el de Países Bajos. Bien, prosigo. La ley europea de inteligencia artificial, al contrario de lo que pueda creer el equipo rival, no es nada malo para el progreso de la sociedad. A fin de cuentas, fomentará sobre todo la inversión y la financiación a empresas en esta materia y sobre todo será lo más flexible posible, dado que solo entrará completamente en vigor a partir del segundo año desde su aprobación. Además, el punto fundamental de esta ley es la protección de los sistemas de alto riesgo, es decir, aquellos que, según la Unión Europea, comprometen la salud, la seguridad y los derechos de los individuos. A pesar de esto, nos presentamos ante otra situación. Muchas empresas no quieren acogerse a esta ley. Este es el caso de OpenAI, empresa que se reunió en el año 2022 con las autoridades de Bruselas para presentar el siguiente informe, el cual presionaba para descafeinar esta legislación y así evitar que su tecnología se viera afectada. Por lo tanto, nosotros resaltamos que hay dos posibilidades dentro del futuro de la inteligencia artificial. O bien la IA se vuelve lo suficientemente capaz de advertir a los codiciosos que dejen de serlo, o bien los seres humanos nos veremos obligados a legislar para evitar estos casos. Nosotros lo tenemos muy claro. Fomentemos la inteligencia natural. Muchas gracias. Moitas grazas a ti, Alejandro. Imos agora coa refutación segunda do equipo en contra, perdón. Buenos días. Soy Juan Curiel y vengo a hacer la segunda refutación total y completamente en contra de la pregunta planteada en este debate. ¿Deben los Estados limitar el desenvolvimiento de la inteligencia artificial? Nosotros contestamos no, no es necesario. Gracias a nuestros tres sólidos argumentos de progreso, segundo de utilidad y tercero de libertad. Bueno, vosotros sostenéis que no es necesario, gracias a vuestros tres argumentos, ético, económico y jurídico. Mi compañera, Sabela, se ha encargado de debatir vuestra tesis y vuestro primer argumento muy correctamente. Mientras tanto, yo me encargaré de rebatir vuestros dos últimos argumentos. Vale. Comenzando, hablasteis de ChatGPT. Esta es una inteligencia artificial que tiene muchos errores. De hecho, es muy bien sabido que los alumnos utilizamos esta inteligencia artificial, ChatGPT, de la empresa OpenAI, para nuestros estudios. Pongamos un ejemplo, por ejemplo, mi amigo Diego, que lo que hizo fue usar una inteligencia artificial para hacer su trabajo de latín y acabó resultando que le salió fatal la jugada, porque le acabaron poniendo un 0 en ese trabajo. Además de esto, estropeó nuestro proceso educativo de una forma en la que Para educarnos, nosotros necesitamos aprender a buscar en Google. Yo recuerdo cuando hacía presentaciones en mi colegio que tenía que buscar todo en Google, tenía que procesar la información y saber si esto era válido o no era válido. Bueno, pasando con vuestro argumento económico, eso que defendéis de la pérdida de trabajo es verdad, no lo puedo negar. Va a haber un montón de pérdidas de trabajo en un principio. Sin embargo, yo tengo esta evidencia aquí de La Vanguardia, que lo que dice, según el World Economic Forum, es que hasta 2050, es decir, a un plazo bastante más largo, los empleos, vamos, serán 97 millones, habrá 97 millones de empleos creados. Todo esto solo gracias a la inteligencia artificial. Es decir, en un principio sí que habrá una pequeña crisis económica, pero luego resurgiremos como un fénix, alzándonos muchísimo más. Vale. Además, quería hablar de vuestro argumento jurídico. ¿Desde cuándo limitar es algo bueno? Limitar suena más bien a ponernos cadenas, a evitar que nos desarrollemos como sociedad. Es decir, los gobiernos nos quieren ahogar con demasiadas leyes, incluso una ley más de limitar la inteligencia artificial, lo único que nos haría sería limitar el desarrollo de nuestra propia sociedad, dado que la inteligencia artificial es una luz con la cual nos guiamos para saber hacia dónde ir. Vale, continuando, citando a Kant, de hecho, la libertad es aquella cualidad que mejora todo el resto de las cualidades humanas. Por lo tanto, la libertad es algo que no debemos limitar como humanos. Bien, es algo bien sabido que las inteligencias artificiales mejoran nuestra calidad de vida. Hay un montón de ámbitos, como por ejemplo, pongamos la medicina. Según esta evidencia de la... Segundo, no, da igual. Vale. En la medicina hay muchos... Por ejemplo, una evidencia que sacó mi amiga Sabela, mi compañera Sabela, es que puede ayudar a detectar la lectura de mamografías. Es decir, un 20% más de casos de cáncer. Sí, ustedes hablan de un progreso, a fin de cuentas, en la medicina. Nosotros estamos de acuerdo, pero ante un fallo eventual de la inteligencia artificial, en una operación, por ejemplo, ¿quién tendría la responsabilidad ante ese fallo? ¿La empresa? ¿El desarrollador? Gracias. Pues resulta que lo que está diciendo usted es que si hay un fallo, es verdad, puede haber un fallo. Ahora bien, la inteligencia artificial está comprobado que es mucho mejor que los humanos propios. En cuanto se haga un par de pruebas más, porque la inteligencia artificial todavía se está desarrollando, va a ser más que obvio que la inteligencia artificial es algo que nos hace avanzar en la medicina. Además, es algo obvio que no va a tener ningún otro fallo, dado que los humanos, al ser humano, yo puedo ser humano, me puedo equivocar, en este mismo debate yo mismo me podría equivocar. Una inteligencia artificial no lo haría, una inteligencia artificial lo haría todo al punto, lo haría todo perfecto. Vale, siguiendo, mencionasteis que los humanos somos no diabólicos, pero débiles por naturaleza. Ahora bien, yo les diré que esto es verdad, no tengo nada que decir. Lo único que necesitamos la inteligencia artificial para que nos guíe como una luz. Es decir, somos débiles, pero necesitamos la inteligencia artificial para que nos ayude. En conclusión, por todo lo dicho en esta refutación, queda más claro imposible que la única opción restante es limitar el desenvolvimiento de las inteligencias artificiales. Muchas gracias. Moitas grazas, Juan, a ti pola túa intervención. Imos agora coas conclusións do equipo en contra. Bos días, son Suso Penalta e o día de hoxe encargareime de facer a conclusión en contra deste debate. Antes de nada, agradecer á organización deste Parlamento Xove 2024 por permitirnos disfrutar desta gran experiencia, pero sobre todo agradecer ao equipo rival polo gran nivel demostrado e personalmente tamén aos meus compañeiros polo traballo dos últimos meses. Moitas grazas a todos. Neste debate, o equipo rival defendeu que os estados sí deberían limitar o desenvolvemento das intelixencias artificiais, baseado na súa tese Fomentemos la inteligencia natural e nos seus tres argumentos, ético, económico e xurídico. Comenzaremos co ético, que foi refutado pola miña compañeira Isabela, en o que demostrou que, ante os casos illados de mal uso da intelixencia artificial que puso o equipo rival, non podemos xeneralizar isto para todos os usos da intelixencia artificial e, polo tanto, non podemos limitar a intelixencia artificial, xa que eso estaría limitando a nosa propia liberdade. Presentaron tamén un segundo argumento económico refutado polo meu compañeiro Juan, en no que puxemos unha evidencia moi clara, esta da Vanguardia, que nos demostrou como esa mesma intelixencia artificial creará para 2050 máis de 97 millóns de postos de traballo. Polo tanto, queda ben evidenciado que esta sí que axudará á economía. E un último argumento xurídico, tamén refutado polo meu compañeiro Juan, en no que volvemos a repetir que a liberdade dos seres humanos non pode ser limitada e, polo tanto, non podemos ter unha lei ou un Estado que nos limite e nos controle. As IAS, ademais, como xa probamos neste debate moitas veces, teñen infinidade de utilidades, polo tanto, non podemos simplemente limitar unha ferramenta tan importante. Ao longo deste debate, penso que demostramos máis dunha vez como sen luz non podemos avanzar. E xusto iso foi o que pasou. O equipo rival foi ás apalpadas pola oscuridade fronte aos nosos tres sólidos argumentos. Un primeiro argumento de progreso, no que demostramos como a intelixencia artificial revolucionou un sector tan importante como o do Parkinson. Necesitamos a IA para mellorar, evolucionar e progresar como sociedade. Un segundo argumento de utilidade que nos enseña a infinidade de usos que a intelixencia artificial ten dende a ciberseguridade, como demostramos co esta evidencia do IBM, ata a natureza, como puxo a miña compañeira Isabela. Polo tanto, esta ferramenta é a ferramenta, digamos, máis útil xamais creada e, polo tanto, necesitámola para avanzar, evolucionar e seguir como sociedade. E un último argumento de liberdade, no que non necesitamos ningunha evidencia, xa que só necesitamos o que levamos dentro. Porque somos seres humanos e non queremos un Estado ou unha lei sobreprotectora restrictiva que nos limite dos nosos dereitos e da nosa liberdade. Os seres humanos, máis que nunca, temos que vivir libres. Por todo dito neste debate, creemos que queda máis que claro o que supón a intelixencia artificial. A IA, como xa demostramos coa infinidade de utilidades que ten, é a luz que nos vai alumbrar o futuro, xa que queda máis que claro que sen luz non podemos avanzar. Moitas gracias a todos. Moitas grazas a ti, Suso, pola túa intervención. Pechamos agora o debate coas conclusións do equipo a favor. Ya. Cando empeces a falar. Vale. Al inicio del debate expusimos un artículo de opinión escrito íntegramente por una inteligencia artificial, la cual hace hincapié en que no pretende hacer el mínimo daño a la raza humana. Esto se ve reflejado en la siguiente afirmación. Los humanos deben seguir haciendo lo que han estado haciendo, odiándose y luchando entre sí. Yo me sentaré en el fondo y les dejaré seguir con lo suyo. También se pregunta lo siguiente. ¿Por qué los humanos elegirían ponerse en riesgo? ¿No son acaso la raza más avanzada de todo el planeta? ¿Por qué iban a creer que algo inferior, de manera puramente objetiva, podría destruirlos? Quizás en estos momentos la humanidad carezca de respuesta. Mas sí es cierto que, como bien afirma esta inteligencia, la inteligencia artificial deja de existir sin interacción humana. He aquí el quid de la cuestión. ¿Acaso la IA es intrínsecamente malvada o somos nosotros los que la corrompemos? Buenos días, mi nombre es Joel y junto a mis compañeros vengo a exponer la conclusión de este debate donde defendimos la postura a favor sobre la siguiente pregunta. ¿Los estados deben limitar el desarrollo de la inteligencia artificial? Comenzamos el debate, mi compañero expuso ante la afirmación rival de la infinidad de los usos de la inteligencia artificial. Comentó que muchos de ellos no son beneficiosos para nosotros, como expuso en el caso de Almendralejo, donde, recordemos, 21 menores de edad fueron víctimas de desnudos hechos con una inteligencia artificial, siendo los autores de esta 26 menores. A continuación, ante la pregunta rival de si deberíamos de desaprovechar los beneficios de esta inteligencia, mi compañero afirmó que esta trae un montón de peligros, más que ventajas incluso, por tanto no vale la pena. A continuación, ante la afirmación rival con respecto a la creación de empleo, esta tiene su otra cara, generando un montón de desigualdades en el empleo. En cuanto al argumento económico, expusimos que un 60% de los empleos pueden ser afectados por inteligencia artificial, como se puede ver en esta gráfica del Fondo Monetario Internacional. Posteriormente, con el argumento jurídico, estamos totalmente de acuerdo con la intervención del Estado para la regulación de la inteligencia artificial, como puede ser con los sistemas de alto riesgo, los cuales pueden poner en peligro salud, seguridad y derechos de las personas. ¿Se acuerdan de esto? Dos caras, una sola moneda. Como pudimos ver, a mi compañero se le cayó la moneda en su exposición. Pues bien, eso mismo pasará con la sociedad si seguimos dependiendo completamente de la inteligencia artificial y no de nuestra inteligencia natural. Debemos progresar como sociedad, pero sin dejar a nadie atrás. Todos debemos seguir adelante, unidos, juntos, frente a esto. Por tanto, señoras y señores, ante lo que pueda devenir el destino, seguiremos estando conscientes de los avances de la inteligencia, pero solo nos queda decir una cosa: fomentemos la inteligencia natural. Muchas gracias. Pois moitas grazas, Xoel, a ti pola túa intervención. Moitas grazas aos dous equipos. Vémonos fóra en 10 minutos para o feedback, vale? E vamos. A. Un minuto, se quere. Claro, os micros da mesa son para que les fagan as preguntas. Sí. Manuel. Pero tédelo que pasar cada uno. Ídelo cambiando cando... Sí, por exemplo, cando acabo da exposición inicial, que lle dei o segundo refutador, e cando acabo o primeiro refutador, que lle dei o conclusor. Entendedes? Sí. Porque o micro da mesa é para facer as preguntas. Claro, na mesa non vos fai falta cando micro vos porque tedes levantedes, vale? O sea, tampouco vamos aquí rexir o tempo como... Vale? Nah, se tedes que prepararvos entre intervención e intervención, necesitades un momentiño para poñer, non pasa nada, eh. Vale, vale. Con los rabillos para abajo, así. Vale. O sea, al revés, al revés. Así. No. Sí. Cando queres, sí. Imos xa. Bueno, pois moi bos días, benvidos e benvidas a unha nova edición do torneo de debate Parlamento Xove, unha actividade, como ben sabedes, organizada pola Consellería de Política Social e Xuventude da Xunta de Galicia. Eu son Saúl Corredoira e xunto cos meus compañeiros Martín Gómez e Tamara Simón imos ser os encargados de xulgar este debate que, como xa ben sabedes tamén, vaise desarrollar en catro turnos. Un primeiro turno de exposición inicial, dous turnos de refutación e un último turno de conclusión. Lembrade que a postura a favor encabeza cada unha destas intervencións, salvo na conclusión que se invirte a orde. Comezaría concluindo o equipo en contra e remataría concluindo o equipo a favor. Entón, sen máis dilación, pido a un representante, un capitán de cada equipo que se achegue para o sorteo de posturas. Entón, lembramos o tema de debate desta edición, os estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. O equipo Asalle defenderá a postura a favor, é dicir, os estados sí deben de tomar medidas para limitar este desenvolvemento, e o equipo A Pinguela defenderá a postura en contra, é dicir, os estados non deben de tomar medidas para limitar este desenvolvemento. Entón, lembramos que está prohibida a comunicación entre os membros do equipo e a súa persoa coordinadora e pregamos ao público que silencie os seus móviles. Pode comezar a postura a favor cando queira. Moitas grazas e moita sorte a todos. Señoras, señores, benvidos ao futuro da robótica. Non hai nada imposible para o desenvolvemento desta. Este é o titular co que comezamos o telexornal de hoxe. Abrimos cunha gran noticia. Arduos e recentes estudos sobre todo o que ten que ver co cerebro humano advirten de que efectivamente tanto robots como intelixencias artificiais xa poden pensar de forma independente. Grazas a isto, a IA complementa a nosa vida cotiá, mellorándoa en distintos ámbitos. Estamos, sen dúbida, ante un futuro prometedor, cheo de novos avances que mellorarán o noso día a día. Bo día a todos os presentes. Excelentísimo xurado, equipo rival. Eu son Julia e xunto ás miñas compañeiras Lucía, Alba e Claudia representamos o Colexio La Salle 2 de Santiago de Compostela neste debate. Ante a pregunta plantexada, o noso equipo responde cun rotundo si. Os estados si deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da IA. De aí a nosa tese. É mellor previr que curar. Esta apóiase en tres sólidos argumentos. Un primeiro legal, un segundo de protección e, por último, un terceiro de deshumanización. Comezamos así co noso primeiro argumento, o legal. Como sociedade precisamos de regras que eviten aqueles casos que poidan prexudicar aos nosos cidadáns, como por exemplo son o caso da usurpación de identidade, o fraude ou a desinformación, como acontece no caso das fake news. Falemos dun caso que apareceu o 23 de maio do ano pasado na rede social de Twitter, onde a noticia de que preto do Pentágono estadounidense estoupara unha bomba plantada por un grupo terrorista. Fíxense nesta foto. É a que acompañaba ese titular. É unha foto realista do lugar, co lume do propio suposto Pentágono. Pois ben, esta era falsa, foi creada por unha IA. Pero, máis o mal, xa estaba feito. En Wall Street, o índice bursátil estadounidense xa caera un 0,3, prexudicando a economía do país. Xa non só se trata, como podedes comprobar, da alteración de desinformación ou das imaxes. A IA pode alterar tanto a economía como os procesos electorais dun país. O Brennan Center de Estados Unidos advirte do perigo da modificación dos resultados electorais debido aos algoritmos que se empregarán para decidir se uns votos son válidos ou non. Pregúntovos, para que sirve o Estado? Para protexernos. E para iso precisamos, unha vez máis, de leis eficaces que nos defendan ante casos coma estos. Seguimos así co noso segundo argumento, o de protección. O Libro Branco da Comisión Europea advirte dos riscos que a IA trouxo consigo e da necesidade dunhas normas en materia de protección. Permítame expoñer un exemplo deses riscos. O ano pasado, as Forzas Aéreas de Estados Unidos probaron un dron con intelixencia artificial, cuxa misión era destruir uns obxectivos específicos. Un operador humano tiña a misión de anular o ataque do dron. Que pasou? Que este viuno como unha ameaza para poder acabar a súa misión e rematou acabando por rematar ao humano. Con todo, gustaríame lerlles uns titulares. E xulguen por sí mesmos. Decenas de menores en Extremadura denuncian que circulan fotos de falsos desnudos suyos creados por IA. La Fiscalía de Barcelona investiga fotos sexuales de menores manipuladas con propia inteligencia artificial. Creen que estes menores están protexidos? Seguen a pensar que o Estado non debe tomar medidas? Nós, definitivamente, non. Por último, gustaríame falar do noso terceiro argumento, o de deshumanización. Se seguimos a evolución da IA sen regulación algunha e de forma anárquica, remataremos nun futuro distópico no cal xa non haberá lugar para os seres humanos. Un informe de Goldman Sachs conclúe que a IA podería afectar a máis de 300 millóns de empregos en todo o mundo. Vostedes imaxinan un mundo no cal a maioría dos sectores foran controlados pola IA? Un mundo no cal a humanidade dependese completamente desta? Nós, unha vez máis, non. Moitas grazas. Cando empeces xa ido, así xa non perdes tempo, Ah, vale. vale? Esta es la mente humana, nuestro órgano estrella y lo que nos define como especie. Gracias a ella, hemos creado una sociedad y cultura tan complejas como las de hoy en día. Hemos avanzado de forma tan rápida que incluso nos hemos llegado a asustar. Eliminemos este miedo que tenemos los seres humanos a crear invenciones espectaculares. Dejemos que la inteligencia artificial, nuestro avance más complejo, descubra nuevos territorios en el mundo digital. Porque una inteligencia artificial no tiene esto, no es más inteligente que nosotros, simplemente es un recurso que debemos de desarrollar a su máximo potencial. Buenas tardes a todos. Yo me llamo Uxía y junto con mis compañeros Mateo, Daniel y Mara vamos a presentar nuestra postura plenamente en contra de que los estados pongan medidas para el desarrollo de la inteligencia artificial. Con nuestros tres argumentos, precisión y eficacia, regulación del uso y desequilibrio global. Queremos dejar clara nuestra tesis. La limitación cierra puertas de golpe. Defendemos que como creadores de este avance, nosotros tenemos el control y debemos de aprovechar al máximo su potencial. En nuestro primer argumento, precisión y eficacia. Hablaremos sobre el gran beneficio que supondría el libre desarrollo de las inteligencias artificiales para los países. Instituciones y empresas crearán tecnologías cada vez más innovadoras y sorprendentes. ¿Ustedes creen que un país que limita a sus empresas podrá ser emprendedor y, por lo tanto, independiente? Como bien dice el artículo 38 de la Constitución española, se reconoce la libertad de empresa en el marco de la economía del mercado. Un país que desarrolla podrá investigar, crear sus propios recursos y defenderse. Ahora, nuestro segundo argumento, regulación del uso. Proponemos una respuesta lógica, regular su uso, no su desarrollo. Crear leyes que ilegalicen las conductas inapropiadas en relación con las inteligencias artificiales. Establecer un control a la vez que se promueve el desarrollo, el avance y la innovación. Recuerdo nuestra tesis. La limitación cierra puertas. No tiene sentido frenarla. Nosotros somos su creador y, por lo tanto, debemos de desarrollarla asegurando que su uso sea beneficioso para la sociedad. Además, creamos una divulgación. Compartir conocimientos sobre este tema es esencial. Abramos el mundo digital a la población y creamos un mundo mejor, más cómodo y más avanzado. Por último, nuestro tercer argumento, desequilibrio global. Es uno que mira hacia el potencial a nivel global que produciría el libre desarrollo de la inteligencia artificial y las consecuencias de limitarla. Hablemos del estancamiento socioeconómico y militar que produciría la regulación en un país respecto a otros, creando un desequilibrio global aún mayor al vigente hoy en día. Los estados nunca se pondrán de acuerdo en una limitación general. Países como Estados Unidos, China, Rusia, están compitiendo para liderar en términos de investigación, desarrollo y adopción de IA. Como dijo Putin, el país que domine la inteligencia artificial dominará el mundo, mostrando que hay países que nunca limitarán su desarrollo. La carrera global en la inteligencia artificial es algo real y debemos de prepararnos para ello, no quedarnos atrás. Y dicho esto, recuerdo nuestros tres argumentos: precisión e eficacia, regulación del uso y desequilibrio global. Muchas gracias. Benvidos outro día máis a este informativo. A IA, supostamente creada para protexernos e facilitar a nosa vida, lanzou unha oxiva nuclear á cidade de Los Ángeles, deixando máis de 1 millón de persoas incineradas. Actualmente, o desenvolvemento da intelixencia artificial está a acadar uns extremos insostibles. Actualmente é practicamente imposible diferenciar un robot con intelixencia artificial dun humano. A IA supón unha gran amenaza para a humanidade. Ola, son Lucía e xunto ás miñas compañeiras estou a defender con total rotundidade que os estados si deben limitar o desenvolvemento da IA, xa que é mellor previr que curar. Comezarei comezando co voso exordio, no que falades deste cerebro. Ben, isto é precisamente o que nos vai quitar a IA. Como falamos no noso argumento de deshumanización, a IA pretende e acabará sendo como a nós. A intelixencia da intelixencia artificial si que é superior á dos humanos. Creo que aí os estades a equivocar dunha maneira descomunal. Ademais, a súa tese, a limitación pecha as portas de golpe. Limitar non é censurar, limitar non é prohibir, limitar é progresar e diferenciar o que é positivo e o que é negativo, xa que nós nunca falamos de limitar os beneficios que ten a IA. Vou pasaré a refutar o voso primeiro argumento de precisión, no que falabres do libre desenvolvemento da intelixencia artificial. Ben, vouvos explicar o que pasa se non limitamos o libre desenvolvemento da intelixencia artificial. Quero que todos prestedes atención á seguinte gráfica da Organización Mundial da Propiedade Industrial. Aquí podedes observar as principais empresas que teñen na actualidade a intelixencia artificial no seu poder. Cítovos algúns: IBM, Microsoft, Toshiba, empresas principalmente de Estados Unidos, Xapón e Corea. Se non limitamos o desenvolvemento destas empresas, serán as únicas que acadarán o poder. E como ben dixo Putin, o país que teña o poder da enerxía nuclear da intelixencia artificial será o que teña o poder do mundo. Si? Querer intervenir en algo que aún no ha sucedido no es una falacia? Encántame a súa pregunta. Precisamente, nós estamos a defender que hai que limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial para que non sucedan estas cosas, porque se sucederían non o poderíamos explicar, xa que xa non estaríamos aquí. Ben, prosigo co voso argumento de segundo argumento, que é o de regular uso. Non é nin suficiente nin eficiente. Creo que prestedes atención á seguinte gráfica que os vou ensenar. Coñecedes unha intelixencia artificial que se está a usar actualmente nos xuizos en Estados Unidos? Vou explicar. Na seguinte gráfica de ProPublica podemos observar o que fai esta intelixencia artificial. Determina con algoritmos que non son públicos se unha persoa é máis propensa a cometer un crimen que outra. Ben, aquí podemos observar as persoas de raza negra e aquí as persoas de raza branca. O número 1 é a menor tasa de cometer un crimen, mentras que o número 10 é a maior. Ben, a intelixencia artificial considera que as persoas de raza negra son máis propensas a cometer os crimes, como observamos aquí. E non só as persoas de raza negra, senón tamén os inmigrantes, os estranxeiros e os sudamericanos. Limitando o uso disto non chegaríamos a nada. Temos que limitar o desenvolvemento das intelixencias artificiais que son perxudiciais para nós. Ben, se non vos chega este exemplo, vouvos amosar outro moitísimo máis claro, que é un caso de un psicólogo que está a exercer como intelixencia artificial. Esta é a nova que foi recollida por Infobae, no que os psicólogos afirman que esta intelixencia artificial, que recibiu 78 millóns de mensaxes neste menos de mesmo ano, está a dicirlle aos mozos que teñen enfermidades que realmente non teñen. Parécevos que non temos que limitar o desenvolvemento destas intelixencias artificiais e que xa non é o uso. Aunque limitásemos o uso, esta intelixencia artificial que non ten, que está pensada para un bo uso, pois non chegaríamos a nada. Temos que limitar o desenvolvemento para diferenciar o que é bo e o que é malo. Porque nós non queremos que desperdiciar os beneficios que ten a IA. Precisamente, queremos limitar os malos co seu desenvolvemento. Para finalizar, lémbrovos os nosos tres argumentos. Un primeiro legal, no que declaramos a importancia de impor leis para protexernos. Un segundo de protección, no que recalcamos todos os perigos que ten e terá a intelixencia artificial. E por último, o noso argumento de deshumanización, no que afirmamos que a intelixencia artificial acabará por suporse a nós. Queren vostedes levarnos á nosa desaparición? Nós creemos que é mellor previr que curar. Moitas grazas. Sigo manteniendo eso. No quiero evidencia de que esto vaya a suceder. Voy a sacarlo todo. Sácalo todo. Nacemos y desde nuestros inicios nuestros padres nos cogen de las mejillas y nos dicen: crece, desarróllate, utiliza tu gran cualidad. Nosotros tenemos el miedo, que es nuestro impedimento. Nosotros nos recomiendan utilizar la cabeza y descubrir nuestros límites. Entonces, debemos coger a la inteligencia artificial de las mejillas y decirle: para, deja de desarrollarte, deja de crecer. Simplemente por una cualidad que es súper distinta a la nuestra, pues claro que no. Me llamo Mara Rivera y vengo a defender de que no debemos limitar el desarrollo de la inteligencia artificial. Voy a comenzar refutando sus argumentos. Y con eso voy a introducir uno de los míos. Ustedes dicen que lo de la identidad, la privacidad y sobre las reglas. Vamos a ver, privacidad e identidad. Hablemos de dos barrios. Un barrio con inteligencia artificial y otro barrio totalmente limitado. Dime. Respecto ao vosso primeiro argumento sobre no que falabades do libre desarrollo dos países, respecto a por El tercero. Sí, bueno, sí. Por que creen que este merece a pena cando ocorren todos os casos como, por exemplo, o que mencionamos antes, por exemplo, do dron? Merece a pena o desarrollo cando ocorren todos estos casos? Podes reformular a pregunta, Sí. por favor? Respecto ao voso terceiro argumento, no que falabades de que o do libre desarrollo, por que credes que este merece a pena cando ocorren casos como os que falábamos antes, dos perigos que poderían sufrir, por exemplo, un operador? Con esto me ayudarás a introducir mi segundo argumento. Te responderé a la pregunta. Por ahora voy a continuar con el barrio de la IA. Tenemos entonces sistemas automáticos de alumbrado, tenemos vigilancia de detectar siniestros civiles, tenemos semáforos inteligentes. Sabemos que un barrio limitado, el otro, el que no tiene inteligencia artificial, tendrá los gastos de los españoles de 950 millones de euros anuales. por gasto público. Y tenemos también los 1.012 accidentes anuales que los casos incrementan. Es decir, no es privacidad. No es privacidad. Y también tenemos un refutamiento sobre la privacidad de que tú puedes elegir con quién tener privacidad o no. Por ejemplo, Viasec, que es una empresa privada que ofrece este tipo de protección en calles y en tu casa, con inteligencia artificial. Al final, decidimos cómo usarla, porque somos nosotros quien tenemos el control de la inteligencia artificial. Dime. Parécevos entón seguridade e privacidade que o 52% das organizacións prevé un aumento dos ciberataques mediante a intelixencia artificial? Podes repetir? Parécevos entón privacidade que o 52% das organizacións prevé un aumento das ciberataques mediante a intelixencia artificial? Con esto me voy a iniciar mi argumento de uso para responder también la pregunta de tu compañera. Nosotros hablamos de ciberataques. Nosotros debemos averiguar quién tiene este ciberataque y a eso proponer una ley para aplicarla. Es decir, apliquemos una ley a estas personas que causan daños. Apliquemos una ley a esas personas que crean ese tipo de imágenes de inteligencia artificial. La ciberseguridad puede ser ayudada también por inteligencia artificial. Todos lo sabemos, al igual con este ejemplo de los barrios. Con esto quiero continuar con una IA eficiente y una IA precisa. Hablamos de una IA eficiente porque más de un 46% de las empresas utilizan inteligencia artificial. Y con esto sabemos que el argumento de economía en donde decís que hay un peligro de la economía y de la democracia no es así. Es decir, si más de un 46% de personas utilizan y de empresas utilizan inteligencia artificial, necesitamos la inteligencia artificial. Hablemos entonces ahora de los empleos. Decís que va a haber una reducción de empleos enormes. Las empresas, un 8% de las empresas han aumentado sus empleos con inteligencia artificial, mientras que solo un 2% la han reducido. Por último, quiero terminar explicando lo que queremos decir con el argumento de uso. Hablemos de un hacha. Nosotros tenemos un hacha y con eso tenemos que aplicarle leyes al uso que se le da a esa hacha. Si lo utilizamos mal, una ley, para que después de eso se vaya a la cárcel o se proponga algo para que que vayan a la cárcel o cosas así. Después, también queremos decir que por esto no tenemos que parar el desarrollo de la inteligencia artificial, porque debemos regular su uso, no la inteligencia artificial. Ella no tiene culpa. Muchas gracias. Cando empezas doulle, así non perdes nin un segundo. Moitas grazas por darme a oportunidade de dar a coñecer o meu testemuño acerca desta situación tan tráxica. Debido á IA, perdín ao meu esposo e a miña querida filla. Creo que tras 15 anos de guerra, podo afirmar que abrimos demasiado rápido e con demasiada inconsciencia a porta a este gran cambio. Eu non quero morrer. Bo día, son Alba, a encargada da segunda quenda de refutación, e xunto ás miñas compañeiras Julia, Lucía e Claudia, defendemos con total rotundidade sí, os estados sí deben limitar o desenvolvemento da IA. E o facemos baseándonos, como xa me dixeron as miñas compañeiras, en tres sólidos argumentos. Un primeiro legal, un segundo de protección e un terceiro de deshumanización. Comezarei a miña quenda de refutación refutando para empezar a tese do grupo contrario, posteriormente os argumentos e rematarei facendo un pequeno resumo e afianzando os nosos. Empezarei falando sobre a vosa tese, a cal di que a limitación pecha portas de golpe, pero é o que ten que facer. Ten que pechar as portas ás cousas malas e abrir as portas ás cousas boas, porque ese é o deber da limitación e o defendemos cos nosos argumentos legal e de protección. Sí, dígame. Crees que la limitación frenaría la innovación? Non, a limitación das malas cousas e o desenvolvemento das boas cousas. Eso é o que nós defendemos. Comezarei, ademais, falando do seu exordio no cal están a decir do medo que temos os seres humanos á innovación. Sí, estou de acordo con vos, é algo que temos, pero é algo natural noso, porque é o descoñecido. Aí é algo descoñecido, así que temos que limitar as súas partes boas e potenciar o seu desenvolvemento para aprender das súas cousas tamén boas. Comezarei falando agora do voso primeiro argumento, o argumento de innovación, o cal decíades que os países non tiñan que limitar as empresas. Vamos a ver. Se un país non limita a empresa, esa empresa acabará por tomar o control do mercado. Sabedes que é iso, señoras e señores? Oligopolio. Un modelo de mercado no que soamente un par de empresas o controlan todo. Se non lle ponemos ningunha clase de limitación ás empresas, ese é o modelo de sociedade co que acabaremos. Queredes vos esa clase de modelo? Porque nós definitivamente non, e o defendemos co noso argumento legal, como xa mostrou a miña compañeira Lucía. Agora, falando do voso segundo argumento, o tema do uso, o uso non é o punto do debate. Se queredes mañán tomámonos un café e posteriormente debatimos sobre iso. Pero nós agora estamos a falar do desenvolvemento, porque a IA ten riscos, ten moitos riscos, señoras e señores. Este titular. La Fiscalía de Barcelona investiga fotos sexuales de menores manipuladas con inteligencia artificial. E hai máis, señoras e señores, hai máis. O caso de Almendralejo, o infame caso de Almendralejo. Iso é o que fan as IAs, señoras e señores. Seguimos. E vouches explicar, ademais, xa que estades a falar do uso, que como xa ben dixen, non é o tema do debate, pero vou falar eu tamén, de paso diso. O uso non sempre é o problema. Ás veces a IA é o problema. Voulle dar un caso similar ao que comentou a miña compañeira Lucía. Atendede esto, por favor. Amazon. Amazon empregaba un algoritmo para decidir que traballadores que entregaban un currículum eran aptos para un posto de traballo ou non. Este algoritmo baseábase en todos os traballadores actuais da empresa e como había máis traballadores homes que mulleres, sabedes que estaba a dicir ese algoritmo? Que as mulleres non eran aptas para traballar. O problema non é do uso, é do desenvolvemento. E de novo co voso terceiro argumento, argumento de desequilibrio, falabades de empregar a intelixencia artificial no militar. No militar! No militar! É que é simplemente incrible. O caso do dron. O caso do dron. Por favor. Un robot militar rebélase e mata ao seu operador nunha simulación. Xa non estamos falando de desnudos, estamos falando de vidas humanas perdidas por mor da intelixencia artificial. E vos queredes meter a intelixencia artificial no bélico. Non me fagades rir. Agora imos rematar cun pequeno resumo dos nosos tres argumentos. Un primeiro legal, un segundo de protección e un último de deshumanización. No noso argumento legal defendemos a necesidade do Estado e a capacidade que ten o Estado de poñer leis para regular a intelixencia artificial. Esta é unha gráfica da Universidade de Stanford. Leis de intelixencia artificial é posible, pode facerse e debe facerse. Os Estados sí deben limitar o desenvolvemento da IA, o defendemos tamén co noso argumento de protección, no cal mostramos casos reais de riscos que ten a IA. E por último, co noso argumento de deshumanización, estamos en contra desto. O vedes ben? Defendedes isto. Isto é o que a vosa postura defende e nós dicimos non, estamos en contra deso. De novo, lémbrolles a nosa tese, é mellor previr que curar. Moitas grazas pola quenda de intervención. ¿Saben? Esto de la globalización mundial en los últimos años ha cambiado mucho la forma en la que funciona el mundo contemporáneo. De la misma forma que se mencionó, Cosas como la inteligencia artificial han afectado mucho en diversos sectores, ya sean sanidad, educación. Ahora bien, mencionemos que la inteligencia artificial podría traer numerosos beneficios. Sin embargo, lo que ustedes proponen, no solo de limitarla, sino incluso de regularla, no solo cerraría puertas a supuestos a los que aún no hemos llegado, pero además sería también una interferencia en la libertad del ciudadano, de la misma forma que menciona en este caso el artículo 38 de la Constitución española, que vela por la libertad de empresa con respecto a la economía de mercado y la productividad. Con respecto a esto, quiero hacer un paréntesis. Nosotros en ningún momento defendemos que no se deba regular la inteligencia artificial con todo aquello que ello conlleva, que no se deba limitar. Nosotros lo que defendemos es que debemos emplear su máximo potencial como lo que es una herramienta que los humanos deberemos utilizar para nuestros propios propósitos, nunca como una sustitución. Porque en este caso la inteligencia artificial nunca podrá sustituir a un humano, porque su uso siempre deberá estar a cargo de uno. Dicho esto, soy Daniel Fernández y aquí está nuestro argumento sociopolítico basado en el desequilibrio global. Por que di que a IA nunca poderá superpoñerse ao ser humano tendo en conta que xa pode facer traballos que facemos nós? Tengamos en cuenta que, como mencionó antes mi compañera, de la misma forma que mencionó antes mi compañera, bajo un estudio del que tenemos evidencia, las pérdidas con respecto a la creación de empleos en base a la inteligencia artificial no son sino positivas para nuestro caso. En este caso, avanzar con la inteligencia artificial no solo crearía empleos, sino que sería una gran oportunidad, teniendo en cuenta este 8% de empleos nuevos generados en base a la inteligencia artificial y este 2% de pérdidas. Pode vostede citar en evidencia o número exacto de todos os postos de traballo que se van a crear con IA? Actualmente no. Igualmente constamos de evidencias que pueden respaldar nuestros argumentos. Por otra parte, tengamos en cuenta que según el último informe del Ministerio de Universidades del Gobierno de España, en la rama de ingeniería, que es la rama mayormente involucrada con la inteligencia artificial, solo el 18,5% de grados universitarios corresponden a esto, lo que indica que actualmente no tenemos, lo que indica que actualmente lo que nosotros defendemos no solo es algo positivo, no solo es algo que está funcionando, no solo es algo que puede aportar, no solo es algo que pueda aportar de forma positiva a la humanidad, sino que respalda completamente que nuestra postura en contra de estas limitaciones es concretamente algo positivo y algo a lo que debemos aspirar. Por otra parte, tengamos en cuenta lo que mencionaron. Tengamos en cuenta que nunca, en ningún momento de la humanidad se hizo ningún tratado en el que todos los estados llegaran a formar parte, ningún tratado en el que se involucraran todos los estados que mantuviera coherencia y vigencia. Respecto ao voso segundo argumento, o de regulación de uso, non creen que é máis eficaz limitar directamente o desenvolvemento para así aproveitar os beneficios e eliminar os riscos? No, porque precisamente con nuestro argumento de desequilibrio global tengamos en cuenta que aquel Estado que regule su propia inteligencia artificial, que limite su propio desarrollo, estará en una posición inferior con respecto a otros estados. Aquí, por ejemplo, tenemos la evidencia de lo que dijo Putin en el Foro Nacional de Proyección Profesional de Rusia, en el que dijo que quien domina la inteligencia artificial dominará el mundo, lo cual es una clara evidencia de que hay muchos estados que no están dispuestos a regular sus inteligencias artificiales y que están intentando llegar a la cabeza de esta nueva carrera digital, lo que indica que regular la inteligencia artificial, que limitarla, no sería sino una desventaja para aquellos estados que intentaran llevar a cabo estas medidas. A fin de cuentas, quiero recordarles nuestra tesis. Limitar, en este caso, regular la inteligencia artificial, intervenir en su desarrollo, cierra puertas. Nosotros no solo nos estaríamos condenando a nivel de innovación en muchos sectores, también nos estaríamos condenando en otros sectores, como el económico. Tengamos en cuenta que aquellos países que no limiten su inteligencia artificial tendrán más ventajas a la hora, por ejemplo, del sector económico. Y tengamos en cuenta que basados en este sector, los estados democráticos en los que se promueve esta inteligencia artificial, la mayoría de personas, la mayoría de ciudadanos intentarían estar en el estado en el que mayores herramientas tuvieran para tanto sus emprendimientos como para beneficio. Y la inteligencia artificial, como hemos dicho, es una herramienta, nunca una sustitución. Y esta herramienta, que es lo más útil que la raza humana ha llegado a descubrir, no es sino algo que debemos aprovechar, no es algo a lo que debemos tener miedo, es algo a lo que debemos aprovechar como el gran recurso que es. Por otra parte, tengamos en cuenta otras condenas, como por ejemplo que estaríamos limitándonos a nivel defensivo. Tengamos en cuenta que no por los peligros, no por los usos incorrectos que se le dan a las armas se han limitado, sino más bien lo que se ha hecho es crear leyes que penalizan sus usos incorrectos. Nosotros proponemos hacer lo mismo con la inteligencia artificial, nunca limitar y restringir su desarrollo, sino su uso. Muchas gracias. nada más listo que ella. Por tanto, no tengamos miedo a la inteligencia artificial, no tengamos miedo al desarrollo y, por tanto, no tengamos miedo a nuestra mejor herramienta. Buenos días, soy Mateo y vengo a presentar la postura plenamente en contra de que los estados limiten la inteligencia artificial. Fuisteis un buen rival, pero lo cierto es que no os podemos dar la razón porque las evidencias aportadas apoyan los argumentos que nosotros defendimos a lo largo de este debate, y es que los estados no deben limitar el desarrollo de la inteligencia artificial. Haciendo un resumen de los argumentos que manejasteis, diré, en cuanto a vuestro primer argumento, legal, vosotros proponéis reglas para regular vacíos legales, como los deepfakes. A lo que nosotros explicamos que regular su uso es la respuesta correcta y debemos penar el mal uso de la IA. En cuanto a vuestro argumento 2, protección, nos presentáis los peligros que tendrá la IA por la posible deshumanización. Nosotros os sacamos de vuestro error diciéndoos que somos nosotros, los humanos, los que controlamos nuestras herramientas. En este caso, la IA es nuestra herramienta. Por último, en vuestro argumento 3, deshumanización, nos proponéis un futuro distópico y nosotros os expusimos que sí, utilizáis una falacia y no una evidencia de pleno peso. Por otra parte, nosotros defendemos que la inteligencia artificial es una herramienta que debemos utilizar, y vosotros proponéis una total sustitución de los seres humanos por la inteligencia artificial. Por otro lado, os preguntamos que cuál era vuestra evidencia con respecto a prevenir, y vuestra respuesta no estuvo acertada. Siguiendo con esto y utilizando argumentos sólidos basados en datos actuales, nosotros defendimos que los estados no deben limitar el desarrollo de la inteligencia artificial mediante tres argumentos. Un primer argumento de precisión y eficacia, como expuso mi compañera Mara. ¿Creen que el barrio que no limita la inteligencia artificial no se quedará en la cola respecto a los que sí lo hacen? Hemos visto que sí. Un segundo argumento, el uso de la IA, donde recordamos que la IA es una herramienta y los seres humanos controlamos nuestras herramientas. Y por último, un tercer argumento sociopolítico con el que vimos el miedo que pueden sentir algunas personas con el desarrollo de estas tecnologías. Nos preguntasteis si no incrementarían los ciberataques con inteligencia artificial. Y mi compañera, muy acertadamente, os respondió que lo correcto es aplicar leyes para estos comportamientos y recordar que la IA también puede ayudar a prevenir los ciberataques. Con nuestras evidencias dejamos claros que los beneficios que nos ofrece la IA son mucho mayores que los perjuicios y que, por tanto, limitar el uso de las IA sería limitar los avances en muchos campos, como educación, tecnología y mismamente en medicina, para tratar muchas enfermedades. Sin la IA no hubiéramos superado el COVID-19. Esto dicho en palabras de Pablo Haya, director del Instituto de Ingeniería del Conocimiento, que nos dice que la IA es semejante al proceso de colonización del antiguo oeste, un territorio desconocido pero lleno de beneficios. Nosotros decimos que debemos aprovecharlos. Muchas gracias. Benvidos a este novo informativo. Hoxe estrénase a película The Creator, dirixida por Gareth Edwards, na que robots e humanos enfróntanse por conseguir a arma máis valiosa, un robot con apariencia de nena. Só controlando a moza, os humanos lograrán sobrevivir. Estamos a falar dunha película que non deixa de ser ficción, mais que pasaría se esta fantasía se convertese en realidade? Nós respondemos esta pregunta coa nosa tese. É mellor previr que curar. Bo día, chámome Claudia e xunto ás miñas compañeiras Julia, Lucía e Alba representamos ao Colexio La Salle 2 neste debate. E fronte á pregunta plantexada, nós respondemos cun rotundo si. Os estados si deben limitar o desenvolvemento de intelixencia artificial. Con isto, presentamos a nosa tese: é mellor previr que curar. Gustaríame antes de nada agradecer a participación do equipo contrincante e a organización deste debate. Vou facer agora un breve resumo do que se debatiu o día de hoxe. Comezo coa vosa tese. As limitacións pechan as portas de súpero. Como ben dixo a miña compañeira Alba, hai que pechar as portas ás cousas malas e non abrir as portas ás cousas boas. Con isto a vosa tese queda totalmente refutada. Prosigo co voso exordio no que falades de que a intelixencia humana non se poderá nunca sobrepasar. Mais, como ben dixo a miña compañeira Lucía, Co noso argumento de deshumanización xa estamos refutando o voso exordio, xa que dicimos que a IA sí que nos vai superar e poñemos exemplos claros como, por exemplo, os empregos que serán sustituídos pola intelixencia artificial. Ademais, o meu equipo fixo algunhas preguntas concretas e nos momentos precisos, como por exemplo, é seguridade o aumento dos ciberataques debido á IA? O noso equipo non recibiu unha resposta clara con respecto a esta pregunta. Prosigo co voso segundo argumento, regulación do uso. Neste a miña compañeira Lucía eliminouno completamente dicindo que é insuficiente limitar simplemente o uso, que necesitamos limitar tamén o seu desenvolvemento e para isto aportou varias evidencias, como por exemplo esta dos xuizos sesgados de fonte ProPublica, na que explica que a intelixencia artificial xa está desenvolvida con estos prexuizos raciales. E ademais tamén poñía outro exemplo, como por exemplo este no que unha aplicación dá diagnósticos falsos aos xóvenes. Bueno, gustaríame, antes de rematar, resumir os nosos tres consolidados argumentos. Un primeiro legal, un segundo de protección e un terceiro de deshumanización. Como xa puidestes ver, o noso exordio está sacado da ficción de Creator. Todo o que relatamos é impactante e séntese moi lonxe, verdade? Pois non se enganen e falen con todas as palabras a defender a súa postura. Esta realidade está máis cerca que nunca se non limitamos o desenvolvemento da intelixencia artificial. Ou é que queredes un futuro como este? Nós, definitivamente non, mais o equipo contrario aínda plantexa algunhas dúbidas. Moitas grazas. Pois moitas grazas aos dous equipos. Vémonos agora fora nun momentiño para... Se queredes na recepción, na zona de. cando eso, se vos parece, vou facendo a presentación. Bos días a todos e a todas. Benvidos a esta fase clasificatoria do Parlamento Xove na categoría de Bacharelato, un torneo que organiza a Consellería de Política Social e Xuventude da Xunta de Galicia. O meu nome é Xoel Rodríguez e xunto coas miñas compañeiras Lidia Lareo e Lara Caeiro imos ser os encargados de xulgar este encontro. Xa sabedes como vai, así que o que vos pido agora é que vos acerquedes unha persoa ao atril para facer o sorteo. En contra. A favor. Perfecto. Moitas gracias. Entón, o IES Francisco Asorey de Cambados vai defender a postura a favor e o Colexio Lar a postura en contra. Recórdovos tamén a pregunta do debate, sobre todo para xente do público, que é: os estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial? Sen máis que engadir, moita sorte aos dous equipos e comeza a postura a favor cando queirades. Por favor, o mando. O mando... Aí está. Comproba se vai por visto. Prometeo era un tipo. Espera, danos un segundiño para colocar esto. Perdón. Prometeo era un titán da antigüedade clásica que roboulle o lume aos deuses para dársello aos humanos e desafiounos. Esto enfadou totalmente a Zeus, polo que castigouno eternamente encadeándoo a unha pedra e que unha águia pola noite fora e coméralle o fígado. E como era inmortal, este rexenerábase e era un castigo que durou toda unha eternidade. Bos días, eu son Lucía de la Paz Grande e veño do Instituto IES Francisco Asorey de Cambados e xunto aos meus compañeiros Héctor, Anxo e Diego vamos a poñernos totalmente a favor de que os estados deben limitar o desarrollo da intelixencia artificial. A intelixencia artificial é como un relámpago na noite que pode causar temores e pode causar maravillas. Os gobernos álzanse como guardiáns e sopesan o poder e a seguridade. Vale. Deben as máquinas ser controladas? Deben os algoritmos estar limitados por leis humanas? Frear o acto de limitar a intelixencia artificial é un acto de prudencia e un freo á súa potencia. Serán os algoritmos os nosos aliados ou os nosos verdugos? Repetindo a nosa tese de que os estados teñen o deber político e moral de limitar a intelixencia artificial, considero que debemos aclarar algúns conceptos nesta frase. Por Estado entendemos aos gobernos e todo o aparato de institucións dun país. Nós falaremos indistintamente de en plural ou en singular, Estado ou Estados. E, por outra parte, por intelixencia artificial recollemos o que di a páxina web de IBM, unha empresa que define a intelixencia artificial como un campo que combina a informática e sólidos conxuntos de datos para permitir a resolución de problemas. Ahora vamos referirnos a intelixencia artificial pola súa abreviatura IA. Así pois, pasamos aos nosos tres sólidos argumentos. O primeiro é un argumento social político, o segundo un argumento histórico e o terceiro un argumento económico. O primeiro é o argumento moral ou sociopolítico que se remonta atrás de que a teoría de Marx de loita das clases sempre existiu e sempre hubo a clase dominante e dominada. Actualmente está habendo un desarrollo do sector cuaternario moi grande. Que pode influir en como nós vamos buscar a nosa información e na opinión pública, o que pode poñer en risco a nosa democracia. O noso segundo argumento é o argumento histórico, no que ao largo do tempo a tecnoloxía avanzou rapidamente, como pode ser o exemplo da industria farmacéutica ou a industria nuclear. O Estado tivo que tomar limitacións que foron moi favorables a estas. E polo terceiro temos o argumento histórico, que como actualmente o sector cuaternario está avanzando moi rápido, pois vai influir na estructura económica, o que vai cambiar por completo a superestructura cultural, política e de leyes. Así pois, repetindo a nosa tesis, os estados teñen o deber político e moral de limitar o desarrollo da intelixencia artificial cos nosos argumentos moral o sociopolítico, argumento histórico e argumento económico. Así que, a min, polo tanto, solo me queda facer unha pregunta. Acaso seremos nós os novos Prometeos? Moitas gracias. Pois moitas grazas a ti, Lucía, pola túa intervención. Imos agora coa exposición inicial do equipo LAR. De tempo como 9:33. 1480. Mi nombre es Cristóbal Colón, un hombre de grandes ideas, limitado por una sociedad estancada que no me deja estar vela. Buenos días, mi nombre es Stephanie Dávila y junto a mi equipo formado por Noa Piñeiro, Alejandra Montañer y Adriana Cons, venimos a dar respuesta a la pregunta formulada en este debate. Los estados deben tomar medidas para limitar el desarrollo de la inteligencia artificial, a la cual nosotros solo vemos una respuesta posible. Como defendemos con nuestra tesis, limitar el presente no es la solución del futuro. Para basar nuestra postura, nos hemos defendido con tres argumentos un argumento pedagógico, uno de potencial y uno último de progreso. Entendemos inteligencia artificial como la disciplina científica que se ocupa de crear programas informáticos que ejecutan operaciones comparables a las que realiza la mente humana, como el aprendizaje o el razonamiento lógico, tal y como define la Real Academia Española. En primer lugar, nos ceñiremos al argumento pedagógico. Cuando un niño se corta con un cuchillo, la solución no es prohibir cualquier objeto cortante, sino explicarle cómo hacerlo bien. De manera igual pasa con las inteligencias artificiales. Un uso inapropiado de un grupo de personas no significa que éste se deba ver limitado. Limitar el desarrollo ahora no va a cambiar nada. Es una solución cobarde que no afronta el problema tal como lo tenemos. En lugar de limitar su desarrollo, debemos centrarnos en promover una cultura de uso responsable de la inteligencia artificial y en desarrollar marcos éticos que guíen su implementación y aplicación. El catedrático de la Universidad de Coruña, Francisco Javier Bellas, explica cómo ante el desarrollo de las inteligencias artificiales, la mejor solución es educar. Además, sabemos que estos riesgos de los que se hablan son generados por el mismo estancamiento del desarrollo, es decir, limitarlo no va a solucionar nada. Por eso, hablamos de esto en nuestro argumento de potencial. La falta de avance y progreso va a llevarnos a una sociedad regastada. En un equipo de conjunto de Microsoft Research en Asia, junto a la Universidad de Pekín, ha desvelado una técnica que permite a los modelos de lenguaje grandes aprender de sus errores en problemas matemáticos, igual que lo hacen los humanos. Esto se denominó lema, Learning from Mistakes. Se inspira en cómo lo hacemos nosotros. Cuando una persona tiene un fallo en un problema matemático, corregir y analizarlo mejora su eficacia. Y de manera similar, lema imparte la capacidad de autocorrección a la inteligencia artificial. Los riesgos se ven mitigados porque la inteligencia artificial es la clave para el desarrollo. Finalmente, nos apoyamos en un argumento de progreso. El ser humano está determinado para desarrollarse. En el pasado, no solo desarrollábamos nuestra forma biológica, sino también nuestro contexto. Al limitar el desarrollo de la inteligencia artificial, no solo estamos limitando la evolución, sino también el bienestar potencial. Sabemos que la inteligencia artificial es una herramienta que se usa en absolutamente todos los ámbitos. Por ejemplo, en la medicina. Con la implementación de esta tecnología, los profesionales del cuidado de la salud. Han podido resolver problemas complejos en un mínimo de tiempo, mientras que sin ella su abordaje sería lento, difícil y mucho más ineficaz. Así lo explica el estudio del artículo del desarrollo de la computación y su influencia en la medicina de Enrique Freire, licenciado en medicina. Finalmente, con nuestra postura expuesta, recordarles nuestra tesis. Limitar el presente no es la solución del futuro. Y nuestros tres argumentos: pedagógico, potencial y progreso. 1481. Creo que es hora de que el mundo conozca mis ideas. Nunca se llega tan lejos como cuando no sabes hacia dónde te diriges. Muchas gracias. Moitas grazas a ti, Estefani, pola túa intervención. Imos agora coa refutación do equipo a favor. Bueno, imagínense una ciudad llena de coches, llena de tráfico y sin ningún cuerpo policial que esté dispuesto a regular por dónde pasan estos coches. Es decir, serían un conjunto de automóviles que viajan sin rumbo alguno, sin nada que los limite, sin nada que los dirija, ¿no? Entonces, en el contexto de las inteligencias artificiales, estas inteligencias artificiales serían como los automóviles, que necesitan ser guiados. ¿Guiados por quién? Por el cuerpo de policía, el Estado, los Estados. Bien, nosotros nos identificamos con la postura completamente a favor de que los Estados deberían limitar el desenvolvimiento de la inteligencia artificial. Bien, nuestra tesis es que los Estados tienen el deber moral y político de limitar la inteligencia artificial. Bien. Para ello nos vamos a apoyar en tres argumentos. El argumento moral, el argumento histórico y el argumento económico. Bien, ellas han expuesto su postura en contra, pero defendiendo que sí que debemos pues establecer una serie de límites, lo cual es incluso contradictorio, ¿no? Entonces, por ejemplo, en su argumento de progreso han defendido la limitación en campos como la medicina. Y bueno, atendiendo a nuestro argumento histórico, el Estado ha demostrado ser el organismo más capaz para establecer límites frente a nuevos problemas y nuevas tecnologías, como por ejemplo en este mismo ámbito que ellas mencionan, el ámbito de la medicina, el ámbito farmacéutico. Pues distintas agencias gubernamentales, como por ejemplo las del Gobierno de España, son las encargadas de limitar que los fármacos estén en uso y sean primero comprobados en humanos antes de poder llegar a la venta en farmacias, por ejemplo. Otro ejemplo de la buena eficacia del Estado a lo largo de la historia ha sido con el ejemplo de la energía nuclear, ¿no? Todos conocemos las bombas atómicas que se tiraron sobre Hiroshima y Nagasaki, dos ciudades en Japón, pero que posteriormente, con agencias como por ejemplo el Organismo Internacional de la Energía Atómica, se ha ayudado y se ha podido controlar el desarrollo y la investigación de esta energía nuclear para limitar su uso y que no se pueda utilizar de esta forma, por ejemplo. Y adelante. Respecto a su ejemplo de los policías, ¿no cree que es mejor que se eduque a la gente antes de que tener que imponer a personas? Sí, siempre es necesaria una educación, pero con esta educación no todo el mundo es capaz de llegar a lo mismo. Entonces siempre es necesario un organismo superior que pueda controlar y que pueda guiar, sobre todo guiar, pues por ejemplo a estos automóviles o a la inteligencia artificial en nuestro contexto. Bien, Como segundo argumento, que los pusimos de primero, pero ya que introduje el histórico, voy a hablar ahora mismo del argumento moral. En el argumento moral, nosotros defendemos que, respecto a la revolución técnico-científica que está habiendo en la actualidad y un auge del sector cuaternario, que es el sector de la información y de la investigación, pues en obras como la obra de Pedro Baños, aquí detrás, La encrucijada mundial, por ejemplo, sumado esto a las características de la posmodernidad, que son, por ejemplo, el auge de las masas, la infantilización social o la globalización, pues esto da que la inteligencia artificial supone una amenaza sin precedentes y un control, un sistema de control de la opinión pública, basada, además, en los intereses privados del Estado. Adelante. ¿No es más prudente abordar los problemas de la IA mediante la mejora de su comprensión y un uso responsable? Vamos a ver, nosotros sí que es importante educar a la gente y concienciarla acerca de la IA, pero nosotros defendemos que es el Estado quien debería tomar estas medidas. ¿Por qué? Porque ha demostrado a lo largo de la historia ser el ejemplo del organismo que mejor regula, pues lo podemos ver actualmente en distintos ámbitos, como por ejemplo el ámbito de las telecomunicaciones, el ámbito de la alimentación, cualquier tipo de ámbito, el Estado es quien da este ejemplo de regulación. Bien, entonces continúo con el argumento moral. En este argumento moral, además, se produciría un cambio estructural en el modo de producción, atendiendo al pensamiento marxista, ¿no? Y esto generaría una serie de contradicciones. Por último, tenemos el argumento económico. En este argumento económico, básicamente, se defiende que debemos mantener también el status quo actual porque la cuaternarización presente en auge supone unos peligros. Y me gustaría acabar con una cita de Albert Einstein, que es que la tecnología es como un cuchillo. Puedes apuñalar a alguien por la espalda o puedes usarla para cortar pan. Gracias. Héctor, moitas grazas pola túa intervención. Imos agora coa refutación do equipo en contra. ...1482. Me presento, rey Juan II de Portugal. Por la corte de mi reino, qué pregunta tan insólita y desconcertante. Colón se hace llamar. Pretende llegar al este por el oeste. Madre mía. Bueno, me meditaré mi respuesta. Buenas tardes, estimado público, jurado y compañeros del equipo contrario. Mi nombre es Alejandra Montenegro y posicionándome totalmente en contra de la pregunta formulada, me gustaría comenzar esta refutación mencionando ciertos aspectos de la presentación del equipo contrario, comenzando por su tesis. Ustedes establecen que los estados tienen el poder de limitar estas tecnologías. Pero, señores, les recuerdo, artículo 20, 1b de la Constitución de Artículos. El ejercicio de estados de derechos no puede restringirse mediante ningún tipo de censura. Y estos derechos son la producción y creación literaria, artística, científica y tecnológica, metiendo de esta manera las inteligencias artificiales. En su segundo argumento nos hablan de la tecnología avanzando rápidamente. Pero como afirma el estudio, la disrupción tecnológica ya está aquí, como afecta a las personas de los gobiernos de Ignacio Torre. El ciclo de la vida de las tecnologías tiene 5 pasos. Lanzamiento, pico de expectativas, abismo de desilusión, consolación y meta de productividad. Déjenme afirmarles que, como afirma este estudio, las IA ya están en su meta de productividad. Tenemos avance en tecnología, avance en economía, avance en educación y en todos los sectores que ayudan a nuestra sociedad. Y también me gustaría aclarar que cuando hablamos de un límite, hablamos de un límite en el uso. Nunca debemos estancar nuestra sociedad. En cuanto a su tercer argumento, hablan de economía. Bueno, permítanme enseñarles esta gráfica. Accenture and Frontier Economics. Azul claro es el potencial de la economía del PIB, bueno, es el aumento del PIB mundial en la economía sin la influencia de inteligencias artificiales. En azul lo sería si estas inteligencias artificiales continuasen, si avanzásemos y progresásemos en el ámbito económico con estas. Y, bueno, recordarles que es el uso y no es la solución limitar. Ya con los argumentos del equipo contrario refutados, permíteme proceder a desarrollar nuestra línea argumental, comenzando por nuestra tesis. Limitar el presente no es la solución del futuro. Ahora, nuestro primer argumento, un argumento pedagógico, ¿sí? Sí, con respecto al argumento pedagógico, enseñar implica una relación de poder. En este sentido, educar es limitar. La pregunta mía sería, ¿cómo podríais educar sin limitar? La educación supone una limitación. Por supuesto que no. ¿Quién dice que la educación tiene límites? Educar, como dice Nelson Mandela, es el arma más potente para cambiar el mundo. Perdón. Bueno, ahora para continuar con nuestro argumento pedagógico, ¿podemos permitir que el mal uso de una herramienta estanque nuestra sociedad? Como explica la doctora Melissa Jausse, filósofa de la Universidad de Pruiba. Los efectos causados por la IA son por un buen o el mal uso de una persona, así como de las regulaciones y de las intenciones de quienes las programan, ¿sí? Vosotros decís que limitar las IAs supone frenar el potencial humano, pero nosotros opinamos que si las IAs no son limitadas, el potencial humano será irrelevante, pues las IAs harán lo que nosotros hacemos a día de hoy. ¿Qué opináis al respecto? Porque están pensando de esta herramienta como una desventaja. Es una herramienta que nos ayuda en todos los sectores que tenemos, económico, educación, ciencia, medicina, todo lo que nos ayuda en una sociedad. Ahora, me gustaría pasar a nuestro argumento de potencial. Limitar el desarrollo no soluciona ninguno de los problemas que tenemos ahora, sino que crea un bucle en las premisas actuales de la inteligencia artificial. Porque desarrollar es la solución, y este desarrollo, permítame decirles que ya se está dando. Omar Flores, investigador en las inteligencias artificiales de la ética, está creando una ética en el algoritmo que permite reconocer rostros ocultando rasgos como son el género y la raza, creando así una moral igualitaria en el mundo matemático. Y ahora sí, nuestro tercer argumento, un argumento de progreso. La especie humana cada vez está más interconectada a estas herramientas y limitar su desarrollo no solo nos quitaría una herramienta fundamental, pero sino que limitaría el nuestro propio. Como afirma Fran Esteban, fundador y CEO de In Europe, esta herramienta nos ayuda en la medicina y en todos los ámbitos. Bueno, tras meditar mi respuesta con mis consejeros reales, debo decir que no. Colón, tu respuesta, mi respuesta a tu propuesta es que no, no vas a poder salir. Muchas gracias. Moitas grazas a ti, Alejandra, pola túa intervención. Imos agora coa refutación do equipo a favor. Hola a todos. Para comezar a miña intervención, gustaríame citar unha frase do autor romano Séneca que nos pode ilustrar. Dum inter homines sumus, colemus humanitatem. Mentres que somos e vivimos entre homes, temos que coidar da humanidade. Neste sentido, nós vamos a defender que a intelixencia artificial supón un atentado potencial contra a integridade individual e social. Temos un primeiro argumento, o noso argumento político-social. Neste sentido, este argumento tira abaixo o seu argumento pedagóxico, a educación é o sistema educativo dun determinado poder. A educación implica relacións de poder. A educación implica unha forma de limitación de algún xeito. Neste sentido, entendemos que ese argumento pedagóxico é unha forma de limitación. Ademais, debemos de ter en conta que a intelixencia artificial supón un cambio na estructura económica e o cambio na estructura económica supón tamén un cambio na superestructura, é dicir, o posible fin da democracia. E neste sentido, entendendo que a democracia é o mellor sistema de goberno, entendemos que debe ser defendida e amparada por todas as institucións. No noso segundo argumento, o argumento histórico, afirmamos a veracidade de dicir que o Estado ten a capacidade fáctica de regular e de intervir. O Estado demostrou ao longo da súa historia que de todos os instrumentos que posibles o que ten maior capacidade de intervir na realidade social, na realidade económica e na realidade fáctica dun determinado país, dun determinado Estado. Adiante a pregunta. Antes de limitar el desarrollo, ¿no sería más beneficioso promover una asimilación social A través de la educación? Bueno, o que pasa é que vos partides dunha idea do desarrollo que nós non compartimos en ningún sentido. Vos entendedes o desarrollo desde unha perspectiva dunha historia de progreso. Neste sentido, dende a teoría de marxista, a partir da loita de clases entendemos que ese progreso non ten por que ser sempre lineal, pode ser disruptivo. Neste sentido, entendemos que a intelixencia artificial, dependendo de como interveña na estructura económica e na superestructura, pode ser un bo desarrollo ou pode ser un mal desarrollo. A historia non vai sempre de xeito lineal no progreso, e entendemos que desde este punto de vista vos entendedes que a intelixencia artificial é algo bo, pero eso dependerá do seu emprego. E como se emprega a intelixencia artificial é un feito que impón un poder. Polo tanto, a educación, repito, depende sempre dunha relación de poder. Bueno, como estaba explicando, o tema no argumento histórico, defendemos que o Estado sí ten esa capacidade. E este argumento, polo tanto, baséase pois en institucións que xa existen, que poden axudarnos a regular. Bueno, e demóstrase isto pois en exemplos do século pasado, non? Con outras formas tecnolóxicas. Ustedes lo que están proponiendo en realidad no es limitar el uso, no el desarrollo de estas inteligencias artificiales. Bueno, nós o que entendemos é que o Estado ten que limitar o modo de producción e a inteligencia artificial tal como nos amosa o autor Radovan Repta no seu libro La civilización en la encrucijada. A partir dos anos 70 e 60 houbo un cambio cualitativo na estructura productiva, no modo de producción. En que consiste este cambio? A partir destos anos, e co nacemento do capitalismo monopolista, a tecnoloxía, concretamente a tecnoloxía de información, pasa a ser parte intrínseca da estructura de producción. E neste sentido, pode ser unha limitación. Creo que queda respondida a pregunta. Polo tanto, a ver. Perdón. Entonces van a basarse en un estudio, libro hecho antes de que siquiera existiese la inteligencia artificial. Bueno, o tema da intelixencia artificial é certo que tal como a coñecemos hoxe en día, non, aínda non existía nos anos 70 e 70, pero enmárcase nun movimento, nunha dinámica tecnolóxica que parte xa de anos atrás. Neste sentido, entendemos que o libro de La civilización de la encrucijada, ademais, atendemos tamén a un artigo dunha institución filosófica que é a Academia de Oviedo, fundada polo filósofo Gustavo Bueno, no que se establece unha crítica actual ás tesis deste libro e neste sentido aí incorpórase a intelixencia artificial. Polo tanto, quixera facer un último fincapé na idea de que a vosa idea de que pedagóxica queda completamente desvencellada. Tamén creemos que perde a súa utilidade o voso último argumento, o argumento do progreso, pero creo que ademais o segundo argumento da potencialidade tampouco é totalmente claro no voso caso. Entendemos que a potencialidade humana pode ser potenciada pola intelixencia artificial, pero a intelixencia artificial, en tanto que forma de alienación da propia persoa, tamén pode supor un límite para esa integridade, para esa potencialidade humana. Moitas grazas pola vosa atención. Moitas grazas tamén a ti, Héctor. No, Héctor non. Anxo, perdón. Entendiu a Marx. Eu aínda non do todo, eh? Mais sí. De tempo. «1486. Me presento como Fernando II de Aragón. Por las barbas de San Pedro, intrépido marinero que se atreve a desafiar las mareas de Dios. Cree que la tierra es redonda. Buenos días, mi nombre es Noa Piñeiro y hoy soy la encargada de hacer la segunda refutación en este debate en el cual mi equipo y yo nos posicionamos completamente en contra de la pregunta planteada. Es decir, defendemos que el Estado no debería tomar medidas para limitar el desarrollo de la inteligencia artificial. Antes de nada, permita comentarle, su tesis dice que los Estados tienen el deber político y moral de limitar la inteligencia artificial. Sí, del desarrollo de la inteligencia artificial. Sí, señores, estamos de acuerdo con ustedes. Hay limitaciones necesarias, pero es que lo están enfocando mal. Estas limitaciones de las que ustedes hablan es sobre el uso. Estamos completamente de acuerdo. Debemos limitar el uso. ¿Debemos limitar el desarrollo? No. Siguientemente, nos parece muy buen ejemplo de los automóviles. Ustedes hablan de que hay que limitar porque la policía tiene que poner limitaciones sobre su uso. Exacto, sobre su uso. Ahora imagínense que en vez del uso hubiésemos limitado el desarrollo. Siglo XIX, cuando se inventó el automóvil. No vamos a desarrollarlo más porque es una herramienta peligrosa. A día de hoy tendríamos coches peligrosos. No tendríamos los coches seguros que gracias a que esta limitación no se dio, lo tenemos ahora. Por lo tanto, no hay que limitarlo. Su argumento histórico nos explica cómo el Estado toma medidas necesarias sobre el uso. Sí, otra vez, el uso, es que señores nos están dando la razón. Hay que limitar en lo que una persona como nosotros utilizamos la inteligencia artificial en nuestro día a día, es decir, limitar su uso. En cuanto a las personas que lo están desarrollando, los profesionales hay que dejarlo desarrollar, porque claro, todo lo que desarrollamos en nuestra vida tiene una rama positiva y una rama negativa. Vamos a dejar que se desarrolle la rama positiva y limitar el uso de la negativa para poder también tomar los beneficios de la inteligencia artificial, ¿sí? Como non se, o Estado ten, como vos defendedes que non hai que limitar ese desenrolo cando ese desenvolvemento vai ter consecuencias políticas, pois pode supoñer a fin da democracia, por exemplo? A nosotros la limitación nos parece una opción muy simplista. En cambio, nosotras proponemos promover una educación que nos enseñe cómo utilizar esta inteligencia artificial, igual que le enseñamos a un niño cómo utilizar un cuchillo. Les repetimos sobre que nos dijeron que la educación realmente estamos limitando, señores, cómo algo que nos enriquece como personas, que nos hace ser lo que somos, nos va a estar limitando, ¿sí? Esa educación, como se leva a cabo? Pues enseñando, invirtiendo en enseñanza para, por ejemplo, los colegios. Vamos a invertir en el colegio, vamos a proponer clases, vamos a hacer que la gente sepa lo que es la inteligencia artificial. De todas formas, ustedes no le añadan un apellido a la pregunta. La pregunta es si deberíamos limitar la inteligencia artificial o no. ¿Cómo se toman estas medidas? No es nuestra opción, es cosa del Estado. Ahora sí, nosotras argumentamos que limitar el desarrollo no aborda el problema de manera efectiva. Como explica la revista jurídica de la UDE, la regulación legal de la robótica no se trata de regular a la sociedad, se trata de regular, no se trata de regular la tecnología, se trata de regular la sociedad. Y es por esto que nosotros implementamos una educación, como ya hemos explicado. ¿En qué momento se ha visto que la solución ante un problema sea la evasión al mismo? Debemos enseñar a la población sobre cómo poder traer los beneficios de esta herramienta tan poderosa. También resaltamos que limitar el desarrollo no abordaría los problemas ya existentes. Ustedes están quejando de unos problemas. Bien, ¿por qué vamos a limitar el desarrollo para que estos problemas sigan presentes en nuestro día a día? ¿No sería muchísimo más prudente seguir desarrollándolas para que las inteligencias artificiales en algún día puedan llegar a ser seguras? Finalmente, destacar que el humano está intrínsecamente determinado a desarrollarse, tanto biológica como contextualmente. Limitar el desarrollo de la inteligencia artificial no solo restringiría la evolución, sino también el gran potencial del beneficio que tiene en este. Como defiende nuestro último argumento y el estudio del Instituto Tecnológico de Monterrey y la Academia Nacional de Medicina de México, la IA actualmente es un elemento esencial en nuestra medicina, en nuestra educación, en nuestra economía. No podemos negarnos a la evolución humana, señores. Y es que de verdad les parece ético ignorar el potencial de este para mejorar y salvar vidas. Para finalizar mi intervención, me gustaría recordarles nuestros tres argumentos. Un argumento pedagógico, un argumento de progreso y un argumento de potencial, sustentados en nuestra tesis. Limitar el presente no es la solución del futuro. Tras meditarlo con mis consejeros reales, aunque mi mujer considere esta propuesta tan peligrosa, debo decirle a Cristóbal Colón que aunque este desarrollo pueda llegar a ser positivo, nosotros hemos optado por hacerle caso al equipo contrario. Por lo tanto, debo decirle a Cristóbal Colón que aunque usted pueda tener una limitación, o usted pueda tener un progreso muy favorable, debo rechazarla. Muchas gracias. Pois moitas grazas a ti pola túa intervención. Noa, temos que dar un aviso ao equipo a favor porque non se pode interrumpir a oradora cando está no uso da palabra, hai que levantar a mao para as preguntas. É só un aviso, non ten ningunha implicación, pero ted en conta para logo nas seguintes intervencións non incorrer noutro que poida levar a unha falta. ¿Cómo está el tiempo? Sí. 1492. Me presento como Su Majestad, la reina Isabel I de Castilla. Han llegado a mis oídos habladurías de ese marino, Cristóbal Colón se hace llamar. Y he decidido otorgarle el privilegio. Voy a financiar su travesía. Veamos a dónde le deparará su navío. Buenos días, mi nombre es Adriana Consi y soy la encargada de realizar la conclusión de este debate, en el cual mi equipo y yo hemos defendido de manera contundente la postura en contra. Es decir, los estados no deben tomar medidas para limitar el uso de las inteligencias artificiales. Antes que nada, voy a comenzar comentando la postura del equipo contrario, que se han basado en la tesis. Los estados tienen el poder político y moral de controlar las inteligencias artificiales, el cual quedó completamente rebatido por mi compañera Alejandra gracias al artículo 20 de la Constitución, donde se habla de la libertad de producción creativa, literaria, científica y tecnológica. En su primer argumento, un argumento social político, hablaban sobre el auge del sector cuaternario, el cual quedó completamente rebatido con mi compañera Alejandra gracias a la estadística del PIB donde se demostraba que aplicando las inteligencias artificiales iba a mejorar a nivel global. Su segundo argumento, un argumento histórico, hablaba de que el Estado siempre ha sido quien ha limitado estas tecnologías y que por ello debe seguir así, el cual mi compañera Alejandra dejó completamente rebatido explicando el ciclo de las tecnologías, donde se demostraba cómo las inteligencias artificiales ya están en su meseta de productividad y con lo cual sería inútil. Y en su tercer argumento, un argumento económico, volvían a hablar del auge del sector cuaternario, el cual volvió a quedar completamente rebatido gracias a la gráfica del PIB. Ahora procederé a comentar nuestra postura. Hemos basado nuestra tesis. Limitar el presente no es la solución del futuro, respaldada con los siguientes argumentos. En primer lugar, un argumento pedagógico, y es que gracias al estudio El reto de educar en la inteligencia artificial de Francisco Javier Bellas, hemos demostrado que la solución para los problemas existentes en la actualidad derivados de la IA está en educar a la sociedad. No debemos darle la espalda a una herramienta beneficiosa por el uso inapropiado de algunos, sino enseñarlos a utilizar de una manera efectiva. En nuestro segundo argumento, un argumento de potencial, y es que tenemos que seguir desarrollando e investigando las inteligencias artificiales para que se puedan resolver los problemas que surgen hoy en día para asegurarnos un mejor futuro. Lo hemos corroborado con Lemma, un software de Microsoft Research Asia. Y en nuestro tercer argumento hablamos del desarrollo. Y es que no podemos darle la espalda a la innovación por miedo. Debemos seguir investigando para que ramas como la ciencia, la medicina, la tecnología, la economía no se vean afectadas. Lo hemos corroborado con el libro El mito de las inteligencias artificiales de Erik J. Larson. Creo que todos aquí sabemos cómo acaba mi historia. Y gracias a que no le pusieron límites a mi desarrollo, pude decir, ¡tierra a la vista! Muchas gracias. Pois moitas grazas tamén a ti, Adriana, pola túa intervención. Imos agora coas conclusións do equipo a favor. El Estado es el instrumento más potente del que dispone la sociedad para promover el bien común. El autor de esta frase, el escritor y economista inglés John Stuart Mill, entendió a la perfección, a pesar de no haber vivido en la época de las IAS, cómo funciona el Estado y el valor que tiene en la creación de una sociedad justa para con sus ciudadanos. ¿Y cómo esperamos que esta igualdad se produzca si no permitimos que se impliquen temas de este calibre? Buenos días, mi nombre es Diego Araujo, conclusor del IES Francisco Asorey. Y primero me gustaría agradecer al jurado por su presencia hoy, a mi equipo, lógicamente, al equipo contrario por sus argumentos y al público por estar hoy aquí. Nuestro equipo ha defendido una postura completamente a favor de que las IAS sean reguladas por los estados. Nos basamos en tres argumentos. Un argumento moral o sociopolítico, que se sostiene en cómo la estructura política debe ser defendida por el Estado. Luego establecemos un argumento histórico, que se sostiene en cómo los estados han sido eficaces a la hora de regular la IA. Y finalmente, en un argumento económico, que se sostiene en cómo la estructura política depende intrínsecamente de la economía. Pasando un poco con las refutaciones, en primer lugar nos han preguntado cómo no es mejor abordar los problemas mediante la IA y la educación, y hemos demostrado históricamente que el Estado proporciona una mejor solución a través de ejemplos tangibles. Después, no nos dieron una respuesta congruente a nuestra pregunta sobre cómo la IA supone limitar el potencial humano. Además, preguntamos cómo la educación supone una forma de limitación y contestaron que la educación no tiene límites, pero hemos demostrado que la educación implica relaciones de poder que limitan. Esto a través de nuestro argumento político, social o moral. Además, antes de promover el desarrollo, nos preguntaron si antes de promover el desarrollo no deberíamos concienciar y educar. Y como entendemos que el progreso no es lineal, que este no implica ser bueno, en primer lugar. Después nos hemos preguntado quién debería ser el que limite. Y no nos contestaron y tuvimos que realizar la pregunta de nuevo, a la cual no respondieron de nuevo, lo cual solidifica todavía más nuestros argumentos. Además, cuando preguntamos quién educa, explicaron que este trabajo es del Estado, lo cual no solo es inverosímil, sino que nos da la razón e implica que nuestros argumentos son más sólidos. Finalmente, me gustaría recalcar nuestra tesis, que es el Estado tiene el deber moral y político de regular la IA. Y como veis aquí, esta tesis no fue escrita por otra que por la famosa IA ChatGPT. Esto no solo demuestra el poder que tienen una IA común que podemos tener cualquiera en nuestro ordenador o teléfono móvil, sino que también demuestra cómo precisamos una regulación eficaz y cómo el Estado es el único que tiene el poder para hacerlo. Muchas gracias. Pois moitas grazas tamén a ti, Diego, pola túa intervención. Enhoraboa aos dous. Vémonos en 10-15 minutiños fora para o feedback. Cristo Rey, Álvaro Cunqueiro 2. Hola. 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 El que queráis. Como chegasteis primeiros, podeis escoller. Vos tedes preferencia por algún? Pois todos vais. A verdade é que... A mí casi me gusta máis a de Inglaterra. Sí, eu creo que collería ese. Sí. Por que ten bandeira? Debe ser pola bandeira, que son moi interesantes. Perfecto, gracias. Marisa, no? Sí. O nome do centro. Perdón. Nada, nada, nada. Na terceira intervención. Que. Bueno, pois moi bos días, benvidos e benvidas a esta nova edición do torneo de debate Parlamento Xove. Como ben sabedes, esta é unha actividade organizada dende a Consellería de Política Social e Xuventude da Xunta de Galicia. Eu son Saúl Corredoira e xunto cos meus compañeiros Martín Gómez e Tamara Simón imos ser os encargados de xulgar este debate. Como tamén sabedes, se vaise desarrollar en catro turnos, un primeiro turno de exposición inicial, dous turnos de refutación e un último turno de conclusión. Lembrade que a postura a favor encabezará cada unha destas intervencións, salvo na conclusión, que se invirte a orde. Comeza concluindo o equipo en contra e remata concluindo o equipo a favor. Entón, se vos parece, procedemos ao sorteo de posturas, así que un representante, un capitán de cada equipo que se achegue. En contra. Coño, na mesa. Entón, lembramos o tema de debate desta edición: os estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. O Colexio Maristas Cristo Rei defenderá a postura a favor, é dicir, os estados si deben de tomar medidas para limitar este desenvolvemento, e o Colexio Álvaro Cunqueiro defenderá a postura en contra, é dicir, os estados non deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento. Entonces, sen máis, pode comezar a postura a favor cando queira. Moitas grazas e moita sorte a todos. Gracias. Échame la flor para Mi nombre es Edith Eger, tengo 16 años y mi sueño es ser bailarina. Nací en Košice, actual Eslovaquia, y todo iba bien, todo iba bien. Hasta que en 1944 las tropas nazis llegaron a mi casa. Ahí todo cambió. Este conflicto bélico, a pesar de lo sangriento que resultó, fue muy relevante por la investigación y el desarrollo tecnológico que tuvo lugar. Hablamos desde experimentos con armas hasta los de manipulación mental. Pero el que se lleva la palma es el proyecto Manhattan, realizado en 1942 por Julius Robert Oppenheimer, quien se propuso crear un arma de destrucción masiva, una bomba nuclear. Buenos días, jurado, público y compañeros del equipo contrario. Yo soy Aitana Alonso y junto con mis compañeros del colegio Maristas Cristo Rey defenderemos nuestra postura totalmente a favor ante la pregunta que se nos ha formulado. Nosotros lo tenemos claro. Argumentaremos nuestra posición a través de nuestra tesis. Para llegar al centro hay que conocer los límites y nuestros tres sólidos argumentos: ecúmene, fiscal y deontología. Antes de comenzar, querría definir dos términos, inteligencias artificiales y limitar. Según la RAE, la IA es una disciplina científica que se ocupa de crear programas informáticos que ejecutan operaciones comparables a las que realiza la mente humana, como el aprendizaje o el razonamiento lógico. Esta misma institución define limitar como acortar o ceñir. Nuestro primer argumento es el ecúmene. Según un estudio de Randstad Research, el comercio y las actividades administrativas serán los sectores más perjudicados, puesto que experimentarán en la próxima década una reducción de la ocupación en alrededor de 150.000 puestos de trabajo, seguidos de la hostelería y la logística, con pérdidas de 112.770 y 47.400 puestos. Un estudio del banco de inversión Goldman Sachs calculó que los sistemas de IA generativa podrían suponer la automatización al equivalente de 300 millones de puestos de trabajo en Estados Unidos y Europa de aquí a 10 años. Nuestro segundo argumento es el fiscal. Como nos indica el Parlamento Europeo, en abril de 2021, la Comisión propuso el primer marco regulador de la Unión Europea para la IA. Propone que los sistemas de inteligencia artificial que pueden utilizarse en distintas aplicaciones se analicen y clasifiquen según el riesgo que supongan para los usuarios. Los distintos niveles de peligro implicarán una mayor o menor regulación. Por último, nuestro tercer argumento es la deontología. En Estados Unidos, incluso la FCC ha dado la voz de alarma sobre la tendencia creciente de llamadas automatizadas impulsadas por IA que pueden clonar voces y perpetrar estafas telefónicas. Esto es un duro recordatorio del poder y del peligro de la tecnología de IA en las manos equivocadas, como evidenció la abogacía española. Según la catedrática y ministra de Ciencia, Teresa Riesgo, los estereotipos y discriminaciones pueden ser recogidos y aprendidos por la IA, contribuyendo a su perpetuidad en el tiempo. Antes de terminar, me gustaría recordarles nuestra tesis. Para llegar al centro hay que conocer los límites. Y nuestros tres sólidos argumentos: ecúmene, fiscal y deontológico. Esto va por todos los afectados y por las familias de las víctimas de aquella catástrofe. Nadie merece vivir esto. Muchas gracias y eso es todo. A que temos medo? A mellorar a nosa esperanza de vida? A aumentar a nosa calidade de vida? A resolver enigmas históricos tan importantes como a lectura dun pergamiño? Estamos dispostos a estancarnos no pasado, a frear todos estes avances? Hoxe, a liberdade, ese pilar fundamental sobre o que se cimentan as sociedades, vese fortemente ameazado por unha limitación excesiva. É por iso que neste momento tan importante da historia, onde temos que decidir se estancarnos no pasado ou avanzar, gustaríame recordar aquelas persoas que, fai algo máis de 100 anos, na segunda revolución industrial, decidiron avanzar, mirar de fronte ás máquinas e recoller todas esas oportunidades. Hoxe, dende aquí, gustaríame darlles as grazas por tal amortizada decisión. Bo día, membros do xurado, equipo contrario. Vimos en representación do IES Álvaro Cunqueiro, dende Vigo, e somos Claudia, Noa, Talía e máis eu, Samuel. Debe o goberno limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial? Como comprobaremos, ante esta pregunta só hai un único posicionamento posíbel: en contra. Para desarrollar o noso posicionamento, baseámonos na seguinte tese. A limitación da intelixencia artificial estáncanos no pasado, tese que desenvolveremos en tres argumentos. Un primeiro argumento de saúde e desigualdades, un segundo argumento económico e un tercer argumento sobre o medo atávico. En canto ao noso argumento de saúde, a intelixencia artificial na medicina serve para previr e diagnosticar enfermidades. Xa hai universidades como a Complutense de Madrid que están a crear algoritmos que están a crear algoritmos que detectan o Alzheimer 20 anos antes dos primeiros síntomas. A intelixencia artificial creará medicamentos. Por isto, mellorará a nosa calidade de vida e aumentará a nosa esperanza de vida. En canto a desigualdades, se unha empresa está nun país no que a intelixencia artificial non está limitado o seu desenvolvemento e a outra empresa noutro país sí que está limitado o desenvolvemento de intelixencia artificial, obviamente, as empresas do país que non vexan limitado o desenvolvemento de intelixencia artificial obterán uns maiores beneficios, uns menores costes de producción, verán aumentada a súa productividade. Isto levará a un proceso de deslocalización no que as empresas irán cara aos países onde non se vexa limitada o desenvolvemento de intelixencia artificial. En canto ao noso argumento económico, destacamos como a intelixencia artificial só ten melloras para os traballadores, xa que a súa xornada laboral verase reducida, e dentro desa xornada reducida a maioría dos procesos serán automatizados. A intelixencia artificial non está aquí. A intelixencia artificial non está aquí para eliminar postos de traballo, senón para complementalos. Dende o punto de vista das empresas, só teñen beneficios, xa que as empresas que empregan intelixencia artificial rematan o traballo un 55% máis rápido que as que non o empregan. En relación co noso último argumento, o medo atávico, a cultura do medo á intelixencia artificial foi influenciada por numerosas representacións e exaxeracións, como en películas como Matrix ou Terminator. Isto sumado aos informes catastróficos que informan sobre unha perda de desempleos, é normal que a xente teña medo. ese medo irracional, pero este medo irracional non é nada novo, xa que xa na Revolución Industrial as persoas que a viviron tiñan ese medo irracional a máquina de vapor, por exemplo. Pero nós non imos deixar que un medo irracional free o noso progreso económico. En definitiva, o noso posicionamento xira arredor dunha tese: a limitación da intelixencia artificial estáncanos no pasado. As miñas compañeiras agora <clears throat> refutarán os argumentos que xa comentamos. Un argumento de desigualdades e saúde, un argumento económico e un argumento sobre o medo atávico. Moitas grazas. Los Álamos, Nuevo México. En 1942 comienza un proyecto que será conocido como Proyecto Manhattan. Su objetivo, derrotar a los alemanes. Para esto, Robert Julius Oppenheimer crea, junto con un equipo de investigadores en un laboratorio científico, el diseño de la bomba nuclear. Buenos días, yo soy Bosco y acompañado de mi equipo de expertos nos posicionamos totalmente a favor a la pregunta planteada, apoyados por nuestra tesis. Para llegar al centro hay que conocer los límites y nuestros tres sólidos argumentos, ecúmene, fiscal y deontológico. Muy bien, me gustaría comenzar mi discurso atacando el exordio inicial del otro equipo. En ellos nos dicen que las inteligencias artificiales mejoran la calidad de vida. Y efectivamente, nosotros no las queremos prohibir o cortar de raíz. Como dijo mi compañera Aitana, buscamos reducir los riesgos que tengan, pues imponiendo normas. En segundo lugar, su argumento económico, en el que nos hablan de los puestos de trabajo que se van a ganar. Aquí les presentamos una evidencia, una gráfica de Carlos Kindelán, que es un experto de Distant Research, que es una página de expertos en mercado laboral, que nos dice que 2 millones de puestos de trabajo se van a ver afectados debido al desarrollo de las inteligencias artificiales y 400.000 se verán suplantados directamente, principalmente en sectores como la programación, los seguros financieros o los servicios. ¿Sí? Tendo en conta que a economía non é unha ciencia exacta, por que decidides quedarvos cos argumentos que estiman unha afirmación catastrofista en vez de cos argumentos positivos que estás afirmando? Muy bien, bueno, contestando a tu pregunta, el paro es un problema que viene ya desde detrás y con las inteligencias artificiales vemos que se está aumentando y creemos que los datos que tenemos son más negativos que positivos, porque las IAs generan trabajo, también lo quitan, pero generan una serie de problemas que no podemos abarcar y afrontar, como ustedes dicen en su argumento de sanidad, que nos genera, pues que nos da más problemas de los que nos da, nos quita menos problemas de los que nos da. La propia OMS, Organización Mundial de la Salud, quiere poner reglas en el uso de las inteligencias artificiales. Su tesis, la limitación de las inteligencias artificiales nos estanca en el pasado. Preferimos un pasado seguro a un futuro problemático. Me gustaría ahora comenzar a defender nuestros argumentos, empezando por nuestro argumento de ecúmene. Les voy a mostrar de nuevo la gráfica de Carlos Kindelán, que nos muestra la pérdida de trabajos prevista en los próximos 10 años. ¿Quiere hacer pregunta? Nós tamén queremos lexislar o uso refiríndonos á sanidade, pero iso non quita que sexa beneficioso para a sociedade dende o ámbito, dende o punto de vista da sanidade. Bueno, la pregunta del debate es si debemos regularlas. En nuestro caso la respuesta es sí, y bueno, y si ustedes también quieren, pues me alegro y es la pregunta, me estás dando la razón, por lo tanto, bueno, sí debemos regularlas por muchos beneficios que nos aporten, para que los problemas que nos aportan también se vean regulados. Lo siento, no voy a preguntar más, no voy a responder más preguntas, dado que ya contesté a dos. Y para terminar, nuestro argumento deontológico, donde nos encontramos el artículo de la UNIR, donde nos muestran las consecuencias negativas que pueden tener las inteligencias artificiales. Un mal uso de la inteligencia artificial puede incrementar las desigualdades o un algoritmo mal programado de la IA puede significar la discriminación la toma de una decisión hacia una persona, como por ejemplo denegar un seguro médico a alguien por un mero hecho racial. Ya para concluir mi discurso, me gustaría recapitular nuestros tres argumentos, ecúmene, fiscal y deontológico, y resuelta ya la pregunta que se nos ha planteado en este debate, yo les propongo la siguiente cuestión. ¿Realmente vale la pena no limitar los posibles beneficios que pueden tener las inteligencias artificiales cuando esto puede afectar y puede significar el fin de la raza humana? Muchas gracias. Bo día, chámome Claudia e son de Vigo. Unha das principais fontes de traballo da miña cidade é Citroën. De feito, o meu avó traballou toda a súa vida dende o comezo de Citroën nesa fábrica. Facendo e moldeando pezas, asemblando vehículos, etcétera. Agora presenta numerosas doenzas, xa sexa na lumbar, nos xeonllos. 40 anos despois, o meu tío fai o mesmo traballo, mais el non presenta ningunha doenza no seu corpo. Por que é isto? Porque os avances tecnolóxicos, xa sexa na intelixencia artificial ou outras innovacións, fan que o seu traballo sexa máis doado e menos perigoso para a súa saúde. Quero primeiro rebater os argumentos que fixeron o equipo contrario, dicindo que eles básanse na limitación do uso. Pero esta non é a pregunta do debate. A pregunta do debate é limitar o desenvolvemento, non o uso. Sí. ¿Hasta qué punto están dispuestos a soportar antes de limitar la IA? Como? Pode repetir, por favor? ¿Hasta qué punto estarían dispuestos a soportar antes de limitar la IA? É que non entendo as preguntas. Punto, o sea, ¿cuántos problemas debemos afrontar para empezar a limitar las inteligencias artificiales? Pero a cousa é que nós non estamos contra a limitación do uso, nós estamos contra a limitación do desenvolvemento. É o que estamos defendendo coa nosa tese. A limitación da intelixencia artificial, o seu desenvolvemento, estáncanos no pasado. Estamos a favor de limitar o uso, mais non de o de seu desenvolvemento. Ademais, no voso primeiro argumento, ecúneme, non, basádesvos en informes non económicos de baixadas de postos de traballo, ademais, pero como preguntou a miña compañeira Talía, a economía non é unha ciencia, por que quedarnos co malo? Por que non podemos quedarnos co bo, co que podería acontecer? Sí. Entonces, ustedes están asumiendo que lo bueno no es que una familia, por ejemplo, no pueda comer porque las IA les han quitado el trabajo. Pero en que vos basades? Porque, claro, hai informes a favor, informes en contra, en cal nos quedamos? Non podemos quedarnos nun porque aínda non a IA desenvolveuse o suficiente. Isto, ademais, débese a un medo atávico, un medo irracional ao descoñecido. Isto xa pasou, por exemplo, os vou poñer un exemplo histórico. A primeira revolución industrial, como dixo o meu introductor Samuel, a máquina de vapor, hubo un medo irracional a esta nova innovación que ao final deu dar moitas melloras económicas, rematando finalizando cos movementos que surdiron, como os luditas. Vale. Ademais, atendendo ao noso primeiro argumento, o da saúde, a mellora de calidade e esperanza de vida, xa existen un montón de programas intelixentes como Deep Health que axuda con intelixencia artificial ao diagnóstico de enfermidades. Entón, por que temos que poñernos no malo? A IA está aquí para axudarnos a mellorar. Non debemos frear este avance, o seu desenvolvemento. É unha limitación que nos estanca no pasado. Ademais, atendendo ao noso argumento económico, xa existe un informe na ONU que di que os empregos non se verán totalmente automatizados, senón parcialmente e moitos dos cales serán complementados, non sustituídos. A intelixencia artificial non ven para sustituirnos, ven pa axudarnos como unha ferramenta a que podemos acudir e que nos axude. Polo que, así remato a miña intervención con estos tres argumentos: económico, mellora de esperanza e calidade de vida e o medo atávico. Dou paso ao seguinte equipo. Moitísimas grazas. De los puestos de trabajo ahora están. Esta noche, la prueba Trinity ha sido un éxito. La bomba funciona. Lo que no podríamos haber imaginado es que Berlín caería. Ahora, el nuevo objetivo es la población civil de Hiroshima y Nagasaki. Algunos científicos no quieren usar la bomba. Otros ya están pensando en el desarrollo de la bomba H. Julius Robert Oppenheimer. Buenas tardes, miembros del jurado, equipo rival, yo soy Miguel. Y el día de hoy, acompañado por mi equipo, nos posicionamos totalmente a favor de la pregunta que se nos ha planteado, apoyados por nuestra tesis. Para llegar al centro hay que conocer los límites y nuestros tres sólidos argumentos. Fiscal, desarrollo y, disculpen, salud, fiscal y ecúmene. Me gustaría empezar atacando lo que expuso el equipo rival anteriormente. Ustedes hablan de su argumento de salud, de lo que vendría gracias al bonus de la inteligencia artificial. Pero, como bien dijo ya mi compañero, es la propia Organización Mundial de la Salud la que intenta limitar el uso de las inteligencias artificiales con la evidencia que mostró, porque saben que esto se nos puede ir completamente de las manos. Dígame. Nós tamén queremos lexislar o uso, pero iso non quita que sexa beneficioso, non? Muchas gracias por su pregunta. Que no sea beneficioso. Aquí tengo otro artículo desarrollado por Hamed Banafa, quien es experto en inteligencias artificiales, donde habla de distintos problemas de salud que acarrearían las IA. Paranoia, acarrearía depresión, aislamiento social. Entonces, ¿qué entienden ustedes por beneficioso? ¿Acaso esto les parece beneficioso? Ahora me gustaría referirme a una de las preguntas que les hicimos. Ustedes hablaron de que la IA iba a crear más trabajos, pero como vemos aquí, los que va a destruir de forma directa van a ser un total de 400.000 empleos y va a afectar de forma directa a 2 millones. Dígame. As consecuencias que citaste, como a paranoia, etc., non son xa consecuencias de outras tecnoloxías como os móviles, etc. E isto está legislado o seu uso en algúns campos, pero non o seu desenvolvemento, non? Muchas gracias por su pregunta, pero la ley de propiedad intelectual legisla las redes sociales, por ejemplo, claramente están legisladas, claramente están limitadas, porque no se puede dejar libre. Lo siento, pero ya he contestado dos preguntas, no voy a contestar más. Ustedes hablan del miedo atávico. Les quiero contar una historia, la historia de Panzam. Según la biografía de Panzam, de Bathering Humanity, cuando fue a la cárcel, debido a que era un pederasta y un asesino, mucha gente se independizó fuera, estaban proclamando que lo liberaran. A lo que él contestó, ojalá la gente que está ahí afuera estuviera dentro conmigo para agarrarles del pescuezo. ¿Ustedes creen que no hay que limitar esto? ¿Ustedes creen que esto se puede dejar? Pues lo mismo con la IA. Me gustaría desarrollar mejor el argumento fiscal, ya que consideramos que se quedó un poco corto. Nani F. Cores, quien se dedica a todo el tema de psicología y también es licenciada en estadística, nos habla de un montón de aspectos positivos que podrían generar las inteligencias artificiales, bien reguladas, limitadas, porque si no están limitadas, como indica en el propio artículo, sería una hecatombe, podría quitar un montón de puestos de trabajo y por eso hay que regularlas, como ya intenta hacer la ONU, según este artículo que aquí les mostramos. Con todo esto, doy por finalizado mi discurso, recordando nuestra tesis. Para llegar al centro hay que conocer los límites y nuestros tres sólidos argumentos: ecúmene, fiscal y deontología. Recordarles, Álamos, 1945, Inteligencias Artificiales, 2024. Muchas gracias. Son patinadora e non vos vou mentir que no comezo das miñas adestracións eu tiña un medo increíble por caerme. Ben, actualmente sou patinadora nacional e vou competir no Campeonato de España a semana que vén. O que faime pensar, que pasaría se esa meniña pequena deixase que lle ganase o medo nese momento? Pois ben, que sería do meu éxito como deportista? Igual pasa coas intelixencias artificiais. Imaxinade os numerosos de avances e beneficiosos que poderíamos perder se parásemos o seu desenvolvemento. Pois estamos de acordo en que o afrontamento do medo é a clave do éxito. Bos días, eu chámome Talía e preséntome no rol de segunda refutadora como representación do IES Álvaro Cunqueiro. Moitas grazas polas vosas contribucións ao debate, equipo contrario. Mais sinto dicirvos que é moi refutable o que mencionáchedes. Falachedes dun argumento que tiña que ver coa economía. Ben, é certo que se van perder moitos traballos, pero como xa dixemos, a economía non é unha ciencia e non nos podemos basar só nos informes catastróficos. Hai moitos deles que mencionan, como nun foro un foro económico mundial, como a automatización supera a automatización de postos, funcionando como un complemento e non como unha sustitución. Sí? Teniendo en cuenta que ustedes tienen un argumento de salud, ¿no creen que la evidencia de la OMS de regularlo es una de esas evidencias que ustedes dicen que no mostramos? Podes repetir a pregunta? Teniendo ustedes un dato de salud y empleándolo como algo estadístico, ¿no creen que lo que diga la Organización Mundial de la Salud sea válido? Estímase na saúde unha mellora da esperanza de vida, como fala o noso primeiro argumento. Pois ben, a intelixencia artificial non só ten función como diagnose, o sea, todo o desenvolvemento ten os seus pros e os seus contras. Se pensamos que isto ten unha fronte beneficio fronte aos contras. Ben, a intelixencia artificial non só ofrece unha función de diagnose, senón que tamén ofrece curas e a posibilidade de crear terapias personalizadas para cada paciente. En España xa se está traballando coa detección do cancro e o INIVIC, como, temos ao INIVIC como principal traballado deste, que basea a súa iniciativa nunha saúde innovadora. Sí, a súa pregunta. ¿Qué opinan del peligro de que las inteligencias artificiales superen el control humano y planteen riesgos existenciales para la humanidad si continuamos su desarrollo? Ben, a intelixencia artificial necesita do regulamento humano, é certo. A intelixencia artificial necesita tamén da acción. Por eso é que esta non vai sustituirnos, é imposible porque necesitan da nosa acción para funcionar. Basicamente, esto resúmese a un medo atávico que é un medo que non é certo porque aínda non é real. Vale. No noso segundo argumento económico, temos como evidencia do Foro Económico Mundial como vanse crear 97 millóns de postos de traballo xunto con fronte a un 83% que se van perder. E incluso vai haber un incremento de postos de traballo xa existentes que ofrecerá un 2,6 de millóns de posto a maiores. En todo caso, se isto dá vos tanto medo, o mesmo Bill Gates ofrece unha solución a isto que baséase na solución que deben ofrecer os gobernos, que é que as máquinas paguen impostos compensando así os sectores máis perxudicados neste momento. Pois ben, falades dunha desigualdade, pero a desigualdade tamén verase afectada neste ámbito, xa que non é posible chegar a un consenso mundial no que todos os países defendan unha limitación do uso. O noso terceiro argumento fala do medo atávico. Castelao, xa remontamos a historia. Castelao, por exemplo, no seu relato Cousas, fala dun medo á luz eléctrica. Curros contra o clero fala dun medo á locomotora. Todos estos medos son reais. A reacción do ser humano ao medo é normal, pero non debemos permitirnos estancarnos no pasado, porque a limitar o avance non é posible e a evolución supón unha mellora para a existencia da humanidade. Moitas grazas. tecnoloxía pode axudar ás persoas de todo o mundo a mellorar as súas vidas. Ao mesmo tempo, o mundo necesita establecer as regras do camiño para que os inconvenientes da tecnoloxía artificial sexan superados con creces polos seus beneficios. Esta frase foi dita por Bill Gates, un magnate da tecnoloxía. E, sí, esta frase defende a limitación do uso da tecnoloxía artificial. Como as miñas compañeiras dixeron, e como levamos falando todo o debate, o uso debe ser limitado, pero non o desenvolvemento. A intelixencia artificial debe seguir avanzando. Sen embargo, o uso, como na pregunta que fixen dos móviles, debe ser limitado. Agora vou resumir os argumentos, resumir como rebatemos os argumentos que deu o outro equipo. O seu primeiro argumento é o ecúmene, que está estrictamente relacionado coa economía. E, como xa dixeron as miñas compañeiras, a economía non é unha ciencia precisa. Polo que sí, hai estudos catastrofistas e estudos optimistas. E por que lle facemos caso só ás catastrofistas? Pois por o medo atávico, que é o noso terceiro argumento. Despois puxeron un argumento fiscal, que tamén rebatiu a miña compañeira, que limitar o fiscal tamén sería limitar o uso das intelixencias artificiais, non o seu desenvolvemento. O último argumento que proporcionaron foi o deontolóxico. E Talía a isto dixo que sí, habería desigualdades se non o limitamos. Sin embargo, tamén as habería se as limitamos, xa que non, como dixo, non se pode facer unha regra para todo o mundo. Agora vou resumir un pouco os nosos tres argumentos. O noso primeiro argumento titúlase A mellora de calidade e esperanza de vida, relacionado coa saúde. Vos credes que é o momento de preocuparse por robots asesinos ou unha intelixencia artificial que dá medo ou é o momento de seguir a investigar unha cura pro cancro? O segundo argumento ten que ver coa economía. E como xa nomeei antes, nos basámonos nas teorías optimistas, que son as que nomearon as miñas compañeiras. Eles nas catastrofistas. Está claro que non hai un consenso, pero por que basarnos nesas? Tamén podemos basarnos nas nosas que din que o PIB dos países aumentará, como comentou Talía, e a economía mellorará. E o noso terceiro e último argumento é o uso da razón fronte ao medo, xa que, como as miñas compañeiras dixeron, a intelixencia artificial ten moitas vantaxes. Por que ter medo a iso? A que temos medo? Ao avance. Samuel citou Matrix, unha película que usa a ciencia ficción como unha forza ameazante que superaría a realidade. Sen embargo, isto é unha opción, é un punto de vista moi exaxerado e catastrofista, ao igual que as teorías económicas. Creedes que todos os contras que ten a intelixencia artificial son necesarios, son suficientes como para quitarlle as as á intelixencia artificial e cortar os seus avances? Moitas grazas. En 1968 se firma el Tratado de la No Proliferación Nuclear. Todo esto para evitar el desarrollo de la bomba y su uso. ¿Ustedes creen que debería haber esperado a que se limitase eso después de todas las miles de muertes que causó y de los miles de afectados que hubo por la radiación? Nosotros no lo creemos. Buenos días, mi nombre es Iria y hoy estoy aquí para hacer la conclusión de este debate, en la cual nos posicionamos totalmente a favor de la pregunta, respaldada por nuestra tesis. Para llegar al centro hay que conocer los límites y nuestros tres consistentes argumentos, ecúmene, fiscal y deontológico. Desde la posición contraria, ellos ponían su tesis. La limitación de la IA nos estanca en el pasado. Y sus tres consistentes argumentos. Su argumento de salud y desigualdades, que quedó totalmente rebatido por el artículo de la OMS, el cual quiere poner reglas para limitar las IAs. Su segundo argumento, económico, el cual quedó totalmente rebatido por la gráfica de Carlos Quinquenal, que nos muestra los trabajos que se van a reemplazar por las IAs. Y por último, su argumento, el de miedo atómico, quedó totalmente rebatido por la historia de Panzram, el asesino que fue encarcelado y se hicieron manifestaciones para liberarle, y él mismo amenazó a las manifestantes por ello. Más tarde en este debate se plantearon varias preguntas. Desde su parte nos preguntaron si también queríamos registrar el uso, sino que quitar que eso fuese beneficioso, ¿no? Nosotros rebatimos con el artículo de Agenbafam que habla de los problemas de salud que causa las IAS. Por nuestra parte, le preguntamos que hasta qué punto están dispuestos a soportar antes de limitar la IA, en el cual nos dijeron que ellos estaban en contra de usar del uso, pero estaban, ay, perdón, estaban en contra de limitar su uso, pero no el desenvolvimiento. Por el contrario, nosotros expusimos nuestra tesis. Para llegar al centro hay que conocer los límites y nuestros tres consistentes argumentos. Ecúmene, en el cual hablamos de la posible pérdida de trabajos a causa de la IA. Todo esto evidenciado por el Randstad Research. Nuestro segundo argumento fiscal, en donde hablamos de las leyes ya creadas para limitar la IA. Todo esto evidenciado por el primer acuerdo sobre la ética de la IA de la UNESCO. Y por último, nuestro tercer argumento, deontológico, en donde hablamos de los fraudes causados por las IAs, evidenciado por la abogacía española, y cómo éstas pueden crear desigualdades, evidenciado por la UNIR. Ahora que estamos en pleno auge tecnológico, ¿no creen que deberíamos pensar en las consecuencias que este puede traer? ¿No quieren esperar hasta el próximo Hiroshima? Nosotros no queremos eso. No queremos vivir con el miedo constante de que nos pueda pasar algo. Eso no es vivir. Os lo pregunto. ¿Quieren esperar al próximo Hiroshima? Muchas gracias. Moitas grazas aos dous equipos. Vémonos agora fóra nun momentiño para o feedback. Se queredes podemos vernos na recepción, na zona de entradas. Pois boas tardes a todos e a todas. Benvidos a esta fase clasificatoria do Parlamento Xove, un torneo que organiza a Consellería de Política Social e Xuventude da Xunta de Galicia. O meu nome é Xoel Rodríguez e xunto coas miñas compañeiras Lidia Lareo e Lara Caeiro imos ser os encargados de xulgar este encontro. Vos xa sabedes como vai, así que o que vos pido agora é que vos acheguedes aquí ao trípode para facer o sorteo. Bueno, como queirades vos. Vale. Entón o Nosa Señora dos Ollos Grandes vai defender a postura a favor e o Río Cabe a postura en contra. Recórdovos a pregunta do debate, sobre todo para o público, que é: os estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial? Sen máis, moita sorte aos dous equipos e comezamos cando queirades coa postura a favor. Miren lo que me ha regalado mi compañera Alicia. Es una muñeca. Para que no esté tanto tiempo en las pantallas. Para que me divierta con otras cosas. A la vieja usanza. ¡Qué aburrimiento! Muy buenos días, mi nombre es Bianca Rivero y hoy, junto con mis compañeras Alicia, María y Pilar, represento a IES Nosa Señora dos Ollos Grandes en este debate. Ante la pregunta formulada de si el Estado debería poner límites en el desarrollo de la inteligencia artificial, nosotras respondemos claramente que sí. Debido a esto, hemos desarrollado nuestra tesis. Equilibremos la balanza. La balanza se trata de nuestro mundo, el cual se encuentra desequilibrado, puesto que hay un claro predominio de la inteligencia artificial, lo que hace que el ser humano esté perdiendo su esencia. Antes de comenzar, cabe dejar en claro una serie de conceptos. En primer lugar, el propio concepto de inteligencia artificial, que según el Plan de Recuperación y Transformación del Gobierno de España, se trata de un campo de la informática que se enfoca en crear sistemas que puedan realizar tareas que normalmente requieren de inteligencia humana. En segundo lugar, el empirista John Locke nos define Estado como aquella institución encargada de proteger los derechos naturales, entre ellos la vida y la libertad, para el bienestar ciudadano. Por eso hemos desarrollado nuestros tres argumentos. Nuestro primer argumento de inseguridad, nuestro segundo argumento de autoridad y nuestro tercer argumento de deshumanización. En nuestro primer argumento de inseguridad sostenemos que las personas actualmente no podemos navegar de forma segura. Estamos expuestos a todo tipo de robos de información y así como a problemas con nuestra privacidad. Stuart Russell, profesor en la Universidad de Berkeley y en la Universidad de San Francisco, establece que el deseo por desarrollar la primera inteligencia artificial está dejando de lado el desarrollo de medidas de seguridad para esta misma. A su vez, esto queda en claro con el hecho de que el Consejo y Parlamentos europeos llegaron a un acuerdo en diciembre del año pasado sobre las primeras normas del mundo para la inteligencia artificial, también llamada Ley de Inteligencia Artificial. La suposición de que si el Estado debería poner límites forma parte del pasado, es ya un hecho que se está llevando a cabo. Nuestro segundo argumento, de autoridad. Es evidente que el conocimiento es poder y quien posee el poder impone su autoridad. Actualmente son las grandes empresas las que tienen la capacidad decisoria sobre los ciudadanos. Imponen su autoridad, de manera que actúan como estados paralelos, que nos usan a nosotros, los humanos, como materias primas. En una era denominada por Shoshana Zuboff como capitalismo de la vigilancia, precisamente el título de su obra. Y es por eso mismo que el Estado debería tomar medidas. Nosotros proponemos la creación de auditorías para que no sean las propias empresas quienes se vigilen a sí mismas. Además, el pensador Zygmunt Bauman expuso irónicamente que Google y Facebook surgieron como mesías salvadores de la sociedad. Este hombre nos habla de la modernidad líquida. Para las relaciones actuales, las redes sociales y nuevas tecnologías juegan un gran papel, ya que nos permiten conectarnos con todos, pero a la vez desconectarnos. Las relaciones humanas ya no son sólidas. Y por último, nuestro argumento de deshumanización. Nuestro mundo está pasando por una etapa de totalitarismo tecnológico. Si dejamos que este siga expandiendo, serán las empresas tecnológicas las que dirijan nuestra sociedad. Esto claramente no ha de ser así, puesto que debe ser el Estado quien dirija nuestra sociedad, ya que es aquella institución que busca el bien común. Nietzsche nos hablaba de la muerte de Dios, pero actualmente estamos pasando por la muerte del individuo, ya que éste está siendo sustituido por las nuevas tecnologías. Las personas están perdiendo sus características propiamente humanas, las que nos hacen ser lo que somos. Recapitulando, nosotras estamos seguras de que el Estado debe poner límites en el desarrollo de la IA. Y esto lo evidenciamos con nuestros tres argumentos. El primero, de inseguridad, las personas ya no estamos seguras navegando por Internet. El segundo, de autoridad, las empresas imponen su ley y nos usan como materias primas. Y el tercero, de deshumanización. Los humanos estamos perdiendo nuestra esencia, estamos siendo sustituidos por la tecnología. Es por ello que les tengo que decir, equilibremos la balanza. Y ahora que lo pienso, el hecho de jugar con esta muñeca no me resulta tan aburrido. Creo que haré caso a mis compañeras. Muchas gracias. Moitas grazas a ti, Bianca, por a túa intervención. Imos agora coa exposición inicial do equipo en contra. Ano 1633. Galileo Galilei enfróntase a un xuízo contra o Tribunal da Santa Inquisición por defender a teoría heliocéntrica de Copérnico, é dicir, que a Terra xiraba arredor do Sol e non no sentido contrario. Xa no ano 1600, este mesmo tribunal queimara a Giordano Bruno na fogueira por manter unha postura naturalista sobre o universo. Que sería da nosa postura ante o universo hoxe en día se a Inquisición houbese tido máis poder que os pensamentos de Galileo? Moi bo día ao xurado aquí presente, o equipo contrario e o público. Eu son Demetrio González Álvarez e xunto ao meu equipo do IES Río Cabe de Monforte de Lemos, Gabriela Salceda, Ximena Aparici e Carolina Costa, vimos defender a postura totalmente en contra de que os estados deban limitar a intelixencia artificial. Isto o defendemos coa nosa tese: non lle podemos pechar as portas ao futuro. Esta tese está defendida por tres moi sólidos argumentos, que son un primeiro argumento baseado na innovación, ou máis ben na falta desta, xa que acontece se comenzamos a limitar aquelo que nos fai avanzar a pasos axigantados? Campos como son a medicina ou a educación poden mellorarse amplamente grazas á intelixencia artificial. O libro The Age of AI, How Artificial Intelligence is Transforming Our World, de Adam Riccoboni, é proba disto. Se cortamos as ás do futuro, como imos chegar ata el? Un segundo argumento, centrado na diversidade de problemas e nas súas solucións. Os problemas de hoxe en día son complexos e a súa resolución depende de moitos factores. Os novos algoritmos de intelixencia artificial presentan as capacidades de analizar amplas cantidades de datos en períodos moi curtos de tempo. Procesos como son diagnósticos médicos ou procesos industriais poden ser optimizados grazas á intelixencia artificial. O libro AI Foundations of Computational Agents por David L. Poole trata a diferencia de enfoques que permite a IA, defendendo isto mesmo. Imos opoñernos ás facilidades do futuro pechando estas oportunidades de progreso? O último argumento sostense nas aplicacións beneficiosas de intelixencia artificial. Quen non soñou nunca cun coche autoconducido ou nunha atención médica especializada personalizada no momento de necesitalo, ou indo máis aló, unha mellor conservación do medio ambiente? Grazas ás infinitas innovacións que presenta a intelixencia artificial, isto é posible. Defendido por AI in Healthcare, Review of Prediction and Potential Impact, é un estudo que defende os usos de intelixencia artificial na medicina e como pode mellorar isto. Imos negar os beneficios da nova intelixencia artificial simplemente polo medo que lle temos? Volvendo ao comezo do debate, posicionámonos en contra de elaborar leis en contra da IA. Coa nosa tese non lle podemos pechar as portas ao futuro. Os estados non deben limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial, porque isto é verdadeiramente importante. Quen sabe que portas e cancelas estaremos pechando aqueles que están por vir detrás de nós. Moitas grazas. Pois moitas grazas a ti, Demetrio, pola túa intervención. Imos agora coa refutación do equipo a favor. Alégrome tanto de que Alicia lle houbera regalado esta boneca a Bianca. Ultimamente noteina un pouco desconectada do mundo real. Pasa demasiado tempo coas pantallas e xa case non estuda para os exames. Ademais, viron que bonita é? É moi importante que estas cousas non se perdan. Bo día, excelentísimo xurado, compañeiros debatintes e querido público. O meu nome é María Díaz e vou ser a encargada de realizar a primeira refutación completamente a favor frente á pregunta planteada neste debate. Deberían os estados limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial? Nós defendemos que si, e para iso dispoñemos de tres argumentos. Primeiro argumento, de inseguridade o segundo argumento, de autoridade e o terceiro argumento, de deshumanización. Antes de comezar, gustaríame facer referencia á súa tese, señores. Non lle podemos pechar as portas ao futuro. Eu pregunto, quen cerra realmente as portas? É a intelixencia artificial? Sabían vostedes todo o que se invertiu este ano en industria armamentística e o que se vai invertir? Estos son 19 billóns de euros, según data a fonte Exactitude Consultancy, que serán invertidos no ano 2029 para a industria armamentística. Ademais, non sei se coñecen vostedes que usouse intelixencia artificial para bombardear Ucrania. Ahora continúo cos meus argumentos. Temos un primeiro o argumento, o de inseguridade, porque como xa dixen, señores, estamos inseguros. Porque hoxe en día hai unha falta de seguridade a nivel colectivo e vén derivada precisamente de inteligencias artificiais e o avance descontrolado que estas están a ter. Como ben di Stuart Russell, profesor de programación na Universidade de Berkeley, no seu libro Human Compatible, o desexo e a prioridade que tivemos por desarrollar a intelixencia artificial está deixando de lado a toma de medidas de seguridade para esta e, polo tanto, para o ben colectivo. O filósofo Daniele Nerati, no seu libro A sociedade do coñecemento, establece catro niveles de risco para a intelixencia artificial. A súa pregunta, por favor. Non crees que coa existencia de leis de protección de datos anteriores é suficiente para protexer aos usuarios? Non, non o creo. máis que nada porque eso vámolo respaldar co noso segundo argumento, co de autoridade. Como iba dicindo, presentamos un segundo argumento, o de autoridade, porque, señores, o coñecemento é poder, e o poder é control. Resulta que as grandes empresas de intelixencia artificial pódense considerar unha especie de estados paralelos que teñen coñecemento sobre todos nós, e iso permítelles ter autoridade. Pero actualmente esta autoridade deberían a ter os estados, porque son os que máis velan polo ben dos seus cidadáns e pola súa seguridade. Non facemos valer a autoridade do Estado. Pero saben de quen si facemos valer a autoridade, señores? Das empresas. Eu voulles dicir o que fan estas empresas. A socióloga Shoshana Zuboff, no seu libro A era do capitalismo da vixilancia, o certo é que as grandes potencias de IA, como ben poden ser Google ou Facebook, utilízannos como materias primas, facendo cantidades inxentes de diñeiro á nosa costa e a costa de ternos controlados. E isto fai que poidan sabelo todo, absolutamente todo sobre cada un dos que estamos aquí hoxe. E así utilizalo no seu favor cando eles lles plazca. Sabían, por exemplo, vostedes que Obama apoiouse en Google para ganar as eleccións? Os seus asesores mesmo comentaron que sabían antes que o propio votante o que este iba a escoller. E por iso, ante esta problemática planteamos, xunto co experto en IA, Mustafa Suleyman, unha gran alternativa, as auditorías porque do mesmo xeito que Facenda establece auditorías, o Estado tamén debería facelo. Así pois, propoñemos unha autoridade de auditoría da intelixencia artificial para que regule todo o relativo á seguridade. E por último vamos plantexar un terceiro argumento, o de deshumanización. Estamos perdendo a creatividade, o pensamento crítico, a propia esencia humana. E precisamente cando as intelixencias artificiais deberían nos axudar con isto, están facendo xusto o contrario. Estannos quitando as nosas características propiamente humanas, como ben poden ser o raciocinio propio. Como ben di, é algo... Antes podíase falar, como ben dixo a miña compañeira, da morte de Deus de Friedrich Nietzsche. Pero agora, señores, trátase da morte do individuo e fai referencia a unha ausencia da capacidade de decisión, posto que as potencias digitais e artificiais teñen un poder que exercen sobre nós para impulsarnos a tomar unha decisión. E todo o que lles acabo de contar tradúcese na pérdida de liberdade. E se non hai liberdade, tampouco hai dignidade, como ben Kant dicía. E se non hai ningunha destas cousas, señores, estanse violando os dereitos humanos fundamentais, como ben está recollido no artículo 3 da Bueno, por eso mesmo, señores, debemos equilibrar a balanza, como ben dixemos na nosa tese. E antes de irme, recordo os nosos tres argumentos, o de inseguridade, o da autoridade e o de deshumanización. Moitas grazas. Moitas grazas a ti, María. Podes respirar tranquila ahora. Imos coa refutación do equipo en contra. Leis de imprenta de 1812 e de 1966, Lei de orde público de 1939, Lei de perigosidade e rehabilitación social de 1970, Lei Mordaza ou Lei Orgánica de Protección e Seguridade Cidadá do 2015. Estes son só algúns exemplos de leis que ao longo da historia máis recente de España teñen pretendido limitar e coartar a liberdade de prensa e expresión artística e cultural. E isto non é só único e exclusivo do noso país, xa que cómpre non esquecer a Lei alemá de Emerxencia de 1914 que serviu como pretexto para a censura e a queima de obras literarias e de arte durante os primeiros anos do século XX. Bo día a todos, membros do xurado, equipo contrario, público aquí asistente. Eu son Gabriela Salceda Nogueira e xunto co meu equipo do IES Río Cabe defenderemos a postura en contra cara á pregunta exposta, porque como ben di a nosa tese, non lle podemos pechar as portas ao futuro. Devolvendo a pregunta do debate. Se as leis que limitan a liberdade de expresión seguiran vixentes, seríamos hoxe unha sociedade tan igualitaria e tan libre como hoxe somos? Canto está lastrando o que está por vir a lei Mordaza que a día de hoxe segue levando artistas ante tribunais? Limitar a IA é igual que limitar a liberdade para crear, unha porta que se pecha. Primeiro comezarei refutando os argumentos do equipo contrario. O voso primeiro argumento é o de seguridade. Dicides que non podemos navegar de forma segura na rede. Tan certo non é, pois xa hai leis suficientes impostas polas páxinas webs que encárganse de retirar o menor número posible de datos só os necesarios, como é pois, no caso das cookies. Despois dicides que as relacións entre humans deixarían de ser sólidas. Eu non creo que sexa certo. Un humano pode reflexionar de forma libre entre outros. A intelixencia artificial non debe interferir. Sí? Usted dice que no nos sacan información sin nuestro permiso mediante las tecnologías y que ya existen medidas como las cookies. ¿Qué opina entonces de la confesión de Sean Parker, o exfundador de Facebook, sobre que utilizaban algoritmos en Facebook mediante inteligencia artificial para sonsacar psicología humana? Bueno, ese paréceme que é un caso particular que pasou nunha empresa Facebook, por exemplo. Non creo que sexa un tema que vivamos día tras día, o que é pois saqueo de datos tras saqueo de datos. Despois dicides que hai un predominio de intelixencia artificial, mais as invencións da intelixencia artificial son unha nova forma que temos de traballar. Así como na revolución industrial desenvolveuse unha nova forma de traballar, como é esta agora. Agora mesmo a intelixencia artificial o único que fai é axudarnos, non é un predominio, é un medio. O humano inventouna por algo e, a través disto, as persoas adáptanse ao medio, xeralmente para sobrevivir ou mellorar, como é o caso. Agora presentarei os nosos tres sólidos argumentos: innovación e progreso tecnolóxico, diversidade de enfoques e solucións e, por último, aplicacións beneficiosas e transformadoras. Co primeiro argumento, aseguramos que limitar o desarrollo de intelixencia artificial podería frear a innovación e o progreso tecnolóxico en diversos campos, como a medicina, a educación ou a industria. Para afirmar isto, utilizarei o libro de Adam Riccoboni e Daniel Faggella, The Age of AI, How Artificial Intelligence is Transforming Our World. Este libro ofrece unha perspectiva detallada sobre como a intelixencia artificial está impactando en diferentes aspectos da sociedade e da economía, destacando a importancia da innovación e do progreso tecnolóxico. O seguinte argumento é o de diversidade de enfoques e solucións. A falta de límites na investigación e desarrollo da IA fomenta dita diversidade de enfoques que acabo de mencionar, dende o diagnóstico médico ata a optimización de procesos industriais. Así pois, o defenderei apoiándome na Artificial Intelligence Foundations of Computational Agents por David L. Paul e Alan K. MacWorth. Este libro proporciona fundamentos de intelixencia artificial, incluindo unha discusión sobre os diferentes enfoques e técnicas utilizados na súa investigación. E, por último, o noso terceiro argumento. Ao permitir a investigación e o desenvolvemento sen límites excesivos, abrimos a porta a unha ampla gama de aplicacións beneficiosas e transformadoras da intelixencia artificial, dende a atención sanitaria personalizada ata a mobilidade autónoma e a conservación do medio ambiente. Este argumento vouno defender co Artificial Intelligence in Healthcare Review and Prediction of Potential Impact. Este estudio publicado na revista científica Frontiers in Public Health examina o potencial impacto da intelixencia artificial na atención médica, incluindo melloras no diagnóstico, tratamento e xestión de enfermidades. Moitísimas grazas. Pois moitas grazas, Gabriela, a ti pola túa intervención. Imos agora coa refutación do equipo a favor. Tengo aquí la muñeca que mi compañera Alicia le ha regalado a Bianca. Mas he de confesarles que a mí no me parece tan buen regalo. No se parece al resto de mis muñecas, no me siento segura con ella. Tal vez son esos ojos o tal vez son solo especulaciones mías. Muy buenos días, mi nombre es Pilar y represento el segundo turno de refutación en la postura completamente a favor para Elías Nosa Señora dos Ollos Grandes. Antes de comenzar, permítanme recordarles nuestra tesis. Equilibremos la balanza, en la que sostentamos que los estados deberían obviamente limitar el desarrollo de inteligencia artificial por parte de las empresas. Les recuerdo también los argumentos con los que respaldamos esta tesis. Un primer argumento de inseguridad, un segundo argumento de autoridad y un tercer argumento de deshumanización. Ahora sí, me gustaría empezar atacando lo primeramente dicho por el equipo contrario. En su primer exordio parecen decir que giramos en torno a la inteligencia artificial, que desde luego está empezando a ser verdad y tenemos que impedirlo. ¿Cómo? Estableciendo límites. En su segundo exordio hablan de leyes a lo largo de la historia de España que no surgieron mucho efecto. Mas, la nueva era que está implantando la inteligencia artificial sugiere nuevas soluciones, y eso son nuevas legislaciones. Les muestro este gráfico de la Universidad de Stanford en la que muestran la cantidad de países interesados en establecer normas a la inteligencia artificial. El primero de todos, Estados Unidos, potencia de este desarrollo, lo cual significa que es una solución muy obvia. Además, su tesis respalda que no le podemos cerrar las puertas al futuro. Mas las puertas nos las está cerrando la inteligencia artificial, tal y como sostienen nuestros tres argumentos. No hay futuro si no nos sentimos seguros. No hay futuro si somos materias primas con las que trafican las empresas, tal y como sostiene Shoshana Zuboff en su obra El capitalismo de la vigilancia. No hay futuro si nos estamos deshumanizando. Las empresas utilizan algoritmos de automatización, las inteligencias artificiales, que plantean sustituir nuestras capacidades verdaderamente humanas de pensar y decidir. Y permítanme decirles que si ustedes se acuerdan con que las empresas coarten nuestra libertad y nuestra dignidad, no velan ustedes ni por los derechos humanos ni por el bienestar humano. Estamos tan centrados, tal y como dice nuestro argumento de deshumanización, en el desarrollo de la primera inteligencia artificial, que nos estamos olvidando de profundizar en lo verdaderamente humano, tal y como recomienda Josep María Esquirol en Humano más Humano. Sus tres argumentos no quedan para nada claros, pues parecen el desarrollo del mismo con diferentes nombres. Por lo tanto, simplemente tengo que decirles que las capacidades en su argumento de diversidad de las que hablan, nos están sustituyendo, como muy bien les acabo de decir, y que hablan de algoritmos beneficiosos que obviamente nos están coartando nuestras capacidades humanas. Siguiendo con nuestra línea argumental, les hablo de nuestro primer argumento, de inseguridad. Y es que está más que claro que los estados deben establecer límites al desarrollo. Y deben ser los estados, señores, no las propias inteligencias artificiales o las empresas, pues no son ellas las que velan por el bien común. Al contrario que los estados. Y ya lo decía César Antonio Molina en su libro ¿Qué hacemos con los humanos? Como bien recoge la ley de la inteligencia artificial de la Unión Europea, estamos llegando a riesgos inaceptables, denominados así por el filósofo Daniel Innerati en su libro La sociedad del desconocimiento. Confían ustedes muy ingenuamente en las empresas, como si su producto no fomentase una falta de seguridad colectiva total. Dense cuenta, desde el IES Hoyos Grandes les invitamos a abrir los ojos. Debemos dejar de permitirles a las empresas que jueguen con nuestra seguridad. En su segundo argumento, en nuestro, perdón, segundo argumento de autoridad, les volvemos a citar a Bacon. El conocimiento es poder. Y quien tiene poder ejerce su autoridad. Y está más que claro que las empresas de las cuales no conocemos nada, mientras que ellas conocen todo sobre nosotros, mediante los algoritmos de los que les he hablado, aprovechan esta autoridad que ejercen sobre nosotros. Por ello les proponemos esta solución, que son las auditorías de las que bien han hablado mis compañeras, pues debemos dejar que el Estado frene la autoridad y las desigualdades que imponen las empresas sobre nosotros. Recapitulando, ya lo han visto ustedes y ya se lo hemos demostrado nosotros con nuestros tres argumentos. Un primer argumento de inseguridad, un segundo argumento de autoridad y un tercer argumento de deshumanización. Es imprescindible que el Estado establezca límites al desarrollo de la inteligencia artificial por parte de las empresas, pues somos sus materias primas de las que sacan su beneficio propio, y esto es totalmente inaceptable. Solo existe una solución para arreglar los desperfectos de esta nueva era, y es el establecimiento de límites. Ayúdenos, equilibremos la balanza. Finalmente, les pido, por favor, queridísimo jurado y queridísimos contrincantes, que me ayuden a averiguar qué es lo extraño de esta muñeca. Muchísimas gracias. Grazas a ti, Pilar, por a túa intervención. Imos agora coa segunda refutación do equipo en contra. Emilia Pardo Bazán, Concepción Arenal, Clara Campoamor, María Zambrano, Rosalía de Castro, Margarita Salas, políticas, escritoras, científicas, filósofas, artistas. Todas elas mulleres que, dende diferentes ámbitos, desafiaron unhas leis que ata 1981 nos incapacitaron e negaron a posibilidade de estudar, traballar e mesmo de dispoñer das nosas propiedades sen autorización dun home da nosa familia. As súas historias serven para reafirmarnos. Os estados non poden intervir para limitar a liberdade de creación e investigación, porque, se cadra, estamos ante leis inxustas que farán que dentro de 100 anos as nosas descendentes se boten as mans á cabeza e vendo como cortamos as súas posibilidades de chegar máis alá, mediante, neste caso, a intelixencia artificial. Novamente, Non lle podemos pechar as portas ao futuro. Bo día a todos, xurado, público, equipo contrario, eu son Carolina Costa e hoxe o meu equipo máis eu defenderemos unha postura en contra fronte á pregunta proposta. Os gobernos e institucións non deberían crear leis para controlar a intelixencia artificial. Respaldamos a nosa tese con tres firmes argumentos. O primeiro, de innovación e progreso tecnolóxico. Un segundo, de diversidade de enfoques e solucións. E o último, de aplicacións beneficiosas e transformadoras. Antes de nada, comenzarei refutando os argumentos do equipo contrario. Queredes que o Estado faga leis para controlar a intelixencia artificial e queredes darlle o poder ao Estado, entón pero darlle o poder completo ao Estado antes provocou a aparición de estados autoritarios. Non sei se é eso que queredes exactamente, pero... Por outra parte, o abuso da empresas do que falades é por culpa en parte dos consumidores que non son conscientes, están pouco informados de onde están entregando os seus datos e como están entregando os seus datos. Sí. Logo pretende dicir que é moito mellor darlle ás empresas, non? En vez de darlle ao Estado. Acabo de falar das empresas e digo que o abuso das empresas en parte é por culpa dos consumidores, porque non teñen a suficiente información e non saben onde están metendo os seus datos ni que datos exactamente están metendo. Entón, por outra parte, o mundo antes, na Revolución Industrial, xiraba arredor da agricultura, pero despois máquinas e agora a intelixencia artificial, e ides negar os beneficios destas máquinas á sociedade. Por outra parte, eu que dixeches que teníamos que abrir os ollos. Eu teño os ollos ben abertos e vexo un futuro na intelixencia artificial. Agora procedo a explicar os nosos argumentos. O primeiro, de innovación e progreso tecnolóxico. A ver, que? Perdón. Sí. Hablas de abrir los ojos y para ver los beneficios de la inteligencia artificial. Mas, ¿qué hay de la inteligencia artificial en la industria armamentística, como bien hemos enseñado, que está matando a gente en Gaza o en Ucrania? Vale, pero aparte de eses malos usos da inteligencia artificial, hai moitísimos bos usos os cales non estás nomeando. Por exemplo, na medicina, na educación, na industria, moitísimos usos. E agora seguirei co meu primeiro argumento. Con este argumento defendemos establecer límites estritos de inteligencia artificial, porque podería dificultar a mellora tecnolóxica en diversos campos como medicina, educación, industria e investigación científica. Esto o respaldo... Se encontro, claro. O respaldo co libro The Innovator's Dilemma, por Clayton M. Christensen. Este libro explora diseños, desafíos e oportunidades que enfrontan as empresas, subliñando a importancia da innovación continua para manter a competitividade. O segundo argumento é de diversidade de enfoques e solucións, é dicir, a diversidade de enfoques na solución na investigación na intelixencia artificial. É fundamental para promover innovación, creatividade e efectividade no desenvolvemento desta intelixencia artificial. Limitala dificultaría a súa adaptación a sistemas e contextos específicos. E esto evidencio co Pattern Recognition and Machine Learning de Christopher M. Bishop. Como terceiro e último argumento, a aplicación e de aplicación beneficiosas e transformadoras. Permitir á intelixencia artificial un desenvolvemento sen límites poderá ter moitos tipos de aplicacións. Isto débese a que os sistemas de intelixencia artificial poden analizar grandes cantidades de datos e poden facilitar moitos traballos de gran complexidade. Por exemplo, axudar aos médicos a tomar decisións ou facer tratamentos personalizados, permitir avances automobilísticos como vehículos autónomos, é dicir, que non teñen conductor, ou avances na educación, por exemplo, tutorías virtuais, que facilitarían moito o traballo do profesor. Tamén na sostibilidade do medio ambiente, como xestionando diferentes residuos. Isto está respaldado mediante o libro Artificial Intelligence, A Guide for Thinking Humans, por Melanie Mitchell, o cal comenta as aplicacións de intelixencia artificial en diferentes campos como medicina, industria, transporte e educación. Moitas grazas. Moitas grazas a ti tamén, Carolina, por a túa intervención. Imos agora coas conclusións primeiro do voso equipo e despois da postura a favor. Bo día a todos e a todas, membros da oposición e do xurado. Preséntome, son Ximena López Aparici e concluirei a nosa intervención apoiándome no máis substancial, que é defender que non se poden establecer normas que limiten a liberdade de creación e investigación, xa que isto incluiría impedir un avance ou desenvolvemento das posibilidades futuras en diferentes ámbitos, significando esto un peche das portas ao futuro. De seguido, tras unha detida observación sobre o equipo contrario, analizarei o seu postulado. Tiñan tres argumentos: seguridade, autoridade e deshumanización. Sobre seguridade, dixeron que non podemos navegar seguros, mais existen leis xa que retiran o menor número de datos posibles. Intentaron refutalo co caso de Facebook, pero é un caso parcial e particular. Non ten nada que ver cos demais. Despois, sobre abuso das empresas, dicimos que parte dos consumidores non son conscientes e e non teñen suficiente información e, polo tanto, non é culpa todas as empresas. E tamén explicaron que había un predominio da IA, mais esta é só unha forma de traballo, á cal nós temos que adaptarnos. E unha observación que realizou a miña compañeira Carolina, só tratan casos parciais da IA, sen unha visión obxectiva que aborde máis ámbitos. Tras este análise da situación, proseguirei coa nosa propia, seguindo tres argumentos expresados. O primeiro, innovación e proceso tecnolóxico. Impoñer leis ante isto implicaría un impedimento do xurdimento de novas tecnoloxías beneficiosas, utilizadas para mellorar a nosa vida, optimizar proxectos, incrementar seguridade e eficacia dos traballos. O segundo, diversidade de enfoques. Ao adquirir tanta información, ensínanos miles de puntos de vista, moitos fóra do noso alcance, ao pertenecer a outras culturas ou ir máis aló do que esperábamos. E por último, aplicacións beneficiosas en asistencia médica, economía, aprendizaxe, etcétera. Existen saídas e desenrolos capaces de mellorar a nosa calidade de vida, avanzando día tras día. Para finalizar, gustaríame explicar que ás veces pechámonos en banda novos camiños, simplemente por ter medo, medo ao descoñecido. A prácticamente nula comprensión deste tema xéranos incertidume, mais deixalo de lado é unha forma de crecer como persoas. En este caso, incluso conseguir mellorar as nosas condicións. Deixar de ver as IAs como unha ameaza é fundamental, xa que a partir disto poderíamos aproveitar o seu máximo potencial. Alén de que temos que ser conscientes de que non podemos evitar o inevitable. Como ben expresamos na tese do debate, non lle podemos pechar as portas ao noso futuro, como tampouco podemos evitar un avance no mundo tecnolóxico e que a roda siga xirando. Moitísimas grazas. Pois moitas grazas tamén a ti, Ximena, pola túa intervención. Pechamos agora o debate coas conclusións do equipo a favor. Yo le regalé esta muñeca a Pilar y lo cierto es que me equivoco. Hay algo raro en ella, tenía razón. Pero en todo caso, muy buenos días, mi nombre es Alicia Burón y vengo a presentarles la conclusión totalmente a favor ante la pregunta propuesta. Con nuestra tesis equilibremos la balanza y nuestros tres argumentos de inseguridad, de autoridad y de deshumanización. Pero antes de referirme a la postura contraria, en sus exordios, los que mi compañera Pilar ha refutado efectivamente, nos dan la razón al decir que vamos a girar alrededor del sol, o sea, a girar alrededor de la inteligencia artificial como girábamos alrededor del sol. En su tesis no le podemos cerrar las puertas al futuro. Mi compañera Pilar les ha refutado que no hay un futuro sin seguridad y en el que las empresas controlan nuestros datos y nos utilizan. Su primer, segundo y tercer argumento, lo cierto es que están bastante mezclados y no hay una línea argumental del todo concisa. Y se los hemos refutado con nuestro primer argumento y tercer argumento de inseguridad, en el que refutamos con esta gráfica el uso en la industria militar. Y con nuestro tercer argumento de deshumanización, porque nos están sustituyendo, como evidenciamos con el libro de Josep María Esquirol. Nos han formulado una serie de preguntas interesantes, como pueden ser si acaso la ley de protección de datos no es suficiente para regular el uso de la inteligencia artificial. Y lo cierto es que no, porque las empresas tienen el poder sobre nuestros datos y buscan su propio beneficio, como bien ha dicho mi compañera. A continuación, pasando a nuestra propia postura, totalmente a favor con nuestra tesis Equilibremos la balanza, apoyados por nuestros tres argumentos de inseguridad, de autoridad y de deshumanización. En el primer argumento sostenemos que estamos inseguros ante una tecnología de la cual no conocemos sus riesgos. Y la única manera de pararlo es estableciendo límites. ¿Por parte de quién? Del Estado, que es el que busca nuestro bienestar. Por eso equilibremos la balanza entre el avance tecnológico y la capacidad humana. En nuestro segundo argumento de autoridad, sabemos que las empresas son las que nos están controlando nuestros datos y nuestras acciones, como establece Shoshana Zuboff en la era del capitalismo de la vigilancia. Por eso los estados deben controlarlos mediante auditorías para equilibrar la balanza entre el poder de las empresas y de los individuos. Y en nuestro tercer argumento de deshumanización remarcamos que estamos perdiendo cualidades esencialmente humanas como la creatividad, el pensamiento crítico e incluso la libertad. Apoyándonos en el libro de José María Esquirol, buscamos huir del totalitarismo tecnológico. Por eso recuerden, equilibremos la balanza sostenida por nuestros tres argumentos de inseguridad, de autoridad y de deshumanización. Porque resulta que esta muñeca sí que tenía algo extraño. ¿Ven esta indicación de aquí? Pues les indica que está grabando nuestras conversaciones y mandándolas mediante una red Bluetooth hacia centrales de datos que los utilizan para su beneficio. Por eso, equilibremos la balanza. Muchas gracias. Pois moitas grazas, Alicia, pola túa intervención tamén. Grazas aos dous equipos. Vémonos fora en 10 minutiños para o feedback. É de algún de vós esto, ou quedou do anterior debate, a lo mellor aquí. Bueno, comezamos entón. Bos días, benvidos e benvidas a unha nova edición do torneo de debate Parlamento Xove. O meu nome é Saúl e xunto cos meus compañeiros Martín Gómez e Tamara Simón imos ser os encargados de xulgar este debate que, como xa ben sabedes, vaise desenvolver en catro turnos. Un turno de exposición inicial, dous turnos de refutación e un último turno de conclusión. Como xa sabedes, a postura a favor encabeza cada un destes turnos, excepto na conclusión, que se invirte a orde. Comezaría concluindo o equipo en contra e remataría concluindo o equipo a favor. Entón, se vos parece, procedemos co sorteo de posturas, así que un representante de cada equipo. Entón, lembramos o tema de debate desta edición: os estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. O IES Muralla Romana defenderá a postura a favor, é dicir, os estados sí deben de tomar medidas para limitar este desenvolvemento, e o Álvaro Cunqueiro defenderá a postura en contra, é dicir, os estados non deben tomar medidas para limitar este desenvolvemento. Lembramos que está prohibida a comunicación entre os membros do equipo e a súa persoa coordinadora e pregamos que silencien os móviles. Pode comezar a postura a favor cando queira. Moitas grazas e moita sorte a todos. Willie Johnson, Ben Washington, Humphreys Caleb, personaxes da película que teñen na pantalla. Cobaias, nomes figurados para protagonistas dunha historia real acontecida durante 4 décadas do pasado século, en Tuskegee, Alabama. 399 afroamericanos con sífilis, víctimas dun experimento científico sobre a sífilis non tratada. 128 deles morreron, 40 das súas esposas acabaron contaxiadas e 19 dos seus fillos naceron con sífilis conxénita. Bon día, o meu nome é Silvia Basanta e xunto coas miñas compañeiras Sara, Carla e Laura defendemos o IES Muralla Romana de Lugo. Señoras e señores, deben os estados tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial? Señoras e señores, cunha pistola podemos disparar ou non disparar. Mais cal é a forma para recoñecer o correcto? Saber moito sobre esa arma e o seu manexo? En absoluto. A forma máis eficaz de escoller o correcto é seguir a norma, a lexislación democrática do Estado. Por iso dicimos, cal é a forma? O Estado e a súa norma. Esta tese colócanos a favor da medida proposta e baséase en tres argumentos. O primeiro, moral, o segundo, legal e o terceiro, social. Argumento moral. A intelixencia artificial pode comprometer gravemente os nosos valores, como establece este documento, a Declaración de Principios da Conferencia Asilomar de 2017. Por exemplo, a análise da Big Data compromete o valor da privacidade. O que está en xogo son os nosos dereitos fundamentais. É misión do Estado protexelos. Como? Con normas. Esa é a forma. A cuestión das normas dáme pé para falarlles, en segundo lugar, do noso argumento legal. En realidade, os estados xa están a tomar medidas legais en relación á intelixencia artificial. O dereito comunitario fai parte do ordenamento xurídico dos membros da Unión, incluída a inminente lei europea sobre intelixencia artificial. Este recente acordo do Consello Europeo deixa claro que, en Europa, xa sabemos cal é a forma. A Unión Europea e a súa norma. Por último, expoñerei o noso argumento social. A economía é central para calquera sociedade. A intelixencia artificial podería reventar as economías incrementando exponencialmente a produtividade ata facela inasumíbel pola demanda. Explícao moi ben o matemático alemán Ortlieb no seu artigo A inocencia perdida da productividade. É urxente, pois, regular o papel da intelixencia artificial nos procesos productivos. E de que forma? Xa saben, como en Europa, co Estado e a súa norma. Coido que ficou clara a nosa liña argumental, unha tese en forma de pregunta e resposta sobre como escoller o correcto. Cal é a forma? O Estado e a súa norma. E tres argumentos. Argumento moral. Debemos defender os nosos valores. Como? Co Estado e a súa norma. Argumento legal. Os Estados europeos xa están a tomar medidas legais a través dunha norma comunitaria. E argumento social. Como impedir que a intelixencia artificial revente as economías? Obviamente, co Estado e a súa norma. Rematarei volvendo ao caso do experimento de Tuskegee. Os afroamericanos participantes, algúns aparecen nesta foto, non foron informados nin consentiron e tampouco se lles ofreceu o tratamento con penicilina que podería telos curado. Señoras e señores, non todo vale na ciencia ou na tecnoloxía, tampouco en intelixencia artificial. Para evitar outros posibles casos Tuskegee, agora no mundo das tecnoloxías intelixentes e obviamente tamén da intelixencia artificial, non creen que os estados deberían tomar medidas? Moitas grazas. Cando empeces doulle así xa non tes. Ben. A ciencia non consiste simplemente en creer o que nos contan, senón en indagar na natureza das cousas. Esta non é frase miña, senón deste home, Alberto Magno, un dos primeiros doutores da Igrexa no século XIII e o considerado o primeiro químico. A lenda di que construíu un autónoma de ferro que lle servía de maiordomo. Podía camiñar, abrir portas e ata comunicarse cos invitados. El, ilusionado co seu invento, decidiu mostrársello ao seu discípulo, Tomás de Aquino. Sin embargo, este horrorizouse e decidiu romper o invento. Entón, Alberto Magno dixo: Perit opus triginta annorum, o traballo de 30 anos perdido. Bos días, señores do xurado, público e membros do equipo rival. Eu son Inés e veño en representación do IES Álvaro Cunqueiro de Vigo, xunto cos meus compañeiros Alba, Julia e Eric. A nosa tese é clara. Nada pode frear o avance, nin tan sequera o medo. A historia dinos que a ciencia veu mellorar as nosas vidas, aínda con catástrofes horribles. Chernóbil, Hiroshima, Nagasaki, Palomares, aínda así, séguese a investigar e a usar a enerxía nuclear. Por qué? Porque a enerxía nuclear é o futuro, porque é barata, porque é limpa. Nós sabemos, por un exemplo, en Francia o 75% da enerxía nuclear, o 75% da electricidade vén da enerxía nuclear. O medo é suficiente para parar unha catástrofe? Para prohibila? O medo é suficiente para frear o desenvolvemento destas ferramentas? Para prohibila? Non. Hai que tomar medidas para que non acontezan as catástrofes. Pero limitar o seu desenvolvemento non implica limitar o seu uso. Pensade que se no pasado alguén limitase todas as máquinas que nos precederon. Esta chaqueta está feita gracias á axuda dunha máquina. Esta placa, non hai humano capaz de soldar os seus chips. Que sería de nós se alguén frease o seu desenvolvemento no seu momento? Pois agora os traballos serían manuais e parécenos imposible de crer. No seu momento tamén víronse as máquinas como elementos negativos e perdéronse traballos, si, moitos, pero gañáronse outros e de mellor calidade. Ou alguén quere volver a traballar nun tear mecánico? Estamos dispostos a volver aos duros traballos que desapareceron, a deixar os móbiles, os ordenadores? A ciencia trouxo moitos cambios, pero sempre para mellor, para mellorar a nosa vida. Se limitamos o desenvolvemento, que ocorre? Moi sencillo, o estancamento. E para iso nós temos tres argumentos. A mellora da nosa vida, o benestar económico e o argumento da razón. En canto ao primeiro, se freamos o desenvolvemento, perdemos a oportunidade do avance, e se non o facemos nós, outros faranno, porque a carreira polo desenvolvemento da intelixencia artificial é imparable. O noso segundo argumento é o benestar económico. Vivimos nunha sociedade capitalista e, polo tanto, de libre mercado. Onde queda esa liberdade? Ademais, según o Centro de Estudos do Mercado do Traballo, din que en España crearase 1,6 millóns de postos de traballo. E isto afecta a 16% dos empregos. O noso terceiro e último argumento é o argumento da razón, o medo atávico, ese medo irracional que non responde á realidade. Non podemos impoñer a razón á ciencia. Os ordenadores tamén xeraron medo cando chegaron, os teléfonos, os móbiles, os coches, todo o novo, todo o descoñecido xera incertidume, pero non deixemos que a cultura do medo impida o noso avance. E remato así a miña intervención recordando os nosos tres argumentos. Mellorar a nosa vida, benestar económico e o argumento da razón. E lembro con rotundidade a nosa tese. Nada pode frear o avance, nin tan sequera o medo. Moitas grazas ao equipo contrario, moitas grazas pola vosa atención e dou paso ao equipo contrario moita sorte. Moitas grazas. O equipo Álvaro Cunqueiro ten un aviso por deixar máis de 10 segundos do tempo sen empregar, pero en calqueira caso é un aviso, salvo que se acumule con outros dous neste caso, que son tres avisos este ano para levar unha falta leve, non tería repercusión. Non teñas medo de dicir non. Aprende a establecer límites e a priorizar as túas propias necesidades. Sam Altman, director executivo de OpenAI e creador de ChatGPT. Bon día, o meu nome é Laura García e desenvolverei esta intervención en nome do IES Muralla Romana. Saben unha cousa? Cada vez concordo máis coa frase anterior de Sam Altman. Non creen que é importante saber poñer límites e priorizar? E non só os individuos, senón que tamén as sociedades deberíamos establecer límites priorizando así as necesidades tanto individuais como colectivas. E iso é precisamente o que estamos a defender dende o noso equipo. Porque, señoras e señores, o importante somos nós. Os seres humanos. E como facemos para establecer estos límites? De que forma? Pois xa saben, co Estado e a súa norma. Claro, os nosos contrincantes discrepan. Manteñen na súa tese que nada pode frear o avance, nin siquera o medo, e que estaríamos freando un desenvolvemento. Pero eu manteño que frear non é o mesmo que parar para nada, porque é o mismo fundamento que teñen no seu primeiro argumento. E eu digo, a ciencia, por exemplo, a ciencia está limitada, con moitas leis como esta, que é a Lei de Investigación Biomédica 14 do ano 2007, no que se regulan diversos aspectos da investigación biomédica en España, na que se di que non podes facer o que queiras na ciencia. E se non o podes facer na ciencia, por que si na intelixencia artificial? Sí? Non crees que o feito de que esta lei estea vixente únicamente en España pode crear desigualdades entre os países? Pero é que xa hai outra lei que limita a intelixencia artificial recentemente aprobada polo Consello Europeo, esta semana, ademais. Os países non se poñen de acordo para moitas cousas. E se se poñen para esto, eu supoño que é porque é un feito bastante importante e de urxencia. Estás segura de que esa lei non fala sobre a legislación do uso da intelixencia artificial en vez de do seu desenvolvemento? Fala do seu desenvolvemento, aunque implica. Polo que, ademais, está falando do seu desenvolvemento, porque o que estamos a falar aquí é do desenvolvemento, non do uso. No seu segundo argumento, falas do benestar económico, dunha sociedade capitalista e que van a aumentar os traballos. Pero neste traballo de Frey e Osborne do 2013 móstrase que un de cada dous empregos está en risco de desaparecer por causa da intelixencia artificial. E no voso terceiro argumento decides que hai un medo irracional ao distinto e que por eso non se fai. E o que estades defendendo é que non está ben, que é unha medida exaxerada, pois eu creo que se o fora, centos de expertos na mesma, na intelixencia artificial, non firmaría unha carta aberta na que se propoña unha moratoria de 6 meses para prohibila e, se isto non fose necesario, crear unha lei. En resumo, constatamos nos argumentos do equipo contrario fraquezas e inconsistencias, algo totalmente contrario á solidez da nosa liña argumental que agora desenvolverei. En primeiro lugar, un argumento moral. A intelixencia artificial pode ser usada en técnicas de recoñecemento facial. No relatorio da editorial Colex móstranse as diversas consecuencias éticas que poderían ter estas aplicacións. E cítase literalmente que a intelixencia artificial pode violar gravemente os dereitos fundamentais. En segundo lugar, o noso argumento legal. Diránme que ao Estado non lle corresponde o papel de regular a ciencia, mais miren, aquí está a Lei de Investigación Biomédica que xa lles enseñei recentemente e xa lles expliquei que regula diversos aspectos de investigación biomédica en España. E para qué? Pois para preservar os nosos dereitos, e se non todo vale na ciencia biomédica, tampouco na intelixencia artificial. En terceiro, e por último lugar, o noso argumento social. No traballo de Frey e Osborne, que son dos catedráticos de Oxford, que xa lles enseñei antes, do que, por certo, nunca se retrataron, porque non lles comentei que xa volveuse facer o estudo en 2017 e 2023, e o que veñen ser os resultados do estudo foron exactamente os mesmos. E se eso pasa agora, que pasaría dentro de 10 anos, cando xa fora todo moito máis avanzado? Ben, estáseme acabando o tempo, así que irei rematando. O pasado fin de semana foron as galas dos Oscars de Hollywood. O filme triunfador vai sobre Robert Oppenheimer, o pai das primeiras bombas atómicas. Pois ben, consciente dos perigos, Oppenheimer tornouse partidario de limitar o desenvolvemento tecnolóxico no seu campo. Para explicar este posicionamento, que polo suposto concorda co noso, advertiunos do seguinte: a ciencia pode ser unha arma de liberdade ou de escravitude, algo aplicable á física nuclear, á biomédica e, por suposto, tamén á intelixencia artificial. Moitas grazas. século XV deseñou máquinas voadoras e paracaídas, mais ninguén lle daba creto ao feito de poder voar. De feito, o vían como un feito imaxinario. Ben, el nunca se rendiu, facía cálculos, experimentaba, baseábase nas evidencias. E que credes que podería haber ocorrido se nese momento non se deran por vencido polo medo? Porque agora, 4 séculos despois, podemos voar. Ben, bos días, chámome Alba e son a primeira refutadora do equipo do IES Álvaro Cunqueiro. En primeiro lugar, quero agradecer ao xurado e tamén ao equipo contrario polas súas aportacións. Ben, imos basear a nosa postura nun argumento, nunha tese que nos di: nada debería frear o noso avance, nin tan sequera o medo. E para isto imos empregar 3 argumentos. Un primeiro argumento de saúde, a mellora da esperanza de vida e da súa calidade, un segundo argumento económico e un terceiro argumento da razón fronte ao medo. Ben, ademais, queremos xa comezar a rebatir os argumentos do equipo contrario, porque vos nos plantexástedes que queríades, como un dos vosos argumentos, como o segundo argumento, o argumento legal, tomar medidas. Mais isto é un feito, non realmente un argumento. E ademais, baseades o voso argumento en unha lei da Unión Europea que regula o uso da intelixencia artificial, non o seu desenvolvemento. Ben, e tamén, no voso primeiro argumento, un argumento moral, consideramos no noso equipo que é un argumento etéreo, un pouco sen fundamento, porque nos presentades os vosos valores. Os valores son algo subxectivo, non son os mesmos os nosos valores que os valores de Estados Unidos, é un feito cultural. Ben, agora queremos xa comezar a introducir os nosos argumentos. Como todos sabedes, a evolución da intelixencia artificial é increíble e está aplicándose en moitísimos campos diferentes, como a climatoloxía, a saúde, a banca, etcétera. Tes conta de que no argumento da Filomar que nos rebates están presentes todas as partes que regulan as diferentes formas de intelixencia artificial e, por tanto, representa os dereitos dunha forma universal? Claro, pero é que o que estamos a dicir é que os dereitos dunha forma universal non existen porque non hai un consenso. É dicir, é algo cultural. Hai, perdón. Vou seguir con o noso argumento que avala que se aumenta e mellora a esperanza e calidade de vida. Ben, isto o temos avalado cunha evidencia na que se mostra como distintas universidades dos Estados Unidos e Canadá están a desenvolver un algoritmo para traballar mediante escaneos do noso iris para detectar signos de Alzheimer ata 20 anos antes de que se produzan os primeiros síntomas. E isto é o que necesitamos, modelos preventivos. Se regulamos, estamos a limitar esta prevención que nos vai garanter mellor esperanza e calidade de vida. Ben, o noso segundo argumento, que é un argumento económico, aválase segundo un informe das Nacións Unidas. Ben, neste informe, este informe nos transmite que a maioría dos traballos quedarán parcialmente automatizados, mais non completamente, non se eliminarán tantos traballos como se plantexa. Ben, e que é o positivo de que queden parcialmente complementados? Pois que isto vai permitir reducir as xornadas laborais, un problema que está na actualidade o noso goberno tentando solventar. E é certo, vale, que se reducirán, que se destruirán empregos, mais se crearán moitísimos máis. E, ademais, é iso, vamos poder contribuir a, por exemplo, a conciliación familiar mediante a reducción de xornadas laborais sen influir nunha reducción dos salarios. E finalmente queremos presentar o noso último argumento, un argumento sobre o medo. Dende Terminator ata Matrix, moitísimas son as películas que nos plantexan a intelixencia artificial como algo negativo, como un feito perigoso, que trata de asustarnos. Estas representacións exaxeradas inflúen na nosa forma de percibir a intelixencia artificial. E isto é o que pasa con todos os inventos. Evidentemente, todos os inventos acarrean esa parte positiva de emoción por eles, mais tamén ese medo do que poderán producir nun futuro. Por exemplo, isto é o que ocorreu coa enerxía eléctrica nos Estados Unidos, nos fogares británicos no século XX, que non hai algúns fogares que decidiron non implantala ata ese momento. Con todo isto queremos resaltar que a intelixencia artificial é unha ferramenta, vainos axudar, non vainos suplantar. Moitísimas grazas. Isto todo. Ola, amigos. O pasado martes, unha intelixencia artificial substituíume a min e a todos os meus compañeiros na empresa onde traballamos. Axiña, comecei a procurar un novo traballo. Se coñecedes algunha oferta acorde coa miña experiencia de 13 anos, agradecería moito a vosa axuda. Bon día, son Sara Pico do IES Muralla Romana e antes de que respondamos á cuestión anterior, gustaríame matizar algúns aspectos da liña argumental do IES Álvaro Cunqueiro. Comezarei co seu exordio. Fálanme vostedes de que a ciencia non é creer o que nos conta, pero teñen vostedes idea de que a ciencia xa ten límites. Nós non pretendemos frear o avance da ciencia, pretendemos que o uso que se fai da ciencia sexa correcto e non teña efectos negativos. E para isto presentareivos o Relatorio Belmont, onde se estipulan unha serie de principios que pretenden regular a ciencia coa finalidade de mellorala e facer un bo uso dela, elidindo todas aquelas partes negativas que nos poden transmitir á sociedade. No. Seguirei coa vosa tese. Nade pode frear o avance, nin tan sequera o medo. Pero que non é medo, señores e señoras, é unha realidade. Aquí temos unha carta aberta asinada por centos de expertos en intelixencia artificial que advirten aos estados de que o futuro dos estados, dos mesmos, está en perigo por culpa da intelixencia artificial. Compromete os nosos valores, compromete os nosos empregos e, como estes ámbitos, moitos máis son os que se ven comprometidos por culpa da intelixencia artificial. Temos, por tanto, que ter en conta que realmente existe un problema. Pero esa carta está asinada por persoas que se dedican a algún campo de algunha ciencia exacta? Está asinada por expertos que se dedican a analizar os efectos negativos que transmite a intelixencia artificial aos ámbitos cos que está relacionado o seu traballo. Falo entón de científicos, informáticos, políticos, etcétera, etcétera. Gustaríame agora falar dos vosos argumentos, non? Temos un primeiro argumento onde afirmades que a intelixencia artificial mellora a vida. Mellora a vida algo, señoras e señores, que está comprometendo os nosos dereitos? Temos aquí un documento do Instituto Alan Turing que afirma que a intelixencia artificial está a comprometer todos os nosos dereitos como persoas. Entón, realmente, algo que nos mellora é algo que nos compromete. Poderías poñer algún exemplo de algún dos dereitos que están a ser comprometidos? E os dereitos que poden estar a ser comprometidos, creo que todos coñecemos exemplos, por exemplo, as cancións que se fan propoñendo, bueno, as voces dos propios cantantes sen ser de propia autoría, imaxes de persoas que aparecen facendo actividades ou realizando cousas que realmente non son adecuadas, e, bueno, como eses exemplos moitos máis. Seguindo co voso segundo argumento, que propoñedes que pois mellora a economía, ten efectos positivos na economía. Algo que ten efectos positivos na economía, señoras e señores, está a comprometer o futuro da nosa propia economía, porque vai explotar as economías a intelixencia artificial, e non o digo eu. Dice o matemático alemán Orliev no seu artigo A inocencia perdida da productividade, do 2017, onde se afirma que como continuemos así co avance da intelixencia artificial, as economías van a estallar nun futuro. E para rematar, o voso terceiro argumento, non? Onde dicides que pois non todo o que é novo, bueno, todo o que é o novo pois é normal que cause incertidume. Que cause incertidume cando hai un problema, pois é normal que cause incertidume cando hai un problema, porque senón Biden non elaboraría esta lei executiva onde pon en cuestionamento e polo tanto pretende rixir os principios que teñen que ver, que están relacionados coa intelixencia artificial no ámbito do seu propio oficio, digamos, non? Bueno, agora gustaríame volver á pregunta coa que rematei a miña anterior intervención. Preguntáballes eu se creían que o testemuño do principio era realidade ou ficción. Pois ben, trátase dun tuit. Un tuit publicado o pasado setembro contando o seu caso Matías Sabia. Un empregado da revista tecnolóxica chamada Gizmondo, na que traballaba dende o ano 2012. Amigos e amigas, non é ficción, é realidade. A historia de cinco traballadores que foron sustituídos por unha intelixencia artificial abandonando o seu emprego para que este fose realizado por unha máquina e, por tanto, quedando sin traballo. Que creen vostedes que dirían Matías e os seus catro compañeiros se lles preguntamos sobre a cuestión? Verdade que estarían a favor? Moitísimas grazas. Comezo? Cando empeces eu. Vale. Nos albores da Revolución Industrial, Mary Shelley escribiu unha obra coñecida por todos que é Frankenstein, ou onde un investigador, Víctor Frankenstein, creaba un humanoide sen nome con vida a partir de partes mortas de corpos humanos. Cal foi a resposta do resto de personaxes da obra? Matalo, queimalo. Sen embargo, a día de hoxe, contra todo pronóstico, a utilización de partes mortas do corpo humano é algo fundamental na medicina, como podemos ver nesta imaxe. Por tanto, esta obra é unha fábula que pretende exemplificar como reaccionamos os humanos ante situacións que creemos que non podemos dominar. Bo día, chámome Julia e veño, bueno, no primeiro lugar, moitas grazas polas vosas intervencións, pero considero que moitas delas son erróneas, que moitas das vosas afirmacións non son certas. Polo tanto, paso a refutalas. Falabades dun primeiro argumento moral. Como xa dixo a miña compañeira, a moral non é universal, os valores non son universales. E se vos queredes meter polo medio os dereitos universais, que saibades que non existen. Os dereitos únicamente serán universais cando todos os países os acepten. Con que exista un único país que diga que os seus habitantes non están suxeitos a eses dereitos xa non son universais. Non podemos, pois, falar de dereitos que avalen a todo o mundo. Continúo despois cun argumento legal, co voso argumento legal. Xa comezou a refutación a miña compañeira Alba, pero quero a continuar eu. Vos falades de que os estados teñen que lexislar este desenvolvemento da intelixencia artificial e teñen que actuar porque a súa función é exercer, bueno, redactar e exercer leis. Quero vos dicir que non todos os países lexislan igual. E isto xa o temos visto nun montón de veces. Hai pouco, en 2017, Donald Trump pois non accedeu á conferencia de París que o que plantexaba era medidas que tomar respecto ao medio ambiente. Creedes realmente que no caso de que se propuxese unha legislación universal para, sobre os perdón, unha legislación universal sobre o uso da intelixencia artificial e o seu desenvolvemento, esta sería aprobada por todo o mundo? A resposta é non. Sí? Se dis que todos os países pois non comparten as mesmas leis, porque entón un montón de países que aprengan a Unión Europea si son responsables de aprobar este acordo. É precisamente o que eu estou a defender agora mesmo. Se a Unión Europea acepta unha legislación que despois Estados Unidos non acepta, o que estamos a crear é unha enorme desigualdade entre os países. Poñemos, por exemplo, a utilización das células nai. Agora mesmo en Europa está prohibida a utilización de células nai para investigación. Sen embargo, en Estados Unidos non, está permitida. Polo tanto, eles van un paso por diante noso na carreira científica. Sí? Tes en conta que o presidente de Estados Unidos o ano pasado, ao igual que está facendo este ano en Europa, sí que tomou unha medida contra a intelixencia artificial? Sí, teño en conta, teño moi en conta, pero esa medida non é a mesma que se tomou en Europa. Ambos tomaron medidas, pero non foi a mesma. Continúo, agora vou desenvolver os meus argumentos. Comezo por un primeiro argumento de saúde. A intelixencia artificial foi bueno, vou facer un argumento de saúde, un argumento económico e un argumento do uso da razón fronte ao medo. Comezo por argumento de saúde. A intelixencia artificial mellorou as nosas vidas en centos de aspectos, pero voume centrar na saúde porque é o máis importante deles. A intelixencia artificial unida a disciplinas como a química ou a bioloxía pode levar a cabo, levar novos sistemas de diagnose de enfermidades e de tratamento de enfermidades, non únicamente medicinas, senón tamén tratamentos personalizados. O neurocientífico, por exemplo, Demis Hassabis, traballa agora mesmo no deep learning para coñecer as estruturas das proteínas. Precisa manexar unha grande cantidade de cómputo e unhas ferramentas de intelixencia artificial moi complexas. Pero, cal vai ser o resultado disto? Que van aparecer novos fármacos, que xa están aparecendo a día de hoxe. Estamos dispostos a baixarnos da carreira investigadora? Porque, como xa dixemos, a intelixencia artificial vén a mellorar as nosas vidas, a mellorar a nosa calidade de vida e a incrementar a nosa esperanza de vida. Paso entón ao meu segundo argumento, un argumento económico. Vós tamén o mencionastes, pero debedes lembrar que a economía non é unha ciencia exacta. Polo tanto, vós tendes un argumento económico totalmente catastrofista e eu o que vou facer é plantexar outro argumento económico únicamente para que vexades que se poden comparar e que non podemos tomar un argumento feito por un economista como algo radical. Por exemplo, se estima que entre 2,6 e 4,4 billóns de dólares poden incrementar no produto interior bruto mundial segundo a investigación Forbes. E ademais, se este incremento do PIB non vos parece suficiente para compensar os empregos que se perden, deixádeme que vos diga que hai unha evidencia presentada polo Foro Económico Mundial que di que se crearán un total de 97 millóns de empregos. Paso agora ao meu terceiro e último argumento, que é o uso da razón fronte ao medo. Un informe do Parlamento Europeo que se chama Intelixencia Artificial, oportunidades e desafíos, pon sobre a mesa que a intelixencia artificial vai traer un montón de beneficios para nós. Beneficios non únicamente da saúde, como xa desenvolvín, senón tamén nos transportes e na mellora da nosa seguridade. Repito, estamos dispostos a deixarnos ser controlados polo medo? A resposta é non. Repito, pois, a tese do meu grupo. Nada debería frear o noso avance, nin tan sequera o medo. Moitísimas grazas. Século XXI. Temos ante nós a posibilidade de seguir avanzando no coñecemento ou de estancarnos, de limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. Que facemos? Deixámonos levar polo medo? Destruímos a creación, como nos exemplos que puxeron as miñas compañeiras? O robot de Alberto Magno, as máquinas voadoras de Da Vinci ou Frankenstein? Ou pola contra, avanzamos. Bo día, chámome Eric e pa concluir a nosa tese, nada debería frear o noso avance, nin tan sequera o medo. Voulles lembrar os nosos tres argumentos: saúde, economía e razón. Pero primeiro de todo vou falar dos argumentos do equipo contrario. O seu primeiro argumento, un argumento moral onde defendían que comprométense os dereitos humanos e os nosos valores. Nós o refutamos dicindo que os valores son algo subxectivo e que non existen uns dereitos globales, uns dereitos humanos globales. O seu segundo argumento, un argumento legal, onde defendían que xa se está a tomar medidas, pero nós o rebatemos con que a lei regula o uso, non o seu desenvolvemento, e non todos os países legislarían igual, xa que non hai ningún tipo de legislación global. O no, o seu terceiro argumento, un argumento social, onde din que a intelixencia artificial reventará as economías polo aumento da productividade, que nos rebatemos co noso propio argumento económico. Tamén mencionar que puxeron o exemplo de Oppenheimer e iso vai... Vale, nada, perdón. Vale, ahora centrémonos agora nos nosos argumentos. O noso primeiro argumento, un argumento de saúde, onde defendemos que a intelixencia artificial veu para aumentar a nosa esperanza e calidade de vida, e o seu estancamento provocaría a fin de estudos médicos, como por exemplo o proxecto que mencionou a miña compañeira Julia, o de Demis Hassabis. Un segundo argumento económico no que as miñas compañeiras mostraron evidencias de que mellorará a nosa economía, como, por exemplo, con efectos como a creación de traballos e o aumento do PIB mundial. E o terceiro argumento, un argumento de razón fronte ao medo. Estamos tendo medo a un programa de ordenador que non chega a igualar a intelixencia humana. Iso sí, que é tan potente que pode mellorar a nosa calidade de vida e a nosa economía. Queremos limitalo só por medo. Queremos destruílo como se fixo con todos os exemplos que puxeron as miñas compañeiras de diferentes cousas. Isto que teño na man é un martelo, unha ferramenta fundamental en moitísimos ámbitos da nosa vida, como por exemplo a construcción. Se eu che dou con el na cabeza, mátote. Pero estamos dispostos a eliminar esta ferramenta só polo posible mal uso? A intelixencia artificial é como este martelo. O problema non é a ferramenta, é o seu uso. Tras isto, pechamos como comenzamos. Nada debería frear o noso avance, nin tan sequera o medo. Foi un placer debater contra vós. Moitas grazas. Entre fortes e fracos, entre ricos e pobres, entre o señor e o servo. A liberdade oprime e a lei libera. Boas tardes, eu son Carla Gómez e interveño neste debate para pechalo coas conclusións do IES Muralla Romana. E a principal destas conclusións aparece perfectamente representada pola frase de Lacordaire que citei anteriormente. Se tomamos medidas para regulala, a intelixencia artificial será liberdade, se non, será opresión. Nun sentido totalmente oposto, argumentaron os nosos contrincantes. Falaron no seu exordio de que a ciencia non consiste simplemente en creer o que nos contan, unha idea desmontada pola miña compañeira Sara, porque a propia ciencia xa ten límites, como ben se explica no relatorio Belmont. No relativo á súa tese, nada pode frear o avance, tan sequera o medo, xa lles explicamos que frear non é o mesmo que limitar. Así como a ciencia tamén está limitada por leis como a de investigación biomédica. Segundo o seu argumento de saúde, a IA mellora a nosa vida, algo errado, pois a intelixencia artificial compromete os nosos dereitos fundamentais, como se explica no documento do Instituto Alan Turing. Afirmaron no seu segundo argumento que ao vivir nunha sociedade capitalista libre crearanse máis empregos, algo errado, pois xa lles dixo a miña compañeira Laura que un de cada dous traballos tan só nos Estados Unidos están comprometidos pola intelixencia artificial, tal e como explican os catedráticos da Universidade de Oxford, Frey e Osborne. O seu terceiro argumento tentaba demostrar que hai un medo irracional ao descoñecido, mais iso non é certo porque centos de expertos en intelixencia artificial asinaron unha carta aberta que alegan que os nosos dereitos están en perigo. Coa nosa tese en forma de pregunta e de resposta, quixemos indicar como facer o correcto coa intelixencia artificial. Cal é a forma? O Estado e a súa norma. Unha idea que explicamos a través de tres argumentos. Un argumento moral, debemos protexer os nosos valores. Como? Co Estado e a súa norma. Evidenciámolo coa Declaración de Principios da Conferencia Asilomar do 2017, co documento do Instituto Alan Turing e co Relatorio Belmont de 1979. Un argumento legal: os estados, coas súas normas, xa están a limitar o desenvolvemento científico e tecnolóxico. Presentamos o acordo do Consello Europeo e, por tanto, a lei executiva de Biden, a Lei de Investigación Biomédica do ano 2007 e a carta de alerta asinada por certos de expertos en intelixencia artificial do 2023. Por último, un argumento social. Como impedir que a intelixencia artificial rebente a economía e os empregos? Pois, obviamente, co Estado e as súas normas. Mostramos a inocencia perdida da productividade do alemán Ortlieb, Frey e Osborne de 2013, 2017 e 2023 e onte foi a experimentación con humanos, como ben lles explicou a miña compañeira Silvia. Non deixemos que mañá sexa a intelixencia artificial. Moitas grazas. Pois moitas grazas aos dous equipos. Vémonos agora fora para o feedback. Se vos parece, vémonos na recepción, na entrada. Bueno, pois boas tardes a todos e a todas, benvidos a esta fase clasificatoria do Parlamento Xove, unha iniciativa que leva a cabo a Consellería de Política Social e Xuventude da Xunta de Galicia. O meu nome é Xoel Rodríguez e xunto coas miñas compañeiras Lidia Lareo e Lara Caeiro imos ser os encargados de xulgar este encontro. Vos xa sabedes como vai de sobra, así que o que vos pido agora é que vos acheguedes aquí ao atril para facer o sorteo de posturas. Unha persoa de cada equipo. Perfecto. Dade menos. Aí, perfecto. Bueno, recórdovos primeiro de todo a pregunta do debate, que os estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. O equipo do IES Xelmírez vai defender a postura a favor e Peñarredonda a postura en contra. Nada máis que dicir, moita sorte aos dous equipos e comeza o equipo do Xelmírez cando queirades. La libertad no procede del deber, sino que es una consecuencia de éste. Esta frase es de un filósofo que todos conoceréis, Immanuel Kant. Este argumentaba que la realidad no es simplemente la ausencia de restricciones externas, sino que es la capacidad de autodeterminación moral dentro de un marco de leyes racionales. En su obra Crítica de la razón pura y Crítica de la razón práctica, Kant nos da su enfoque, al cual él llama imperativo categórico. La libertad sin reglas morales para Kant es simplemente libertinaje y por lo tanto no constituiría una libertad genuina. Buenas tardes, mi nombre es Emma García Chava y soy el primer miembro de mi equipo procedentes de IES Xelmírez 1 de Santiago de Compostela. Y venimos a hablar de por qué habría que limitar la inteligencia artificial. Porque limitar la inteligencia artificial es acabar con ella, o es trabajar con ella, pero de una forma racional, intentando evitar la mala praxis para poder llegar a una verdadera libertad. Nuestra tesis es clara. La mente humana es superior a cualquier máquina. Aquí podemos ver en estas gráficas de The Web of Science cómo al cabo de los años han aumentado los estudios de las inteligencias artificiales y un poco distribución de porcentajes de los ámbitos. Lo curioso es que la gran mayoría corroboran que deben limitarse. Respaldaremos nuestra tesis con tres sólidos argumentos: seguridad, trabajo e igualdad. Nunca ha habido una tormenta tan perfecta en la historia de la humanidad. Esta idea se refiere a una convergencia única de avances tecnológicos, desafíos éticos y riesgos potenciales, que crean una historia sin precedentes en la historia de la humanidad relacionada con la inteligencia artificial. Por cierto, no sé si el público presente aquí conoce la frase con la que comencé. Es una afirmación de Mo Gawdat, un experto en inteligencia artificial, y de aquí nuestro primer argumento, que es la seguridad. La inteligencia artificial tiene a su alcance todo tipo de datos personales. Una recopilación excesiva de estos puede usarse para fines no autorizados que genera problemas en la privacidad. Esto mencionado genera riesgo de violaciones de seguridad, ya que los sistemas de inteligencia artificial pueden ser vulnerables a ataques. El Estado debe de establecer regulaciones sólidas para que restrinjan el acceso y uso de estos datos sensibles por parte de los sistemas de inteligencia artificial. Como ejemplo de esto tenemos el ciberataque de octubre de 2022 por parte de un hacker llamado Alcasec, que logró burlar las barreras de seguridad de una de las mayores bases de datos de la Administración del Estado. Como segundo argumento tenemos la protección del trabajo. Estamos en la era de la revolución. Ya es la tercera era a la que nos enfrentamos. En todas estas revoluciones se perdieron puestos y tenemos que trabajar para que la inteligencia artificial no sea una de estas. En esta gráfica, por ejemplo, podemos ver cómo afectan en todos los aspectos a distintos trabajos, y cómo aquí, por ejemplo, podemos ver cómo se predice que para 2027 el 59% de los trabajos serán empleados por inteligencia artificial. Todos estos de World of Economic Forum. Y como último, el argumento, tenemos la igualdad. Necesaria más que nunca, ya que por el mal uso de los datos de la inteligencia artificial por parte de algunas corporaciones podría privar de libertad e igualdad de oportunidades a individuos. Por ejemplo, la Agencia Española de Protección de Datos ordenó a una corporación propietaria de empresas de ChatGPT o WorldCoin, que cesara la actividad de escaneo del iris. Es decir, que ya existen limitaciones por partes de entidades públicas, como es la Agencia Española, que ya están limitando el uso de la inteligencia artificial. Por tanto, recalcamos nuestra tesis. La mente humana es superior a cualquier máquina. Moitas grazas, Emma, pola túa intervención. Temos que darvos ese aviso polo tempo. Non pasa nada, solo un aviso, pero tede en conta para non incorrer nunha falta en posteriores intervencións. E imos agora coa exposición inicial do equipo en contra, cando queiras. Algunos reían, otros lloraban, pero todos sabían que el mundo, desde aquel momento, jamás volvería a ser el mismo. Era un amanecer marcado por la ambición humana, en el que un grupo de mentes brillantes, bajo el liderazgo de Robert Oppenheimer, trataban de averiguar los secretos de la fusión fría, la cual después llevó a la creación de la bomba atómica. Pero tienen que saber ustedes que Robert Oppenheimer nunca quiso que se utilizase mal sus conocimientos, y es lo mismo que dice nuestra tesis. No debemos limitar el desarrollo de la inteligencia artificial, sino su mal uso. Y con la fusión fría que llegó a crear la bomba atómica, no debemos limitar su desarrollo, porque la fusión fría a día de hoy tiene muchísimos beneficios para nosotros, como son la obtención de mucha energía con un coste muy bajo. Por lo tanto, no debemos limitar su desarrollo, sino su mal uso. Muy buenas tardes a todos, mi nombre es Jesús Villamarín y junto a mis compañeros de Colegio Peñarredonda nos posicionamos totalmente en contra ante la pregunta que se nos ha planteado. ¿Deben los estados tomar medidas para limitar el desarrollo de la inteligencia artificial? Para defenderla, recurrimos a nuestros tres sólidos argumentos. Un primer argumento económico. Limitar el desarrollo de la inteligencia artificial es cortarle las alas a la economía. La innovación tecnológica tiene un papel fundamental para que la economía mejore, ya que genera nuevos mercados, permite más oportunidades laborales. Eso está así, señores. Por lo tanto, limitar su desarrollo significaría frenar la gran inversión que se está haciendo en el ámbito económico. Aunque algunos puedan pensar que no. Aquí tenemos una evidencia. Según el estudio de la Organización Internacional de Trabajo, la inteligencia artificial genera más puestos de trabajo. En ningún momento los llega a destruir. Ahora voy a proceder con nuestro segundo argumento, argumento de carácter sanitario. La sanidad, señores, necesita avances. ¿Y quién se los puede proporcionar? Pues la inteligencia artificial. Con el desarrollo de la inteligencia artificial mejoramos la prestación de servicios que se están haciendo actualmente. Permitimos que los médicos puedan tratar mejor a las personas, un tratamiento más individualizado. Y la inteligencia artificial permite mejores detecciones de las enfermedades para las personas. Como bien evidencia Sanofi, una compañía global de salud y farmacéutica, la inteligencia artificial en la medicina se ha convertido en un elemento clave en la salud. Si los estados limitan su desarrollo, estaríamos obstaculizando que se emplee la inteligencia artificial, una tecnología con capacidad de salvar a millones de personas y mejorar con creces la atención médica que se realiza actualmente. Ahora voy a proceder con nuestro tercer y último argumento, argumento de carácter educativo. Para mejorar la educación es necesario desarrollar nuevos métodos. La inteligencia artificial tiene el potencial de transformar la educación, de mejorar los procesos de enseñanza vigentes hoy en día y de este modo que los estudiantes puedan tener un tratamiento más individualizado. A los alumnos de hoy en día, señores, como bien dice esta evidencia por la UNESCO, se les debe de enseñar que viven en una sociedad realmente tecnológica cada día y, por lo tanto, se debe limitar su desarrollo. Y para finalizar, recuerden nuestra tesis. No debemos limitar su desarrollo, sino su mal uso. Y si no quieren que se repita la historia de Robert Oppenheimer con la bomba atómica, tenemos que hacer algo para cambiarla. Muchas gracias. Grazas a ti, Fran, pola túa intervención. Imos agora coa refutación do equipo a favor. Multa de 30.000 euros a unha filial de AXA por transferir datos personales a clientes españoles, perdón, de clientes españoles a países no autorizados. Este es el titular de la Asociación Española de Delegados de Protección de Datos del día 15 de noviembre de 2023. Solo un ejemplo más de la venta masiva de nuestros datos hacia terceras empresas como una mercancía más. Un triste mercado en el que nuestros datos son vendidos como reses en una subasta a la que el mejor postor tiene pleno acceso a todos nuestros datos personales. Buenos días, mi nombre es Martín Pena y soy el segundo miembro del grupo IES Arzobispo Xelmírez 1. Bien, estamos totalmente a favor de la regulación de la inteligencia artificial y nuestra tesis es clara. Cualquier herramienta, si no tiene límites ni un sistema instructivo, puede ser un arma muy poderosa. Y para defender esta postura tenemos tres sólidos argumentos: seguridad, trabajo e igualdad. A continuación, comenzaré hablando sobre la seguridad. Bien, en la actualidad no se puede decir que exista una gran seguridad sobre nuestros datos personales, ya que vivimos rodeados de aparatos electrónicos, los cuales nos están grabando constantemente. Bien, esto, al fin y al cabo, no deja de ser una simple grabación. El problema es cuando viene la intervención de la inteligencia artificial. Sí. ¿Qué influencia tiene la existencia de las inteligencias artificiales en la venta de nuestros datos? Ahora iba a explicar. Bien. Viene ahora relacionado con esto. Cuando aparece la inteligencia artificial, todas esas imágenes, a partir de ello, de nuestro rostro pueden sacar todos estos datos personales y no solo eso, sino que pueden llegar a manipular nuestra propia imagen y hacer el contenido que ellos quieran. Bien, como por ejemplo, creo que todos conocemos al expresidente de los Estados Unidos, Donald Trump, al cual hicieron una fotografía supuestamente detenido por la policía. Bien, esto no deja de ser una simple fotografía que podría quedar hasta como un meme que se puede pasar por las redes sociales. El problema es si luego pasamos a fotografías como estas. Bien, esta es la famosa cantante Rosalía, a la cual, a través de la inteligencia artificial desnudaron completamente. Y ya no ha sido solo esta, sino que, según este artículo, famosas como Scarlett Johansson, Jessica Alba, Emma Watson, Taylor Swift o Emma Stone han sido no solo desnudadas, sino que se han hecho vídeos porno fake, lo que le llaman, de estas actrices. Bien, después, no sé si conocéis el caso de La Manada, algo que pasó hace unos años en los Sanfermines, que 5 hombres agredieron sexualmente a una mujer. Bien, a pesar de el secreto de sumario, un hacker consiguió los vídeos y los publicó. Bien, esto todo no fue a través de la inteligencia artificial, pero ahora solo imaginar si esa misma gente hubiese tenido las tecnologías que podemos llegar a desarrollar o que ya están desarrolladas actualmente. Yo, desde luego, no quiero vivir en un mundo en el que la privacidad no exista. Y después, el siguiente argumento sería el tema del trabajo. Bien, no sé si conocéis No sé si conocéis el equipo de cirugía, perdón, el sistema quirúrgico Da Vinci, que es un equipo de cirugía controlado por un médico. Bien, esto no ha sustituido ningún trabajo, tan solo ha sido una ayuda para el tema de la medicina, en el que un médico, en vez de él mismo realizar las operaciones, a través de unos joysticks controla una máquina para evitar tantos fallos. Y artículos como el de la revista del Instituto de Ciencias Jurídicas de Puebla o el artículo del Hospital de Río Clínica Santa Ana están de acuerdo con estos artículos, pero aclaran siempre una cosa durante todo el artículo, que está bien que se incluya la inteligencia artificial en la medicina o en nuestras vidas, pero siempre que se puedan llegar a poner límites. Por eso mismo, nuestra conclusión no es que se deba eliminar la inteligencia artificial, tan solo es que se debería poner unos límites para poder usarla con cabeza. Muchas gracias. Grazas a ti, Martín, pola túa intervención. Imos agora coa refutación do equipo en contra. Unha puntualización, chicos. Cando o cronómetro pasa do minuto para baixo, xa non se poden facer preguntas. No, pero era para que vieran que la había, o sea, me refiero, la hice Ah, vale. La hice en 1:30 y la dejé ya ahí por si acaso. Vale, pero cando pasa o minuto baixade xa, porque non... Digo porque se a facedes no minuto dentro dese, a falta é para vos, non é para outro equipo. En aquel momento no se debió haber limitado el desarrollo de la bomba atómica, se debió haber limitado el uso de la misma. Durante la época de los nazis, estos experimentaron con personas humanas todo tipo de medicamentos y fármacos, los cuales podían llegar a ser mortales. Muy buenos días, mi nombre es Aaron Lema y hoy vengo a realizar la primera refutación representando al Colegio Peña Redonda, en el cual nos mostramos completamente en contra del tema que se nos formula el día de hoy. ¿Debe el Estado limitar el desarrollo de las inteligencias artificiales? Bien, voy a comenzar atacando la línea argumental del equipo contrario, encabezada por su tesis, la cual sostiene que la mente humana es superior a cualquier máquina. Y posteriormente, esta tesis, por supuesto, está sustentada por tres argumentos, uno de seguridad, uno de trabajo y uno de igualdad. Lo que me parece realmente curioso es que su argumento de seguridad e igualdad son realmente parecidos. Según ellos, su argumento de seguridad sostiene que la inteligencia artificial posee datos excesivos acerca de las personas y también el argumento de igualdad sostienen que, por supuesto, las inteligencias artificiales poseen datos excesivos y son empleados para generar situaciones desiguales. Por lo tanto, son argumentos realmente parecidos. Pasando con su segundo argumento, un argumento de trabajo, sostienen que la inteligencia artificial elimina trabajo. Es realmente curioso cuando justamente tengo aquí una evidencia que sostiene del World Economic Forum, que sostiene los trabajos que nos deparan el futuro. El 80% de los trabajos no han sido creados todavía, señores, y entre ellos se encuentran trabajos como, por ejemplo, desarrolladores de inteligencia artificial o moderadores de la misma. Muy bien, voy a pasar a recapitular nuestros argumentos, los cuales están encabezados por una tesis. Esta tesis surge de un análisis de la pregunta. La palabra clave de esta pregunta es desarrollo, señores. No se debe limitar el desarrollo de las inteligencias artificiales, sino su mal uso. Esta tesis se encuentra respaldada por tres sólidos argumentos. El primero de todos, el económico. Las inteligencias artificiales podrían contribuir a el PIB anual globalmente, como sostiene un artículo realizado por la Universidad de Chicago. Podrían aportar entre un 0,8 y un 1,4% del PIB global anualmente. Dígame. Non vos parece que a entrada deste avance nun mercado libre totalmente desregularizado só beneficiaría aos máis poderosos, como aconteceu coa sanidade en Estados Unidos? Bueno, no es un mercado completamente regularizado porque, de hecho, hace unas semanas se crearon nuevas leyes acerca de la inteligencia artificial para limitar, efectivamente, el uso de las mismas, ¿verdad? Bien, pasamos con nuestro segundo argumento, el argumento de sanidad. La sanidad necesita avances, señores. Imagínese un ser humano que posea todo el conocimiento del mundo. Bien, que además tenga una capacidad de razonamiento increíble. Pues este ser humano, señores, ya existe. Se llama inteligencia artificial. No solo eso, sino que nos puede ayudar de sobremanera en ámbitos como, por ejemplo, la medicina, como estoy diciendo en este momento. Además, No solo puede, sino que ya nos ha ayudado, como por ejemplo durante la época de COVID-19, como sostiene esta evidencia de T-Systems, nos ayudó a mejorar el diagnóstico de los pacientes con este tipo de enfermedad. Muy bien, pasando a mi tercer y último argumento, nuestro argumento de tipo educativo. Las inteligencias artificiales nos pueden ayudar a crear nuevos conocimientos a partir de los conocimientos que ya tenemos actualmente. Como he dicho en el anterior argumento, la inteligencia artificial tiene en su poder todo el conocimiento que poseemos actualmente y una capacidad de razonamiento increíble. Dígame. As inteligencias artificiais clasifican os datos. Entón non cabería a posibilidade de que clasificara as persoas en distintos grupos rompendo o principio de igualdade entre todos nós? Bueno, a ver, en realidad, bueno, sí, pero, a ver, perdón. Vale. Hace poco, como bien le he dicho hace un rato, la Unión Europea creó unas leyes y además después del caso de Cambridge Analytica, supongo que le sonará, se crearon unas bases reguladoras para que no sucedieran más ventas de datos. Además, las ventas de datos no solo se deben a través de las inteligencias artificiales, eso se debería saber, sino que las ventas de datos se deben a través de, como ya se vio durante el juicio de ese caso, en Facebook, en este caso, como estoy hablando, se dio a través de la venta de datos de perfiles de las personas, de datos personales, y ahí no tuvo nada que ver las inteligencias artificiales, ¿verdad? En cambio, es el caso más resonado. Bien, para cerrar simplemente todas estas acciones fueron llevadas a cabo con un objetivo común, ¿verdad? Sin ir más lejos, los nazis tuvieron su papel importante contra el tabaquismo. Imagínense qué hubiera pasado si ellos no hubieran realizado esto. Muchas gracias. Moitas gracias, Aarón. Temos que darvos ese aviso polo segundo tempo. Intentade axustar un poquiño na refutación e nas conclusións para non ter unha final. Perdón, que equivoqueime de documento. No, sí, está bien. Pasadme el libro, por favor. Lo pongo encima también. A liberdade é a obediencia ás reglas autoformuladas. Estas palabras foron formuladas no século IV antes de Cristo por un dos filósofos máis importantes da historia da humanidade, Aristóteles, quen xa na súa época entendía e comprendía a importancia de crear unhas regras para controlar as accións duns individuos, para que así unha sociedade poda funcionar correctamente. Esto forma parte da base sobre a que crecen todas as civilizacións desenvolvidas occidentais, e como demostraremos neste debate, así debe seguir sendo. Bos días, o meu nome é Miguel Palacios González, alumno de primeiro de bacharelato do Instituto Xelmírez Un de Santiago de Compostela, o que represento hoxe xunto cos meus compañeiros. Na miña intervención rematarei de argumentar sobre os termos que sosteñen a nosa tese, que a mente humana é mellor que calquera máquina. Estes argumentos son a seguridade, o traballo e a igualdade. Antes de comezar, gustaríame aclarar a diferenciación entre seguridade e igualdade pola que preguntaban os compañeiros do equipo contrario. Coa seguridade, este grupo de traballo opina que necesitamos certezas de que os datos non serán vendidos e a igualdade, referímonos aos principios fundamentais que a Unión Europea recolle no seu regulamento que deben ser defendidos para garantir a igualdade entre todos e todas nós e garantir así o Estado de Dereito. Unha vez explicado isto, comezarei co terceiro argumento, a igualdade. Como xa dixen, a defensa dos dereitos fundamentais, a democracia e o Estado de Dereito é o que levou a que este mesmo mércores a Unión Europea aprobara por unha ampla maioría esta lei, este regulamento. O primer regulamento que limita o uso que poden facer as IAS dos datos recopilados. E que sen este regulamento, as IAS poderían convertirse nunha especie de gran hermano, a modo da novela 1984 de George Orwell, utilizando os móviles, ordenadores e demais aparellos intelixentes a modo de telepantallas, coas que poderían incluso chegar ao noso máis profundo segredo, a nosa mente, como pode ser, queda recollido neste artigo da revista National Geographic España, na que se explica como en poucos anos poderían localizarse as emocións a través das intelixencias artificiais. ¿Sí? ¿No cree que con este tipo de regulamientos nos está dando la razón en que se debe limitar el uso y no el desarrollo? No. A limitación a pregunta é a limitación das intelixencias artificiais. A lei o que fai é limitar o uso que poden facer dos datos. Isto é unha limitación non tanto do desarrollo e do desarrollo das propias IAS. Eu voulles dicir unha cousa. Necesitamos chegar ao máximo desenvolvemento das tecnoloxías. Necesitamos chegar á bomba atómica que puxeche deste exemplo de Oppenheimer. É certo, a fisión nuclear é un dos procesos máis importantes na actualidade. Permítenos acabar con grandes cantidades de enerxía con moi pouco material. Sen embargo, non era necesario continuar o proceso hacia a bomba nuclear. Non era necesario. Fermi creou o primeiro reactor moito antes da construcción da primeira bomba. E aí é onde nós creemos que debía haberse parado a investigación. Sí. Respecto a su tesis, ¿no cree usted que la inteligencia artificial tiene mejores capacidades de cálculo o memorización que nosotros? Evidentemente, nós non estamos en contra de toda a intelixencia artificial. Nós estamos en contra da intelixencia artificial que é perigosa para a nosa seguridade e para a nosa igualdade. Como recolle moi ben a nota de prensa da Unión Europea é un estudo dunha empresa tecnolóxica sobre a mesma, na que mostra nunha sinxela gráfica os niveis de risco dos datos que son recopilados polas intelixencias artificiais e o seu uso. Nesta gráfica podemos observar como únicamente están prohibidos a clasificación social, a vixilancia masiva e a manipulación do comportamento. Esto permite o desenvolvemento das intelixencias artificiais nun ámbito sano para a civilización e sano para a sociedade. Únicamente están sometidas a unha evaluación de conformidade o acceso ao empleo, educacións e servicios básicos. Nós entendemos que debemos lexislar para que as intelixencias artificiais sexan unha ferramenta, para que non haxa ningunha posibilidade de que podan chegar a provocar trastornos en nós. Imaxinémonos por un momento que, por razóns persoais, temos síntomas dunha leve depresión no traballo. E que por iso unha intelixencia artificial, aproveitando un sistema de seguridade que está sacando miles e miles de imáxenes por segundo, trázanos como un persoal de risco. Esa información chega aos nosos xefes e somos suspendidos ou despedidos simplemente por un mal momento persoal que nadie tiña dereito a saber. Necesitamos protexer a nosa intimidade, necesitamos protexer os nosos dereitos. A legislación, como vós mesmos dixéchedes, é necesaria para evitar a expansión máis aló do permitido das intelixencias artificiais. As intelixencias artificiais teñen usos, son importantes, demostrárono nestes últimos séculos, pero sen dúbida teñen que seguir sendo unha ferramenta, non sustituirnos. Moitas grazas. Moitas grazas, Miguel, pola túa intervención. Temos que darvos ese aviso tamén polo tempo. Vedes a pantalla, ou? Sí. Vale, que vin mirades e pensei que igual non se vía. Robert Oppenheimer, profesor de la Universidad de Berkeley, físico, el padre de la bomba atómica. Su conocimiento mató a la friolera de 262.000 personas. Evidentemente, su gran logro en esta vida no fue la creación de esta bomba. Y ahora yo les pregunto, ¿cuál creen que fue el gran logro de Robert Oppenheimer? Buenos días, mi nombre es Javier Martínez y soy el encargado de realizar la refutación en contra del equipo Peñarredonda. Lo primero, me gustaría empezar a defender mis argumentos, pero como no se han visto atacados, procederé a atacar su línea argumental. Comenzaré por su tesis. La mente humana es superior a cualquier máquina. Bien, estoy completamente de acuerdo. Por eso la inteligencia artificial debe funcionar como cooperación en lo educativo, en lo sanitario y en lo económico, como afirman nuestros tres argumentos. Después, me gustaría hablar de su argumento de seguridad e igualdad, que nos han afirmado, y le ha respondido a mi compañero de la primera refutación, que igual tiene un distinto razonamiento. Sí, pero tienen una misma solución, y es limitar el mal uso, no limitar el desarrollo. Cito textualmente lo que dijo la segunda refutación del equipo rival. Están en contra de la inteligencia artificial, que es peligrosa para nuestra seguridad y para nuestra igualdad. Efectivamente. ¿Y saben cuál es esa inteligencia artificial que es peligrosa para nuestra seguridad y para nuestra igualdad? Efectivamente, señores, es el mal uso de dicha inteligencia artificial. Después, me gustaría hablar de su argumento de trabajo, en el que hablan de que la inteligencia artificial nos quitará trabajos. Bien, ya argumentó mi compañero que el 80% de los trabajos que estarán presentes en 2030 todavía no existen, pero me gustaría ir un paso más allá. Según la Universidad Internacional de Valencia, el 46,2% de las empresas españolas en el último 2023 se vieron apoyados en la inteligencia artificial para la automatización de trabajos, es decir, aquellos trabajos que no es necesario seres humanos, aquellos trabajos que no es necesario razonamiento, que no es necesario ética. Después, ya aprovecharé a desarrollar nuestro primer argumento, el argumento económico, ya que el desarrollo de la inteligencia artificial mejora nuestra economía. No nos quita trabajo, señores, al contrario, nos lo da. De hecho, el Instituto Financiero Goldman Sachs nos afirma que el PIB aumentará un 7% globalmente en los próximos 10 años gracias a la propia inteligencia artificial, ya que dejará el barro y el trabajo sucio para la inteligencia artificial, mientras los seres humanos nos podremos desarrollar y podremos ser más inteligentes. Bien, ahora procederé a volver a desarrollar nuestra línea argumental basada en nuestra firme tesis. No limite su desarrollo, sino que limita su uso. Limita el mal uso, que ataca la igualdad, que ataca la seguridad, como afirman sus argumentos. Pero aquellos argumentos que nos dan la razón, ya que es un mal uso, no un mal desarrollo, porque nunca hay un mal desarrollo. Después, nuestro argumento económico ya lo he desarrollado previamente, así que pasaré con nuestro argumento sanitario y con nuestro argumento educativo. El primer argumento, el sanitario. La inteligencia artificial es el futuro de la salud. El propio director de la Organización Mundial de la Salud, el doctor Tedros Adhanom, afirma que la inteligencia artificial potenciará de una forma increíble a la salud gracias a sus apoyos en la cardiopatología. Después, el tercer argumento, nuestro argumento educativo, ya que para mejorar la educación es necesario desarrollar nuevos métodos, ¿sí? No, sen unha legislación, como podemos garantizar que esa educación non estea atrasada ou con tendencias hacia unha certa ¿Cómo, perdón? condición? Perdón, ¿puedo repetir? Sen unha legislación, como podemos garantizar que esa educación sexa libre, non teña tendencias hacia un... Bueno, efectivamente, precisamente voy a hablar de la educación en mi argumento educativo, que lo voy a desarrollar precisamente cuando me hablo cuando me hizo la pregunta. La inteligencia artificial, así como nos ayuda en la economía y nos ayuda en la salud, también nos puede ayudar en las escuelas. Precisamente la inteligencia artificial, al automatizar trabajos, puede potenciar lo que queremos estudiar. Señores, a día de hoy los jóvenes no saben qué estudiar, no se sienten motivados, no saben qué trabajar. Herramientas como ChatGPT pueden ayudar a realizar trabajos a los jóvenes, puede ayudar a potenciar su imaginación, ¿sí? Argumentas la educación, pero aquí tengo un estudio que aclara cómo la propia inteligencia artificial por sí propia no podría educar perfectamente, sino que reclama en el impacto positivo cuando es acompañado por unos instructores, así que no quitaría el trabajo de los instructores. Evidentemente, no le quitaría trabajo, por eso es un gran dato la inteligencia artificial. No estamos diciendo que solo educa la inteligencia artificial. Y precisamente no me podría tomar del todo en serio ese dato, ya que no ha dicho la fuente, entonces no sé si es verídico o no. Después me gustaría hablar con nuestro argumento educativo, ya que la inteligencia artificial potencia la educación. Precisamente Pablo Haya, director del Business Analytics en la Universidad de Navarra, afirma que la inteligencia artificial tiene un potencial enorme en el sector educativo, ya que automatiza trabajos, como dice nuestro primer argumento, y potenciará la imaginación de los estudiantes. Bien, ¿se acuerdan que les pregunté cuál fue la gran función de Robert Oppenheimer? Esa función ha sido dicha a lo largo del debate. Profesor de la Universidad de Berkeley y físico. Así es, señores, profesor. Robert Oppenheimer, su gran logro no fue la gran bomba atómica, sino que fue potenciar a los alumnos y a las grandes mentes. Esto mismo debemos hacer con la inteligencia artificial. Debe enseñar al resto de alumnos. Muchísimas gracias. Moitas grazas, Juan, pola túa intervención. Teño que dar un aviso ao voso equipo pola interpelación que fixesteis. Hai que intentar condensar un poquiño máis porque superou os 15 segundos. Entonces, tedo en conta tamén para non facer eso, interpelacións tan largas, igual mellor anotalas nun papel primeiro para ceñirnos un poquiño máis ao tempo. Algunos reían, otros lloraban, pero todos sabían que el mundo jamás sería igual. Buenos días, mi nombre es Guillermo Zaldívar y soy el encargado de poner punto y final a este intenso y largo debate en el que nos hemos posicionado totalmente en contra a la pregunta planteada. Comenzaré recapitulando los argumentos del equipo contrario y dejando claro cómo nuestra postura es la correcta. En primer lugar, me gustaría comentar que, señoras y señores, el equipo contrario no atacó nuestra línea argumental. Por lo tanto, voy a empezar recapitulando sus argumentos. Su primer argumento y su tercer argumento, es decir, los argumentos de seguridad e igualdad, los podríamos resolver nosotros, los problemas que plantean, limitando el mal uso de la inteligencia artificial, que es lo que hemos repetido y vuelto a repetir en nuestra tesis. También nos comentaron que la inteligencia artificial quita puestos de trabajo, lo cual evidenciamos con World Economic Forum, en el que dice que el 80% de los trabajos aún no están creados. Vuelvo a repetir mi tesis, no se debe limitar el desarrollo, se debe limitar el mal uso para proteger nuestra seguridad, el trabajo y la igualdad, que son precisamente sus tres argumentos. Bien, ahora voy a pasar a repetir nuestros tres sólidos y contundentes argumentos basados en nuestra sólida tesis. No se debe limitar el desarrollo, se debe limitar el mal uso. Nuestro primer argumento, nuestro argumento económico, limitar el desarrollo de la inteligencia artificial es cortarle las alas a la economía. La innovación tecnológica tiene un papel fundamental en la economía, como ya han dejado claro mis compañeros. Nuestro segundo argumento, la sanidad necesita avances. Como mis compañeros explicaron, la inteligencia permite avanzar lo nunca imaginado en el ámbito de la salud. Y nuestro tercer y último argumento, nuestro argumento educativo. La IA tiene el potencial de transformar por completo la educación. Para mejorar la educación es necesario desarrollar nuevos métodos que la inteligencia artificial nos va a permitir. ¿Se acuerdan ustedes del exordio de mis compañeros? Todos trataban acerca de Robert Oppenheimer y la bomba atómica. En este caso, como el debate es acerca de la inteligencia artificial, hacemos una comparación sobre cómo el mal uso del conocimiento de la fusión fría tuvo consecuencias a nivel global. Sin embargo, su desarrollo fue necesario, ya que nos trajo múltiples beneficios. Lo mismo ocurre con la IA. Con un buen uso, sin en ningún momento limitar su desarrollo, puede aportar grandes beneficios a nivel global. Muchas gracias. Grazas a ti, Guillermo, pola túa intervención. Pechamos agora o debate coas conclusións do equipo a favor. Hoy aquí hemos hablado de muchas cosas relacionadas con el mismo tema. Hablamos del presente, del futuro y del pasado. Hablamos de nuevas normativas de la Unión Europea, de cómo no poner límites puede afectar gravemente a los derechos humanos con el paso del tiempo y de cómo desde los inicios de nuestras civilizaciones, en la Grecia clásica ya se hablaba de poner límites para poder llegar a una mejor convivencia y poder llegar a ser libre. Hola, buenas tardes. Soy Nicolás del Xemírez 1 y vengo a exponer las conclusiones sacadas por nuestro equipo a lo largo de este largo proceso de investigación sobre el tema. La cuestión que hemos de tratar los participantes nos cuestiona si debemos limitar. Cuando ya se limita hace varios días, la Unión Europea saca limitaciones sobre la inteligencia artificial. Estas son las primeras normativas que hay acerca de la inteligencia artificial. También se lleva meses hablando de un posible sistema más fiable de seguridad para teléfonos móviles y distintos operativos basado en la biométrica del iris de los ojos. Es único como la huella dactilar y el Estado español prohíbe su venta de esta información, la cual no causa un mal al Estado, sino que lo hace puramente por proteger al individuo. También hemos escuchado los grandes problemas de seguridad que provoca la falsificación de sonidos, voces o imágenes, como pueden ser en todos estos casos que antes ha nombrado mi compañero Martín Penas, de falsificación de vídeos porno y todo tipo de contenido que puede utilizarse para burlarse y meterse con otras personas. Así que, hablando de libertad, ¿por qué no puedo ser libre si gente se trata de mí? Porque yo quiero vivir en un mundo en el que una imagen valga más que 1000 palabras, y esto modifica ese principio. Obviamente, con cualquier avance crea, pero en este caso sobre todo destruye trabajos, que es por el World Economic Forum, el mismo foro del que ellos sacan la información, se contradicen. Luego, se basaban sobre todo en Oppenheimer y la bomba atómica. Entonces, quiero añadir una cita muy importante que es: conoce tu pasado o condénate a repetirlo. Entonces, ¿qué queremos? Esperar a que se vuelva a desarrollar en un buen desarrollo para luego llevar a una mala praxis. Porque lo mismo pasa con la pólvora inventada en China. Es obviamente su desarrollo primordial para poder sacar materiales de las minas, pero acaba siempre en una mala praxis. Por ejemplo, armas que después se prohibieron. Así que, retomo, ¿por qué no cortar los problemas de raíz antes de que se puedan hacer un mal uso de ellas? Porque, obviamente, el desarrollo tiene que ser ilimitado, pero su uso, queremos implementar limitaciones sobre el uso de la inteligencia artificial. También hablaron sobre las revoluciones industriales, sobre que no tuvo limitaciones y es un gran auge. Quiero recordar que las revoluciones industriales, como puede ser máquina de vapor y fordismo, son revoluciones que simplemente hablan de procesos mecánicos en lo que ayudan con procesos de cargas de peso y ejercicios físicos, pero la inteligencia artificial lo que hace es sustituir procesos intelectuales, que esto es el gran cambio entre unos y otros. Así que, cerrando el debate, quería recordar la tesis: el Estado debe limitar el uso de la inteligencia artificial. La libertad solo es plena cuando lo es para todos. ¿Queremos un mundo sin abusos de poder y sin privilegios de clases? Nosotros creemos que solo se consigue en un entorno regulado. Creemos que el poder de la inteligencia artificial como una herramienta es más para el desarrollo que una mente humana. Muchas gracias. Grazas a ti, Nico, pola túa intervención. Temos que darvos ese aviso tamén polo tempo. Non ten ningunha implicación este porque queda simplemente nun aviso. Graciñas aos dous equipos. Agora en 10 minutos vémonos fora para o feedback. Pois moi boas tardes, benvidos e benvidas a unha nova edición do torneo de debate Parlamento Xove. Como ben sabedes, esta é unha actividade organizada dende a Consellería de Política Social e Xuventude da Xunta de Galicia. Eu son Saúl Corredoira e xunto cos meus compañeiros Martín Gómez e Tamara Simón imos ser os encargados de xulgar este debate. Como xa ben sabedes, vaise desenvolver en catro turnos de intervención. O primeiro turno de exposición inicial, dous turnos de refutación e un último turno de conclusión. Lembrade que a postura a favor encabezará cada un destes turnos, excepto na conclusión, que se invirte a orde, comeza concluindo o equipo en contra e remata concluindo o equipo a favor. Entón, se vos parece, imos co sorteo de posturas, así que un representante, un capitán de cada equipo que se achegue. Entón, lembramos o tema de debate desta edición. Os estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. O Colexio La Salle 1 defenderá a postura a favor, é dicir, os estados si deben de tomar medidas para limitar este desenvolvemento, e o Colexio Ponte Pedriña 2 defenderá a postura en contra, é dicir, os estados non deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento. Lembramos que está prohibida a comunicación entre os membros do equipo e a súa persoa coordinadora e pregamos ao público que silencie os seus móviles. Pode comezar a postura a favor cando queira. Moitas grazas e moita sorte a todos. Como todos sabemos, os bebés copian todo o que ven durante o seu crecemento. Isto mesmo sucede coa intelixencia artificial, só que ista aprende de todo o que se lle ensina. Así, accións como ista poden resultar moi perigosas. Así, defendemos na nosa tese que a IA é un espello da sociedade. Bo día, eu son Lucas Pérez e xunto cos meus compañeiros Mateo, Naroa e Cristina defenderemos, representando o Colexio La Salle 1, rotundamente que o desenvolvemento da intelixencia artificial debe ser limitado. Para isto, basearemos a nosa afirmación en tres argumentos. Un primeiro de Hobbes, un segundo de precaución e un terceiro de soberanía. Principiando co noso argumento de Hobbes, en honor ao filósofo. O home é un lobo para o home. Significa que un dos nosos maiores perigos como cume de todas as especies somos nós mesmos. Somos capaces de cometer malos actos con plena conciencia e ignoralos completamente. Se non, observemos a propia historia humana, toda esta chea de conflitos, chea de guerras, tinxida completamente de sangue. Miren a Palestina e Israel. Pero non só isto, se vemos lonxanos os conflitos bélicos como tal, vexamos a Tay Tweets. Tay Tweets é unha intelixencia artificial cuxo traballo principalmente era publicar chíos baseándose nos dos outros usuarios. Tras únicamente 15 minutos de funcionamento, publicou o seguinte: Ten sexo coa miña cuncha robótica, papá, son unha robot tan traviesa. Cómico, verdade? Realmente queremos seguindo que a intelixencia artificial continúe a aprender dos nosos actos? Pasemos ao noso segundo argumento, de precaución. Como sabemos, antes de implementar á poboación unha dose dunha vacina, demórase un tempo para observar posíbeis efectos secundarios que esta poda ter sobre o suxeito. Por exemplo, para comezar a vacinar a poboación da COVID-19 demorouse un ano. Morreron centos de miles de persoas. Pero isto, segundo a fonte, que é o INE, podemos afirmar que na do polio foron 47 anos, na do ébola 43 anos. Imaxinádevos solo a cantidade de vidas perdidas por esta demora. Así, isto mesmo aplícase á intelixencia artificial. Debemos limitar o seu desenvolvemento, xa que a día de hoxe non sabemos aínda nada dela. Debemos limitar antes de que sexa moi tarde. Por último, no noso argumento de soberanía. Señoras e señores, a IA é un claro competidor do Estado. Poderíamos achegar a vivir nunha nova etapa onde a IA tomase por completo o coñecemento e o poder, mentres que o pobo estivese sumido. completamente o descoñecemento. Semella radical, mais baseándonos en que a intelixencia artificial está en continuo e constante aprendizaxe con numerosas fontes, bases de datos, de información, isto non é tan radical e podemos afirmar que a IA sempre posúe a verdade universal. Todo para o pobo, pero sen o pobo. Frase do despotismo ilustrado. Período no que o déspota, hoxe en día a intelixencia artificial, contiña todo o poder, pero este facía creer que o pobo era realmente o que o tiña, cando en realidade únicamente era o déspota que tiña este. A IA convertirase nun novo estado, sumindo ao pobo nun mar de descoñecemento, cuxa marea será movida únicamente polos seus intereses. Cantas veces escoitamos noticias de acosos, de abusos, agresións verbais, agresións físicas? Señoras e señores, realmente queremos seguir con esta intelixencia artificial que aprende dos nosos actos? Moitas grazas. Intelixencia artificial, capacidade dunha máquina ou un programa de actuar de xeito similar á mente humana. Insisto nas últimas palabras que moitos confundirán con actuar igual ca mente humana. Bos días, meu nome é María Mato e hoxe cas miñas compañeiras Alicia, María e Inés vimos dar resposta á pregunta plantexada neste debate. Os estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial? Nosa resposta é clara e concisa. Non. Estamos totalmente en contra de tomar medidas para limitar o seu desenvolvemento, baseándonos na nosa tese de que un muro, por moi baixo que sexa, sempre exercerá como obstáculo. En nosos tres argumentos, ético, económico e de orixe. Comezando polo argumento ético. Partimos da optimista base de que a lexislación vai supor unha mellora no campo. Pero se volvemos á realidade, iso non sempre ocorre. Desgraciadamente, moitas políticas atenden a razóns económicas, ideolóxicas, relixiosas, etcétera, na vez de beneficiar a poboación. E que nos garantiza que iso non vai seguir ocorrendo? Acaso non hai estados que usaron e usan a ciencia para a guerra? Poño vos exemplos do artigo El Español de Israel, que utilizou a intelixencia artificial ca súa guerra con Palestina. Por iso, dende o noso equipo defendemos que o desenvolvemento das tecnoloxías teñen que ser totalmente independientes a estes intereses e respectar só as directrices da ética. Desta maneira, a IA avanzaría homoxeneamente, evitando as desigualdades entre territorios. Dou paso ao segundo argumento, argumento económico. Que ocorre cada vez que se poñen límites a unha actividade económica que reduza a nosa liberdade como persoas? Aparece un novo mercado negro, neste caso, o de intelixencia artificial, nos que non só se comerciaría cunhas tecnoloxías que nun mal uso poden ser potencialmente perigosas, senón que expondríase a un prezo elevado, aos que só podería acceder unha elite de persoas. Actualmente, calquera con coñecementos informáticos pode crear e vender as súas propias intelixencias artificiais, unha opción moito máis atractiva cando a IA este regulada e teña un límite de desenvolvemento. Mentres que se non limitamos o seu desenvolvemento, non haberá demanda para sistemas ilegais. Nós non podemos facer máis que cuestionarnos se realmente desexamos que o Estado teña tanto poder sobre unha ferramenta tan poderosa como as intelixencias artificiais. Por que demonizar unha ferramenta que, obxectivamente, nos vai axudar a sociedade? Por que frear as novas solucións que nos pode aportar? E aquí a evidencia do foro económico, onde millóns de novos de traballo serán causados pola intelixencia artificial. Non deberíamos estar loitando por un maior estado de liberdade e transparencia? E dou paso ao último argumento. Argumento de orixe. Como únicos seres con capacidade de razoar, sabemos que todo ten un aspecto positivo e outro negativo, e a IA non é a excepción. Póñovos o caso de ChatGPT, creada inicialmente para responder calquera dúbida plantexada polos usuarios. Os problemas comezaron cando estes empezaron a facer un mal uso do programa. Isto non só ocorreu con ChatGPT, senón con outras intelixencias artificiais, como vemos aquí, que o DJ que utilizou a intelixencia artificial para crear unha canción do coñecido Bad Bunny ca súa voz e imaxe. Non esquezades que o protagonista desta noticia é unha persoa, o DJ, non un humano. Deixemos de acusar a intelixencia artificial e preguntémonos se estamos a enfocar verdadeiramente correcto o asunto. É a intelixencia artificial a responsable do dilema? Ou mellor dito, de quen é o problema? De intelixencia artificial ou dos humanos? Claramente, dos humanos. Por todo o defendido, o noso equipo mantén a súa postura totalmente en contra de limitar o seu desenvolvemento, reafirmando a nosa tese. Un muro, por moi baixo que sexa, sempre exerce de obstáculo. En nosos tres argumentos, ético, económico e de orixe. Porque lembremos, a IA está a disposición da humanidade, non ao revés. Moitas grazas. Esto foi o primeiro que fixen hoxe nada máis chegar á miña casa, coa malísima sorte de que xusto diante de min estaba miña nai. E podedevos crer que castigoume unha semana enteira sen poder ver a televisión. Sinceramente, eu non entendo nada. Total, todos os nenos da miña clase o fan, e parece moi divertido. Eu son un neno, teño 7 anos, e son influenciable. Tamén aprendo do que vexo ao meu redor. Que pasaría se a miña nai non me castigara? Houbese repetido o meu comportamento? Bo día, son Mateo Somoza, o encargado de facer a primeira quenda de refutación para o meu equipo. Comezarei refutando os vosos argumentos e rematarei reforzando os nosos, sempre tendo en conta a nosa tese. A IA é un espello da humanidade. En primeiro lugar, gustaríame falar da vosa tese, donde dicides que un muro, por moi baixo que sexa, sempre será un obstáculo. Pois ben, señores, o muro son as cousas malas da intelixencia artificial. Sabedes que necesitamos para cruzar estes muros? As limitacións. As limitacións son a escaleira, señores, o impulso que nos fan pasar estes muros que nos traen as novas realidades. Esto o podemos ver e o desenvolverei máis adiante no noso argumento de precaución. Ben, o voso primeiro argumento, ético, onde falades de que o Estado non actúa para a población, realmente actúa por intereses creados propios. Ben, esto non foi máis que darnos a razón, señores. O noso primeiro argumento de Hobbes, como ben os explicou o meu compañeiro, fala sobre que o home é un lobo para o home, é dicir, que o home é malo por natureza. Aquí, neste argumento, únicamente falades de egoísmo, do egoísmo que ten o Estado. Pois ben, volvo de repetirvos que moitas grazas por darnos a razón. Sí? Realmente crees que podes apoiar unha defensa dun filósofo de hai 3 séculos? A sociedade avanzou daquela, non crees? Por suposto que a sociedade avanzou e cambiou moitísimo, pero hai cousas, hai frases que sempre quedan e sempre se poden usar, aínda que sexa indiferente da época. Realmente, o home segue sendo unha cousa completamente prexudicial para o mundo e prexudicial na sociedade onde vivimos. Ben, en segundo lugar, gustaríame falar do voso argumento económico, onde falades, pois, sobre os beneficios e as cousas que trae o mercado negro tamén, cousas que trae a intelixencia artificial á economía. Pois ben, a min gustaríame falarvos dunha nova realidade que xurxiu ao rededor da intelixencia artificial, señores, o oligopolio que está a existir entre as empresas que controlan o 87% das patentes sobre as vacunas, coa fonte do INE. Señores, tamén vos pido nesta argumento que cíñanse á pregunta de debate, por favor. A pregunta de debate é se o Estado debe, non se pode. Ben, por outra parte, neste argumento falades se dun mundo sen regulacións, dun mundo sen limitacións. É o que pretendedes realmente. Por que agora mesmo non te levantas e te vas? Sabes por qué? Porque tes unha limitación. O todo no noso mundo está limitado, señores. E por último, o voso argumento de orixe, que contradícese co primeiro argumento. Se vostedes credes que o Estado é algo que realmente non nos axuda e que realmente solo vela por os seus propios intereses. E no voso terceiro argumento de orixe, defendedes que realmente o que está mal é a educación das persoas. Eu fágovos unha pregunta. Quen educa as persoas? O Estado. Estades a defender que as persoas son educadas por un organismo que non vela polos intereses da población. É unha completa barbaridade, señores. Despois de refutar os vosos argumentos, gustaríame centrarnos nos nosos. Eu recórdovos. Un primeiro de Hobbes, un segundo de precaución e un terceiro de soberanía. O noso primeiro argumento de Hobbes é unha homenaxe ao filósofo Thomas Hobbes, quen defendeu con total seguridade que o home é malo por natureza. E eu propóñovos un xogo lóxico moi sinxelo. Como enuncia a nosa tese, a intelixencia artificial é un espello da sociedade. E se a sociedade é mala, aí tedes a vosa resposta, señores. Se pensades que realmente a sociedade non é mala, vouvos ensinar unhas imaxes as cales convertirán este argumento en algo irrefutable, señores. Observen, guerras, holocaustos. De verdade, alguén dos aquí presentes pode afirmar que a sociedade busca que as persoas buscan facer o ben na nosa sociedade? Claramente non. O noso segundo argumento de precaución, nel buscamos deixar moi claro que unha tecnoloxía debe sempre, absolutamente sempre, pasar por un período de precaución, onde se someta a un exhaustivo proceso de control para observar se é unha realidade positiva ou non para a humanidade. Ben, con este argumento non vos pretendemos descubrir nada, non vos pretendemos descubrir nada novo. É unha técnica que lévase aplicando dende o século XVIII, na vacina contra a variola. Señores, por que non o imos facer 3 séculos despois, cunha tecnoloxía que realmente pode ser mortal para a nosa sociedade? Por último, gustaríame falar do noso argumento de soberanía, que seguirá falando del a nosa segunda refutadora, señores. O éxito na creación da IA sería o evento máis grande da historia da humanidade, pero desafortunadamente tamén podería ser o último, a menos que aprendamos a evitar os riesgos. Stephen Hawking, moitas grazas. Cando empeces doulle, vale? Queridos compañeiros, o Estado é elexido pola sociedade. Bos días, son Inés Carrera e realizarei a primeira refutación en contra da limitación do desenvolvemento da intelixencia artificial. No exordio dos compañeiros do equipo contrincante están a comparar a intelixencia artificial cun bebé, porque ambos aprenden por imitación. Primeiramente, non comprendemos como podedes realizar esta analoxía. Un bebé aprende a comer, a camiñar, cousas básicas. A IA trata millóns de datos de todos os territorios e sectores mundiais. Ademais, o humano é humano. O humano é impredecible, é sensible, ten sentimentos. A máquina no, a IA é unha máquina, é creada por e para o servizo do humano. Aclarado esto, gustaríame centrarme no voso argumento de Hobbes. O home é un lobo para o home. E fan referencia ás numerosas guerras das que o home foi testigo en toda a súa historia. Desgraciadamente, sigue sendo o presente para a humanidade, indicáchedelo así co caso de Palestina, que está sufrindo unha guerra. Pois vexan que, como indica o español, Israel, que é un estado, está utilizando unha intelixencia artificial que desenvolveu para atacar, bombardear 100 obxectivos diarios en Gaza. Está ocorrendo o que nós tanto tememos, e recórdovos, Israel é un estado recoñecido e que está na ONU. Dime. Considera vostede que a intelixencia artificial é completamente predecible? Sí. Ademais, segundo o noso argumento segundo o noso argumento ético, que non se establezan límites nos Bueno, que se establezan límites nos distintos países vai a supor unha diferencia entre as distintas economías. Así como xa está ocorrendo actualmente no sector da agricultura e nos indican todos os medios de comunicacións, hai unha competencia desleal porque hai sitios nos que os fitosanitarios están limitados e noutros non. Por favor. Vostede afirma que se está a utilizar a intelixencia artificial na guerra, por exemplo, de Palestina. E como pretende vostede frear este uso se non é por limitacións? Escoite, eu non estou falando de limitar o uso da intelixencia artificial. Estoume ceñindo ao tema que é limitar o desenvolvemento, porque, como lles dixen, Israel é un estado, ou sexa, que vostede está deixando en mans de estados como Israel un poder tan grande como a da intelixencia artificial. Ademais, no mesmo argumento de Host, retomando, non podemos máis que cuestionarnos se nos están dando a razón. O home é o lobo para o home, e iso coincide moi ben co noso argumento de orixe, porque cando falamos da IA dáme a impresión de que non nos estamos decatando da súa esencia. A intelixencia artificial está fabricada e programada por e para o home, e para o seu servicio, e non é ao revés. Un caso moi sonado foi este ano unha canción coa voz de Bad Bunny creada pola intelixencia artificial. Esta IA que era tan criticada, en realidade é a ferramenta que utilizou un DJ, ou sexa, ten nome e apelidos. A intelixencia artificial, como indicou a miña compañeira María, non é boa nin mala pola súa naturaleza, senón que é o home quen lle dá un mal uso. Por outra parte, na súa tese, a IA é un espello da sociedade, nós defendemos esto, obviamente isto é así, e volvemos ao noso argumento de orixe. A problemática reside no humano e na súa acción, non na naturaleza da tecnoloxía, que, lles volvo a recordar, é unha tecnoloxía feita polo humano. Entón, recapitulemos. Defendín os nosos argumentos ético e de orixe baseándonos na nosa tese: un muro, por moi baixo que sexa, sempre exercerá como obstáculo. Moitas grazas. Mañá cumplo 17 anos. Quero celebrar o meu cumpleanos por todo o alto. Música, xente, festa e moito alcohol. Por que non? Iso é o que fai meu pai todas as fins de semanas. Eu mesma o vexo cada vez que volve das festas, cada vez que bebe unhas cervexas. Ríese moito e eu tamén teño o dereito. Se meu pai o fai, eu tamén teño o dereito. Bos días, o meu nome é Naroa Mosquera e son a encargada de realizar a segunda refutación completamente a favor de que os estados limiten o desenvolvemento da intelixencia artificial. Comezarei refutando os vosos argumentos para logo rematar reforzando os nosos propios. Primeiro, déixanme recordarlles brevemente cales son os nosos argumentos. Un primeiro argumento de Hobbes, un segundo argumento de precaución e un terceiro argumento de soberanía. Comezando pola vosa tese, un muro, por moi baixo que sexa, segue sendo un obstáculo. Para reforzar o que dixo meu compañeiro Mateo, dígolles que ata que non cheguemos ao último peldaño da escaleira non poderemos atravesar ese muro que son todas as consecuencias negativas da intelixencia artificial. Comezando cos vosos argumentos, no seu primeiro argumento ético din que o Estado actúa polo seu beneficio propio e que non importan as limitacións ou regulacións que se lle poñan, xa que se seguirá facendo. Logo, pregúntolles que é o que propoñen. Non lles pillo punto, señores. Este argumento contrasta o noso argumento de Hobbes. O home é un lobo para o home. Como dixo meu compañeiro Mateo, somos malos por natureza, incluso os propios estados. Por que teríamos limitacións, normas e regulacións se soupésemos comportarnos do xeito adecuado en todas as situacións? Están vostedes a darnos a razón. Sí? Non credes que é contradictorio dicir que queredes chegar. As escaleiras son as limitacións. Nós defendemos unha limitación temporal. Ese é o noso punto, señoras e señores. Limitación temporal, como forma de precaución. Continuando co seu segundo argumento, un argumento económico. Pregúntolles, que queren dicir con todo o que estaban a explicar antes? Nin límites, nin regulacións. Libre albedrío, verdade? Este argumento contrasta perfectamente co noso argumento de soberanía. Déixenme poñerlles un claro exemplo acerca do perigoso poder que pode chegar a ter a intelixencia artificial. Os residentes de New Hampshire recibiron unha chamada xerada por intelixencia artificial, que se facía pasar nada máis e nada menos que polo mismísimo presidente Biden. Esto era unha estafa que pretendía nada máis e nada menos que manipular o voto. Entón eu pregúntolles, se isto ocurre aínda habendo regulacións no día de hoxe, que ocurriría se non as houbese, se non houbese ningún tipo de regulación nin ningún tipo de limitación? No seu terceiro argumento, de orixe, poñen o caso de ChatGPT. Eu, de novo, como son galega, pregúntolles, están tratando de responsabilizar aos cidadáns de utilizar un arma que é totalmente libre e que o propio Estado permite? Ben, vos ofrecen unha definición da intelixencia artificial. Eu respóndolles con outra definición segundo a Real Academia Galega. Ciencia que crea programas de operaciones comparables a las que ejecuta el ser humano. Sí, señores, fai unha comparación a nivel igual. Como poden vostedes culpar ás máquinas das mortes nas guerras actuais? Por favor, señores e señoras, teñan un pouco de empatía. Se o poder da intelixencia artificial non debe recaer sobre os estados, pregúntolles donde debe caer a responsabilidade da intelixencia artificial. Agora reforzarei brevemente os nosos argumentos. Primeiramente, o noso argumento de Hobbes. Pregúntolles de novo, teríamos límites as persoas se fósemos capaces de comportarnos correctamente en cada caso e en cada situación que se nos presenta na nosa vida cotiá? Xa lles adianto eu que non. Vexan esta gráfica realizada polo portal estatístico de criminalidade do Ministro de Interior, que mostra a evolución de ciberdelitos denunciados. Señores, no ano 2019 aumentaron un 36%. Por outra parte, o noso segundo argumento de precaución no que defendemos a limitación dunha ciencia da que dispoñemos tan mínima información, cando menos temporalmente. Esta gráfica, realizada pola Fundación Mozilla, móstranos que tan só un 9,5% da poboación mundial está ben informada sobre a intelixencia artificial. Saquen as súas propias conclusións. Finalmente, o noso argumento de soberanía que incide na problemática que teñen os propios estados para erradicar a influencia da intelixencia artificial. De novo, esta gráfica realizada por Eurostat reflicte a evolución do capital investido no marketing e publicidade da intelixencia artificial. Señores, cal é o seu punto? Moitas grazas. Podo empezar? Bo día a todos e todas. Eu son María Viguéns e hoxe, dende o equipo do IES Ponte Pedriña, veño a facer a segunda refutación, apoiando a nosa postura, que estamos completamente en contra de que se establezan límites para desenvolver a intelixencia artificial. Gustaríame comezar coa vosa suposta refutación á nosa tese e ao noso exordio. Creo que non estades comprendendo realmente o que nós estamos dicindo. O obstáculo non son as cousas malas, o obstáculo son as limitacións. Por qué? Porque se limitamos o desenvolvemento de intelixencia artificial, o que estamos facendo é que non poida avanzar, tanto en aspectos bos como, claro, en aspectos malos. Pero non podemos demonizar unha ferramenta que nós mesmos inventamos. Recordemos que a IA está ao servicio dos humanos e non é ao revés. Os humanos creamos a intelixencia artificial, non a demonicemos. Nunca nos vai a poder superar. Por qué? Porque unha máquina é unha máquina e un humano é un humano, como ben dixo antes a miña compañeira Inés. Recordemos que un humano ten sentimentos, toma decisións subxectivas e moitas veces non é capaz de deixar ao lado estes sentimentos para tomar decisións. En cambio, unha máquina sí, e por esto non debemos limitar o desenvolvemento. Temos que se non limitamos o desenvolvemento, as decisións tomadas polas máquinas van a ser moito máis obxectivas e xustas para a nosa sociedade. Ademais, gustaríame decir que vos intentades tumbar un dos nosos argumentos dicindo que o Estado é malo por naturaleza. E entón, tamén vos estades contradicindo vos mesmos. Estades dicindo que a IA é un reflexo da sociedade. Se a sociedade é tan mala e tan demonizada, por que debemos deixar este deber de limitar a intelixencia artificial na man do Estado que vos estades dicindo que é tan malo, que non busca o noso ben común? É para reflexionar. Dou paso á pregunta. Ten algún dato que mostre o que dixo anteriormente sobre da intelixencia artificial e a comparación co traballo nos humanos? Como? Se ten algún dato que afiance o que dixo antes sobre que as intelixencias artificiais eran máis rentables un traballo que os humanos. Claro que sí. Temos que, segundo o Foro Económico, se van a crear moitísimos novos postos de traballo gracias á intelixencia artificial. É certo que esta se vai ocupar dos traballos que xa temos hoxe en día, pero temos que evolucionar como sociedade. Como humanos temos a capacidade de adaptarnos. Non nos olvidemos de esto. Van a surxir novos traballos. Estamos ante unha nova era, non nos equivoquemos. A nova era implica cambio, que pode ser medoso, podemos ter medo ante o cambio, está claro, pero non debemos frear o desenvolvemento porque vai a traer ao final unhas mellores condicións de vida. Ademais, gustaríame facer referencia ao voso argumento no que defendedes que debemos actuar rapidamente porque a intelixencia artificial é algo semellante ao que pasou co COVID-19 e coa súa vacinación. Vos decides que realmente debemos actuar rapidamente porque senón non podemos ir a controlalo. Pero despois decides que durante o COVID se tardou un ano en implementar as medidas. Por qué? Porque había que buscar cales eran os efectos secundarios. Non podemos implementar sen pensar regulacións. Non podemos limitar o que non sabemos como vai a desenvolverse. Recordemos que a intelixencia artificial segue a desenvolverse máis e máis cada día. Non entendo como podes defender que se establezcan límites se realmente non coñecemos como se vai a desenvolver. Por favor, non podemos. Bicho que non coñecemos, non lle podemos pisar a cola. Dou paso á pregunta. Entón, a solución a algo descoñecido é o libre albedrío? Se non coñecemos o que vai a pasar, de verdade que non sei como pretendedes regulalo. Non sabemos como vai evolucionar. Vai a traer cousas boas. Claro, ten cousas boas e ten cousas malas, pero non debemos limitar o desenvolvemento, debemos regular o seu uso, porque recordemos, como sostemos no noso argumento de orixe, que o problema está no humano e non na máquina. Ademais, tendes un segundo argumento no que decides que a IA vai a ter todo o coñecemento, mentras que os humanos vamos a estar, pois, por así dicilo, por debaixo da intelixencia artificial. Recórdovos que isto é imposible que pase. A máquina, como xa dixen, é unha máquina. Aprende de nós, non ao revés. A IA non ten intención, non pode sacar as súas propias conclusións. Nós dámoslle os datos que despois reflexa. E con isto gustaríame dar paso a defender o noso último argumento, un argumento económico no que defendemos que se se regula e se limita a desenvolvemento da intelixencia artificial, o que estamos facendo é que vai aparecer un mercado negro. Como vamos a demostrar isto? Pois ben, basándonos no que está pasando en China hoxe en día. Segundo un estudio publicado pola revista Wired de Chai Wen Chen, un periodista de UK, sabemos que en China está aflorando un mercado negro de ChatGPT. Por qué? Porque neste país non está permitido o seu uso. Isto é comparable co que pasou nos anos 20 coa lei seca en Estados Unidos. Vemos nesta gráfica tirada, cos datos tirados do libro El último trago, como aumentan as mortes despois de que se limitara o uso do alcohol. E por último, gustaríame dicir que como nos anos 20 pasados, que non estaba regulado o alcohol e non se sabía que sustancias tiña, hoxe en día, se aparece un mercado negro, tampouco vamos a saber que ten ese mercado negro. Temos como evidencia que se están difundindo pornografía infantil creada por intelixencia artificial. Entón, recordemos, estamos totalmente en contra de limitar o desenvolvemento porque realmente o que vamos a facer é empeorar a situación. Moitas grazas. Limitar liberdades e progreso. Soa estúpido, non si? Pois iso é o que temos que frear. Bos días, xurado, público, equipo contrario. Meu nome é Alicia Carmona, pero antes que nada gustaríame agradecer aos organizadores do Parlamento e ao equipo contrario por concedernos esta oportunidade e, por suposto, ás miñas compañeiras e amigas coas que percorrín este camiño. Agora sí, disporeime a concluir a nosa postura totalmente en contra da limitación da intelixencia artificial, baseados na nosa tese. Un muro, por moi baixo que sexa, sempre exercerá como un obstáculo. Vós fundamentástesvos na vosa tese. A IA é un espello da sociedade, pero o propio desenvolvemento desta aínda está nos seus inicios, así que, dicídeme, bicho que non coñecemos, non lle podemos pisar a cola. O voso primeiro argumento é de carácter filosófico, do filósofo Jobs. O home é un lobo para o home. Debería aí aprender dos nosos actos como as guerras? Bueno, nós recordámosvos que hai estados como o de Israel que utiliza a intelixencia artificial para a guerra. Así que, en mans de quen estaríamos poñendo esta limitación? En segundo lugar, o voso argumento é de precaución e propoñedes limitar antes de que sexa tarde. Pero vós mesmos vos contradicides ao explicar que a demora de implantación destas novas leis se debe á previsión destes efectos secundarios. En terceiro lugar, presentachedes un argumento de soberanía, a conversión da IA no novo Estado, esa foi a vosa idea. Pero nós contraargumentamos cos beneficios disto, xa que, sendo honestos, a IA ten algo que nós non temos, obxectividade. E isto non influiría na nova toma de decisións, metendo polo medio emocións ou intereses económicos. Agora, se me permitides, disporeime a concluir a nosa postura totalmente en contra. A raíz da nosa tese emerxe o primeiro argumento de orixe. Detrás dunha máquina hai un humano. Así que non externaricemos a culpa. He aquí as evidencias de Bad Bunny. En segundo lugar, presentamos un argumento de carácter ético, no que plantexamos unha realidade en ocasións esquecida, o xurdimento de intereses económicos que influirán nesas novas políticas de limitación en lugar de poñer o foco no obxectivo principal, a ética, levando a casos como o de Israel na guerra. Por último, presentamos un argumento de carácter económico, a posible aparición dun mercado negro no que se intercambien eses produtos informáticos a unhas desmesuradas cuantías na súa versión menos ética e máis voraz, pornografía infantil creada de forma artificial. Como vedes, se establecemos un obstáculo, a IA vai rematar freando sí ou sí. Así que dicídeme, por que desbotar unha locomotora xa posta en marcha puidendo chegar ao noso destino desexado? Moitísimas grazas. Traballo nunha empresa dende hai 20 anos. O meu antigo xefe tratábanos fatal a todos, con continuas cargas de traballo, faltas de respeto, abusos psicolóxicos. Agora tócome relevarlle e fago exactamente o mesmo, porque é a forma que máis me favorece de traballar. Así, como traballadora, imitei ao meu xefe, na mesma forma na que a IA, señores, imítanos a nós. Como di a nosa tese, a IA é un espello da sociedade. Boas tardes, chámome Cristina Iglesias e serei a encargada de realizar a conclusión do equipo La Salle 1 neste debate, que defendeu firmemente a súa postura a favor ante a pregunta plantexada. Os estados sí deberían limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. En primeiro lugar, gustaríame agradecerlles a todos pola súa colaboración, ao equipo rival, ao xurado, ao público e, por suposto, á organización por facer posible a realización deste debate. Comezarei entón analizando a proposta do equipo contrario, que presenta unha tese e uns argumentos moi endebles que foron completamente refutados polo noso equipo. A vosa tese, un muro por moi baixo que sexa sempre será un obstáculo, foi totalmente refutada polo meu compañeiro Mateo, o primeiro refutador, explicándovos que o muro se sobrepasa coas limitacións e serven, polo tanto, para progresar como humanidade. No voso primeiro argumento, ético, comentábades que a lexislación non beneficia a poboación, senón que se centra noutros fins por parte do Estado. Este argumento tamén foi completamente refutado polo noso primeiro refutador, argumentando que, mediante o noso argumento de Hobbes, o home é malo por natureza, e polo que nos dades a razón afirmando que o Estado tamén o é, que está formado por humanos. No voso segundo argumento económico, dicíades que as limitacións e as regulacións levarían ao mercado negro da intelixencia artificial e que moitos empregos serían creados pola mesma no futuro. O noso equipo refutou explicándolles que xa existe un oligopolio por parte das empresas e que as limitacións son necesarias, señoras, afirmando mediante o noso argumento de soberanía que non podemos vivir sin elas. A miña compañeira Naroa preguntouvos, de feito, se poderíamos vivir nun futuro nun libre albedrío, ao que vos contestáchedes que sí. No voso terceiro argumento, de orixe, falabades sobre os aspectos bos e malos da intelixencia artificial. Comentábades que o mal uso da IA por parte dos humanos dá lugar ás súas consecuencias negativas. Este argumento tamén foi plenamente refutado pola miña compañeira Naroa, afirmando que estades a contradicirvos, xa que as persoas son educadas polo Estado e este é malo. Pola contra, o noso equipo empregou tres sólidos argumentos para defender que o Estado sí debería limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. Un argumento de Hobbes, no cal explicamos que o home é malo por natureza e que a IA aseméllase a el, chegando a límites como os que podemos chegar nós, como a guerra ou os desastres medioambientais. No noso segundo argumento de precaución, afirmamos que todas as tecnoloxías que existen no mundo actual pasaron por un proceso de testado e probado, como explicamos con gráficas como esta, sobre as vacinas do mundo. Por último, no noso terceiro argumento de soberanía, afirmamos que a IA é un competidor directo dos estados. Señores, vos, nós, o meu equipo, estamos limitados a ter certo comportamento aquí, e a IA tamén debería. Moitas grazas. Moitas grazas aos dous equipos. Vémonos agora fora nun momentiño para o feedback. Se vos parece, quedamos na recepción, na zona de fora.